Sí, pero digo Paco, para o final deste punto, non para o final do pleno. Claro, pero digo, no, cada un que teña argumentación que ordene como queira, eu aí non me vou meter, non me estás entendendo. O que digo é que as ordenanzas, por menos eu que non me dá pa máis, digo, hai que miralas no contexto global, entendes, José Antonio? Entón digo, o que digo é, claro, hai que introducir o debate das ordenanzas. Eu digo, eu no tema das ordenanzas, supoño que todo o mundo aquí vai introducir o das plusvalías, e depois nos vamos o da moción. Digo, cada un coordene, pero digo, de votalo como se fora unha emenda ou como proposta, como vos que irades darlle a forma tal, neste punto e debatiro todo, non? Quero dicir, eu creo que tamén lle pido á Presidencia que sea flexible no tema dos tempos e das intervencións. Sen ningún problema. Pero que en todo caso... Eu digo por eso, se non debatimos non é ninguna cousa. Na votación teremos que votar por separado a modificación da ordenanza que se propón, e despois teremos que votar a modificación. Procedemos entón a palabra a concelleira Casana. Bueno, pois propoñemos a modificación das seguintes ordenanzas fiscais e reguladoras de precios públicos. Empezamos pola ordenanza fiscal do IBI, que recolle unha baixada do tipo de gravamen do 0,4 sobre os bens inmobles de natureza urbana, o 0,3 sobre os bens inmobles de natureza rústica e o 1,3 sobre os bens inmobles de características especiais, quedando a carga fiscal sobre os bens de natureza urbana e rústica no mínimo que permite a legislación vixente actualmente. Esta reducción no tipo de gravamen do 0,46 ao 0,40 supón unha baixada do 13% e implica unha disminución da presión fiscal soportada polos larinenses, pero tamén supón que as arcas municipais ingresarán no ano 2017 450.000 euros menos, aproximadamente. Eu escapolei os datos de recaudación do IBI e temos que no 2013 recaudouse 3.346.075 euros. E no 2014, 3.304.000, no 2015, 3.549.000, no 2016, 3.441.000 e no 2017 ímonos a 2.992.832. Estos son as previsións. Temos que esta ordenanza tamén introduce unha disposición adicional na que se poida partir entre os distintos suxeitos pasivos a obrigación tributaria que se recoñeza. Entonces, agora deixamos a de plusvalías entón para o final e pasamos a ordenanza reguladora da taxa por servicio e distribución da auga, gas e electricidade e a ordenanza de taxa de sumidoiros. Como son contratos que se firmaron con Espina e Delfín, están suxeitos á variación do IPC, neste caso é do negativo do 0,1%, entonces os recibos sufrirán esa baixada tal e como se recolle no contrato. Isto é un cumprimento de contrato. A ordenanza reguladora da taxa por aproveitamento especiais da vía pública por caixeiros automáticos trátase de fixar unha taxa de 480 euros. Se facemos unha comparativa con concellos limítrofes que teñen menos poboación que a nosa, é excesivamente barato, porque en concellos como Carballiño, por exemplo, cóbrase en torno aos 3.000 euros. A ordenanza reguladora do prezo público pola prestación de servicio de difusión de espacios publicitarios pola emisora municipal da radio, se ben o prezo a abonar polos usuarios deste servicio vai seguir sendo o mesmo, o único que se fai é un desglose do IBE para poder facer as correspondentes declaracións. A ordenanza fiscal reguladora da taxa pola utilización do servicio de aparcamento no parking Aldea Grande, tamén o precio que van a pagar os usuarios do parking é exactamente o mesmo que se está pagando agora. A única diferencia é que cámbiase de aplicación de precio público á taxa porque temos un solo aparcadeiro municipal, non hai ningunha entidade privada que preste este servicio, polo tanto ten que levar a forma de taxa. E a ordenanza das condicións xerais do Servicio de Campamentos e Escolas de Verán do Concello de Lalín propónse a aprobación desta ordenanza para adecuarnos á realidade fática ás escolas de verán que se veñen a desenrolar nos últimos anos. Ademais, ponse a cuantificación do precio público á prestación do servicio que se compute por días e por actividades en concretos.
Tamén se regula os criterios de capacidade económica de cada familia para poder intentar chegar a criterios máis equitativos en canto á aplicación dos precios a aboar polas familias. E a ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre incremento do valor dos terreos de natureza urbana e plusvalías. Trato conxuntamente ca moción presentada polo Grupo Popular. Nós temos que, desde o Grupo de Goberno, na súa política de baixada da presión fiscal e cumprido co recollido no Pacto de Goberno da disminución progresiva do tipo de gravamen, polo que propoñemos unha disminución na cota tributaria dun 15% e incrementar a bonificación aplicable sobre a cota íntegra do imposto aos suxeitos pasivos para as herdanzas da vivenda habitual, que pasará do 50 ao 75, a favor de descendentes, cónyuges ou ascendentes. A recaudación polos plusvalías, por exemplo, no ano 2014 é de 329.361, no 2015 é de 323.383 e no 2016 a previsión é de chegar aos 290.000. A momento actual xa hai recaudados 220.000. O Grupo Popular propón a eliminación deste imposto, o que supón outra baixada significativa nos ingresos municipais. A baixada que temos a baixada de recaudación dos 450.000 do IBI e os 290.000 de plusvalías, entón andaremos máis menos en torno aos 740.000 euros, o que implica reducir o límite da regla de gasto. Non podemos nin debemos esquecernos de que temos un PEF en vigor que nos afecta o ano 2016 e o 2017. O incumplimento da regla de gastos supón, entre outras cousas, supresión de servicios e demais. Entonces, PEF que trae a súa causa do parking e que debemos ser, eu creo que, responsables a hora de fixar os criterios e de non baixar a regla de gastos a estes límites para poder cumprir e non afogar a un goberno económicamente. Temos que facer unha regularización de personal que despois o alcalde nos dirá máis ou menos en canto andará e por seguir dando vos datos obxectivos. A regla de gasto para o exercicio 2016 situábase en 10.864.471. Como causa da modificación legislativa, que xa todos coñecemos e que se incrementou en 800.000 euros, pasou a estar en 11.664.471, que a cantidade que figura como límite da regla de gasto no PEF que se aprobou aquí. A regla de gasto que sirve de límite en este momento de cara aos orzamentos vindeiros sería de 11.588.000 euros, máis ou menos, para non andar, dos que hai que restarlle 425.000 euros das obras que non se vai executar, que vos pode explicar a señora interventora por qué, e que xa nos sitúa en 11.163.104. Si isto lle sacamos os 740 que propeñen da baixada do IBI e das plusvalías, e lle incrementamos o porcentaje que nos dá o Ministerio a hora de fixar a regla de gasto, quedamos en 10.657.529. Por que vos dou todos estes datos? Para dicirvos que nos situamos por debaixo do límite da regla de gasto que tiñamos para este ano. É dicir, temos unha ampliación, podemos gastar cartos en favor dos lalinenses, executar obras que todos queremos facer e cubrir necesidades, estamos nos situando a momento actual por debaixo de como empezamos este ano. É dicir, non nos valeu de nada poder ampliar no medio deste exercicio, en agosto, 800.000 euros, senón que estamos por debaixo de como iniciamos o ano. Pola miña parte, para esta primeira intervención, non teño nada máis que expoñer. Partido Popular. Digo por unha cuestión de formas como incorporamos a vosa moción e despois xa lle paso o concelleiro non escrito, de acordo? Sí, a nós danos igual. Adiante, creo que é o xusto. Non hai ningún tipo de problema. Ben, nos vamos a ter tamén poder ter outra intervención despois. Sí. As que queres. Entonces, en esta primeira intervención, nos o que vamos a mostrarlles tamén a nosa intención de voto e tamén, según que vostedes expuxeron, pois facerlle algunhas consideracións ao que acaban de dicir. Os datos económicos, lóxicamente, están aí e supoño que as fontes que vostede utiliza son
as que hai, as que temos todos. Nos en este expediente de modificación de ordenanzas, por seguir o orden da memoria que se presenta a alcaldía, estamos a favor, o noso voto vai a ser a favor, lóxicamente, da ordenanza reguladora dos servicios públicos e de sumidoiros, porque é unha ordenanza que, como ben vostede dixo, está referenciada a un índice e, lóxicamente, hai que cumplirlo. Entón, sobre eso, pois nada que decirlle. A ordenanza reguladora do IBI, a contribución, nos fai un ano, a este mismo pleno, presentamos unha proposta e presentamos as mesmas propostas que estamos presentando agora, que eran que vostedes non lle subiran a contribución aos veciños de Lalín. Fai un ano vostedes argumentaron que iso non se podía facer, que económicamente non era viable. Un ano despois vemos que vostedes deixan o tipo impositivo, o tipo de gravamen no que nos pedíamos, que era no que estaba, no 0,4%. Eu creo que ese debate, se queredes despois volvémolo ter, pero todos sabemos que hubo un imperativo legal de subir o tipo de gravamen, despois prorrogouse durante o ano 2014-2015, no 16 podíase variar. Nos pedimos que non nos subiran e agora, en este momento, no 2017, parece que vostedes entenden que o Concello de Lalín ten folla económico suficiente para podelo facer e incluso se podría facer fai un ano, como quedou demostrado nas diferentes modificacións de crédito que se veñen traendo a este pleno. Son modificacións de crédito que a fonte de onde vostedes sacan son de remanentes de tesourería, é dicir, remanentes de tesourería todos sabemos o que significa. Hai documentos oficiales desta intervención que se fala xusto de fuelle económico, que se fala desa subida. Por iso, nós sobre este tema simplemente dicirlles que, lóxicamente, era o que pedíamos e que estamos a favor, lóxicamente, non pode ser de outra maneira, que manteñan a contribución en ese 0,4%, que era xa o que nos pedíamos. Nós non nos imos opoñer, vámonos a abster na nosa, esa vai a ser a nosa intención o noso voto, non nos opoñemos a modificar a ordenanza reguladora para o uso da vía pública dos caixeiros dos bancos, sin ningún tipo de problema, e despois tamén é unha decisión que vostedes toman, e tamén os servicios publicitarios da radio, aunque xa son os servicios, vostedes falan de unha baixada, pero eu creo que a concelleira o explicou no ben, o tarifar o IVA quedan igual, non, ou calculei eu, sí, quedan igual. Entonces, tamén non temos nada que, non nos vamos a opoñer a eso. E sí que vamos a votar en contra da ordenanza reguladora do imposto sobre o incremento do valor dos terreos de naturaleza urbana. Vamos votar en contra desa modificación de ordenanza, xo defendimos fai un ano, e en este pleno presentamos unha moción para derogar a ordenanza e para eliminar o tipo de gravamen. Despois volvo sobre isto, para deixalo, se queredes, para o final. Un pouco por seguir a estrutura da memoria da alcaldía. Despois presentan no punto 2 a este pleno modificar a normativa reguladora dos campamentos de verán, derogando dos campamentos en xeral, tanto dos campamentos do mar, dos urbanos. Presentan unha forma de tarifar por días. O que pasa é que, se vostedes fan o mismo cálculo dos campamentos de verán que se levaron a cabo este ano con esta modificación,
sale pois unha subida dos campamentos do mar de en torno ao 12% e dos campamentos urbanos e da escola de verán en torno ao 20%. Aproximadamente, pero si sale unha subida. Mire, nos en este tema nos vamos a votar en contra desta modificación. Na segunda intervención, xa para non volver sobre isto, tamén lle quero dicir que presentan un informe de que o servicio é deficitario, pero eu creo que sin ningún tipo de problema aquí pódese acoller o que marca o artículo 44 da Lei Reguladora de Bases do Régimen Local. Eu creo que aquí estamos falando de actividades claramente sociales, estamos falando de actividades que sí que permiten, non falamos de lujo ningún, sino que permiten que no verao que moitas familias podan botar mão deste servicio para poder conciliar a nivel laboral. Entonces, eu creo que aunque o servicio sea deficitario, o Concello de Lalín debería cubrilo e non modificalo. Por iso, o noso voto vai a ser un voto en contra. No terceiro punto da memoria da alcaldía presentan unha nova ordenanza para regular os pagamentos do parking Europa. Eu, polo que entendo... Aldea Grande. Parking Aldea Grande. Bueno, pero a ordenanza ainda pon parking Europa e ora hai que modificala para que poña Aldea Grande, que é como lle chamou vostede cando... O goberno de Lalín. Bueno, vostedes. Gracias. Pero a ordenanza ainda pon parking Europa. De todas formas, gracias por a aclaración. Eu creo que era innecesaria, pero bueno, está ben. Non, hombre, é de coña. Vostede xa sabe que é de coña. Tanto da que sea Europa como Aldea Grande. Para min, polo menos. Aquí o único que hai é un cambio de concepto impositivo, non? Entonces, nós non nos vamos a opoñer, vámonos a abster, pero non nos vamos a opoñer en este tema. Esa vai a ser o noso voto, a nosa intención de voto sobre o expediente de modificación de ordenanzas fiscais. A favor da baixada de que poñan a contribución urbana como pedíamos, a favor dos abastecementos de servicios e dos sumidoiros, vámonos a abster no tema dos caixeiros, vámonos a abster tamén nos servicios publicitarios da radio municipal, vamos votar en contra da ordenanza reguladora sobre as plusvalías e vamos votar en contra tamén de que vostedes modifiquen a normativa reguladora do servicio de campamentos. E vámonos a abster no cambio do parking porque non ten maior significado. Sigo e argumento agora o das plusvalías? Sí? Vale. Ben, como temos presentada unha moción, igual que fixemos fai un ano, sobre a derogación da ordenanza das plusvalías e tamén para eliminar ese tipo de gravamen, a nosa proposta sigue sendo a mesma que lle facíamos fai un ano. Mire, cando se fala deste imposto, hai sempre unha doble vertiente. Unha vertiente social, que podemos darlle máis bombo ou menos bombo, ou ser máis demagogos ou non, e hai outra vertiente que é unha vertiente de un imposto pois moitas veces esquecido, pero que é un imposto importante a nivel de recaudación. Entonces, nós o que lle queremos presentar a este pleno é explicar claramente por que se trae
o incremento do valor dos terreos de naturaleza urbana o que grava é o incremento que experimenta pois, o chao urbano durante o tempo que, por exemplo, un lalinense é propietario de un piso, da súa vivienda, de un terreno ou de un local comercial, durante ese tempo. No momento que un veciño de Lalín, poño o caso da venta de un piso, no momento que vende un piso, pois moitas veces, ou que vende a súa vivienda, moitas veces este imposto que é un gran esquecido para os ciudadanos, dáse conta de que ten que liquidar este imposto xusto cando está facendo a transmisión de venta de diante dun notario. Eso é así. Este imposto que grava ese incremento de valor, técnicamente duplica ou volve gravar outra vez cando se fai a declaración da renta. Técnicamente, e iso non o digo eu, técnicamente está claro que estamos falando de unha doble imposición. Permíteme unha pregunta sola. Vostedes gobernaron en Lalín ou foi un soño? Pregunto, non? A ver, eu entendo que vostede... É que parece que nunca tiveron nada que ver con isto. Mire, eu entendo que a vostede, ao mellor esta introducción, non lle interese escoitala. Nós gobernamos en Lalín... Mire, espere. Nós gobernamos en Lalín. Eu dixenlle que na miña argumentación había unha parte técnica, que esta parte técnica que lle estou facendo é así, e tamén hai unha parte política, que esa parte política eu tamén lla vou a dicir. Vamos a ver, eu non lle teño nada que ocultar sobre as plusvalías que non son eu quen as inventei, pero, lóxicamente, deixeme facer unha argumentación porque vostedes mo pediron. E a parte técnica é esa que lle acabo de contar. Despois da crisis económica e tamén no momento que os valores de mercado dos bienes inmuebles pois se deprecian e se se comparan cas revalorizacións catastrales que se podan dar en determinados concellos, incluso se pode dar o caso que nun caso de transmisión vendendo con perdas, incluso se teña que liquidar este imposto. A nivel técnico tamén estamos vendo que para as familias sempre hai a posibilidad de reclamar este imposto, un imposto calificado tanto polos xuíces como pola propia doutrina como un imposto inxusto. Pero a hora de reclamalo, os concellos sempre ganan esa batalla porque, lóxicamente, acóllense a que os respalda, lóxicamente, a propia lei reguladora das facendas locales. Despois, hai a posibilidade de reclamalo, pero xa había un contencioso administrativo, que se a liquidación se queda en cuantías inferiores aos 5.000 euros, pois sempre se recomenda que non se faga. Socialmente é un imposto que non é xusto, Ben, nós como oposición, pedímoslle fai un ano que este imposto, ao ser un imposto potestativo, que o anularan. Eu supoño que vostede está esperando agora a parte política, señor alcalde. Podía agardar para o segundo turno. Non, escoíteme. Non. Escoíteme. Sí, dígame. Ve que lle deixo... É unha primeira intervención que leva falando todo o tempo que quere. Está ben. Está ben que vostede me diga o que eu penso e o que eu non penso. Tamén pareceme parte do xogo político. Que digo, se é tan amable, resuma un pouco, e depois terá unha segunda, e incluso se quere unha terceira. Vale, perfecto. Gracias. Para esta primeira intervención, simplemente decirlle que nos pedimos a supresión deste tipo impositivo por considerar que o Concello de Lalín pode asumilo, por considerar que non é xusto, por iso lle pedimos que deroguen a ordenanza e que eliminen o tipo de gravamen.
despois na segunda intervención pois falamos da outra parte, se queren. Señor concelleiro non ha escrito. Anunciar o sentido do meu voto. En teoría, todas as ordenanzas van ter o meu apoio, non en teoría, non é a palabra correcta. No tema da plusvalía, prefiro esperar un pouco para pronunciarme unha vez que se escoite a intervención e aclarar que o voto vai ser ao final, a plusvalía votas ao final, non? Vale, moitas gracias. Eu, en este punto de debate sobre a moción das ordenanzas, non sei se a miña compañeira quere decir algo máis. Eu pediría, o señor Vilariño vai falar, pero non sei se sería mellor, por establecer un orden, pedirlle á interventora que nos fixera unha breve exposición, se o ten a ben, das consecuencias que ten a proposta do Partido Popular e incluso do propio goberno, porque no propio goberno co 15% hai un informe emitido por ela, o cal multiplicaría as repercusións en caso de facer a proposta do Partido Popular. Tamén me gustaría, se o ten a ben, que diga se está en serio risco en caso de aceptarse a proposta do Partido Popular non poder facer fronte ou posibilidades de non poder facer fronte aos fondos europeos o ano que ven, ou incluso, por como xa lle dixemos moitas veces, non vamos a poder certificar as pistas este ano e, polo tanto, van a computar na regla de gasto do ano seguinte, non en este, ter serias dificultades para cumplir con estes plans de pistas aprobados. Estou me dirixindo á señora interventora. Entón, me permite, quería preguntarlle se ese informe é o mismo que temos na documentación do Pleno ou é un novo? Eu non o sei cal ten, eu sinceramente non o sei. Pero, como lle vai a decir a señora interventora, que é unha alta funcionaria da Casa, eu creo... Sí. Entón, pois, creo que o argumente xa ten amable. Señora interventora, ten a palabra. Bos días a todos. Por a parte que me corresponde, perdón, como técnica... como non pode ser de outro xeito, pido que conste en acta as palabras da interventora. ¿No? Gracias. Como non pode ser de outro xeito, digo. Adiante. Por a parte técnica que me corresponde, aclarar dous conceptos. O Concello de Alín ten tesourería, o Concello de Alín ten marxe na estabilidade, porque temos, hoxe en día, os gastos veñen limitados desde dos puntos de vista, por unha parte a estabilidade e por outra parte a regla de gasto. A estabilidade, en termos brutos, sería capítulo 1 a 7 de ingresos, capítulo 1 a 7 de gastos. A diferencia que hai entre os ingresos e os gastos que ten o Concello de Alín, tendo en conta que temos amortización de débeda, estamos normalmente en torno a 1,5 millón, 2 millóns de euros. Aí temos un marxen para as nosas incorporacións de remanentes e para reducir impostos. Sin embargo, outro corsé que mantén o gasto neste Concello en todos é a regla de gasto. A regla de gasto ven determinada por as obligacións recoñecidas no exercicio anterior, incrementada por un porcentaxe marcado polo Goberno do Estado, que para o ano 2017 todavía aprobouse no exercicio 2015, como estamos co Goberno en funcións non se modificou, estamos falando dun 2,1%, entón, as función das obrigas que teñamos recoñecidas nese momento, eliminado o parking, porque o parking computou no 2015, incrementaríamos 2,1 e reduciríamos en base ao artículo 12.4 da Lei Orgánica 2/2012 de Estabilidade e Sostenibilidade Financeira todos os cambios normativos que supoñan unha reducción de ingresos, igual que se incrementa a regla de gasto por as modificacións normativas que supoñen incrementos de recaudación, co cual estaríamos falando de reducir a regla de gasto ca proposta que está polo Goberno nestes momentos de 493.000 euros e no caso de reducir totalmente as plusvalías teríamos que facer unha estimación de media dos 3 últimos exercicios recadados, estaríamos falando en torno a 290.000 euros, estaríamos en 740.000 euros menos de regla de gasto para o exercicio 2017. Eso significa que tendo en conta os gastos que son obrigatorios, falemos de amortización de débeda, que non computan en regla de gasto, nin intereses que non computan en regla de gasto, pero sí, capítulo 1, así como os capítulos 2, cando estamos falando de enerxía eléctrica ou de suministros diferenciados, sin ter en conta os gastos discrecionais por parte do grupo de goberno, que nos quedaría acotado unha cantidad moi baixa para calquer actuación potestativa, dígase investimento, dígase actuacións de subvencións ou de actividades culturais ou actividades deportivas.
É dicir, estamos poñendo en risco a posibilidade de celebrar en Lalín actividades deportivas, culturais... Queríase decir, en función da regla en función de cada regla de gastos, efectivamente. Vai ter que decidir E entendo que se primaríamos. o ano que ven temos que modificar 400.000 euros para fondos europeos, máis o que temos que pagar, que despois expoñerei de tema de regularización de personal, é dicir, o que estamos é bloqueando absolutamente a posibilidade de modificar nada para traer modificacións, potencialmente, non? Claro, potencialmente habría que ver punto por punto, pero según as cuantías, creo que non estou dicindo ninguna tontería, non? Claro, que depende das decisións que se tomen en función de que decida. Bueno, pois isto é o que hai, non? Evidentemente. Paso ya a palabra, creo que a interventora foi bastante clara, dicindo que en caso de levar a súa proposta do Grupo Popular, a situación na que quedaría este Concello, sin poder investir en modificacións de veciños, sen poder atender os 5 millóns, parte dos 5 millóns que temos que modificar para complementar dos plans europeos, poñemos en serio risco o equilibrio financiero deste Concello e a posibilidade de sacar plans para solventar as necesidades dos veciños. E incluso nos orzamentos, calquer concelleiro que aquí queira facer calquera proposta que podíamos estar dispostos a negociar ou a chegar a acordos, veríase bloqueada pola imposibilidade, dende un punto de vista de regla de gasto, porque a veces teño a sensación de que hai xente que non ten moi claro este concepto aínda, porque moita xente di, pero se por primeira vez tedes máis cartos na caixa que débeda, teredes cartos, tal, bueno, que se mire ben o que é o concepto de regla de gasto, que eu teño bastante claro, estou seguro que José Antonio tamén, e que se vexa que tomando esta decisión queda bloqueada a posibilidade de investimento non no goberno de Lalín, senón nos veciños de Lalín. Adiante, señor concelleiro. Perdón, señor Vilariño, disculpes. Ben, eu en todo caso quería empezar agradecendo o persoal de Servizos Económicos do Concello, o traballo que fixo para que estas ordenanzas estén hoxe aquí, e tamén o persoal do resto do Concello que traballo arreo para que isto hoxe podamos debatir. En todo caso, no que nos toca en cuestións de xestión política, que eu creo que é o que se debate aquí, non cuestións técnicas. Eu cuestións técnicas as discuto e sempre saio perdendo cos técnicos, pero as cuestións políticas discutoas no pleno. Que quero dicir? Que en todo caso nós estamos aquí para intentar levar adiante propostas que melloren as condicións dos nosos veciños e, polo tanto, estamos aquí para facer política e o debate entendemos que é exclusivamente político, adaptado, evidentemente, ás reglas que nos temos que ceñir, non? Ben, eu, claro, enfocar o debate este das ordenanzas, como vostedes o enfocan, e eu tamén vaya por diante, para que despois tamén tal, pero digo, vaya por diante o agradecemento, a aprobación do anterior punto. Quero dicir que enfocalo como vostedes enfocan este debate, bueno, pois supoño que é unha cuestión que a ver si cola, non? Pero que este debate é un debate global, é un debate moi político respecto que son as estrategias de uns e de outros, e, sobre todo, entendemos que é un debate de responsabilidade. Tamén quero dicir con isto que, claro, vostedes intentan pasar deste punto, bueno, co mínimo debate e coa mínima relevancia posible. Ben, a min gustame empezar isto dicindo que estamos diante da mellor baixada da historia deste Concello de impostos. E isto non é que o diga o concelleiro que está falando, senón que isto, desde logo, é así. E é así porque este goberno tomou a decisión política de que sexa así. Este goberno acordou baixar o tipo impositivo do IBI ao mínimo legal. Este goberno é valente e tamén está falando e actuando máis alá de cuestións puntuais de melloras de ordenanzas, está tocando dous impostos que, como vostede ademais correctamente dixo, son moi importantes respecto aos ingresos. Nos entendemos que este goberno está actuando dunha forma seria e responsable porque, a pesar deste esforzo enorme, e depois máis adiante na miña argumentación falaremos de números,
non está poñendo en perigo en ningún momento a estabilidade orzamentaria deste Concello. Polo tanto, non está poñendo en perigo cumplir coas obrigas que temos cos nosos veciños. E, evidentemente, tamén decimos que supón un gran esforzo a calquer goberno que por iniciativa propia baixe os ingresos, baixe a partida de ingresos no que este goberno está propoñendo, pois obviamente a ninguén se lle escapa que é un reaxuste e nos obriga desde logo a maiores esforzos. E este goberno tamén está facendo un exercicio de coherencia respecto ao que fai cando está os grupos que o conforman, cando están na oposición e cando están no goberno. Eu estes días repasaba algunha acta que despois quero falar delas e, bueno, e vía como algúns nos mantemos nas mesmas posicións que mantiñamos no 2003, no 2004, 5, 6, até o día de hoxe. Vale? Outros, desde logo, variaron en función de se están nun sitio ou noutro. Nós non. Nós facemos e decimos o mesmo na oposición que no goberno. Por eso, un acto de coherencia, o que hoxe traemos aquí. É outro xeito tamén, é outra demostración de facer, outra forma de facer política fiscal distinta a que vostedes fixeron, non? Unha política equitativa, unha política con simetría e, en definitiva, unha política fiscal para todos, non para uns poucos e non en beneficio de ninguén. E eu creo que este tamén é un debate moi político que nos sitúa como enfocamos a presión fiscal e, desde logo, a quen queremos beneficiar e para que se fai isto. E é evidente, non, é que é para que me atenda esta. E é evidente que pensando na xente e con exclusivamente ese fin, facemos esta rebaixa para que, desde logo, teña maior capacidade as familias, as persoas individuais do noso Concello para, desde logo, no seu día a día ter máis capacidade de gasto. Traémolo, como digo, en impostos importantes. Nós non estamos falando aquí de cuestións baladís, senón que estamos falando dos impostos que, de logo, en gran medida sustentan o que son os ingresos dun concello, non? E profundamente inxustos os dous. No caso de Lalín, vostede dedica as plusvalías como algo que inventou este goberno, parece, despois xa me deixará pararme 2 minutos con elas, pero son inxustas. E en Lalín son máis inxustas que en ningún lado, precisamente pola política de vostedes, pero o tema do IBI no noso Concello tamén é profundamente inxusto, Por eso esta decisión política e esta proposta que nos traemos aquí tamén en gran medida lle saca as cores a vostedes e obriga de corrixir as desigualdades que vostedes propiciaron. E falamos en números de 450.000 euros que imos ter de ingresos menos coa baixada do IBI, 450.000, e en plusvalías, que efectivamente aí son previsións, a interventora fai unha previsión, eu a fago redondeando en 50.000 coa proposta que nos facemos, cuidado, coa proposta que nos facemos, vale? E depois falarei da de vostedes, estamos falando dunha merma de 500.000 euros, vale? Derivado do que é a baixa, o mínimo do IBI, estamos falando, para que a xente se faga unha idea, que o IBI non se pode baixar máis en Lalín, despois desta proposta do goberno. Vale? É imposible, mentre non se toquen os valores, baixalo máis. É imposible. Agás que fagamos algún pelotazo urbanístico no sentido que, bueno, tamén podemos falar, pero que, desde logo, por lei non o podemos baixar máis. E non se rían, porque, desde logo, podemos discutir. Pincho, eu, desde logo, hoxe é o teu cumpleanos, pero tamén te digo que estés atento ao debate, porque despois podemos falar do que queiras, non? Creo que che vai facer ben. Entón, esta é unha cuestión que así facemos a maior baixada que nos permite a lei e que a xente, desde logo, para o vindeiro ano o vai ver nos seus recibos. Unha baixada, ademais, lineal, vale? Para todos e todas os que teñen que pagar un recibo do IBI. Unha segunda baixada do IBI, xa se baixou o IBI. Baixamos o 0,5 que vostedes tiñan, e discutimos, e vou demostrar tamén como vostedes o tiñan,
pasouse o 0,46, vale? E se ven os orzamentos, porque isto non é actos de fe, ven como o orzamento baixou 130.000 euros no que respecta a baixada de ingresos de IBI. E iso ven motivado pola baixada do 0,46 e, obviamente, amortiguado polas altas que se fixeron no exercicio anterior, senón a ninguén se lle escapa que sería bastante máis a baixada dos 130.000 euros, non? Con un corte que é evidente do valor medio, do valor catastral, vale? Pero que en todo caso nos sitúa que 3 de cada 4 recibos lle baixaron este ano os veciños de Lalín, por lo tanto, un 75%. Unha baixada que desde logo non é idónea a deste ano, porque non é lineal, pero que xa é unha baixada que se lle aplicou ao 75% dos recibos. Ao 75% dos recibos. Por lo tanto, estamos falando dunha primeira e dunha segunda que vai para o ano que ven a máxima que nos permita a lei, que nos sitúa nunha baixada a todos e a todas os veciños de Lalín no seu recibo, no mínimo que nos permita a lei. Claro, e vostedes con este tema, é que, mire, permítanme, eu creo que cada un e vostedes teñen cousas das que enorgullecerse, pero precisamente no tema do IBI non é algo do que vostedes podan sacar peito neste pleno. Eu creo que o que están facendo aquí este debate é un debate que permita moi calificarlo de trileirismo político, porque desde logo querer arrogarse vostedes algún afán de protagonismo neste debate cando son os responsables precisamente desta situación, me parece a cuestión que desde logo roza como mínimo esa acción de trileirismo. E eu, mire, eu admito que son moi dado a ler e só lle vou facer mención no tema do IBI, en todo caso, eu creo que este a 3 actas, mire, voume remitir a 3 actas, que eu creo que significa as claras o papel que vostedes tiveron co IBI. Unha do 2003, que mentras pedíamos precisamente a aplicación para o ano seguinte, que era cando entraba xa a nova ponencia, non? Que aquel subidón evidente que vostedes negaban nese ano, ainda que despois en anos posteriores xa o iban admitindo, pero naquel ano, mentras uns propoñíamos xa que se aplicara o tipo impositivo do 0,4, vostedes dicían que carecían textualmente de datos reais sobre o efecto da suba do IBI e que se contiña unha medida estimatoria, que iso tiña unha medida estimatoria para non perder nin subir ingresos, A vista deste primeiro impacto do ano seguinte, estudiaríanse se podería revisar. Xa se vería, agora neste momento non era posible, porque sería asumir un risco e unha reducción drástica nos ingresos municipais que cuestionaría a vida municipal. Vostedes, no 2003, cunha nova ponencia, decían que non sabían se iso iban subir os ingresos. Cunha nova ponencia que disparou os valores catastrais, nin máis nin menos, decían. No 2004, é curioso que vostedes decían textualmente que consideraban que esta suba era perfectamente asumible polos veciños. O grupo de goberno cuidaba que a suba que se iba a introducir ano tras ano e durante os vindeiros 10 exercicios quedaría compensada coa reducción proposta no tipo de gravamen do IBI, pasando do 0,5 ao 0,49 e así sucesivamente. Mitigaríase así o incremento. Isto o decían ustedes no seguinte ano. E por rematar e non ser aburrido en temas de actas, no 2009 dicían o seguinte, que tamén retrata en gran medida, indicaban que estaba claro que era que con menos cartos non se prestaban os servicios que eran para manter isto, que había que recaudar fondos. Claro, esa era a súa filosofía. Sempre coas intervencións, e non quero dar nomes de concelleiros que aquí non están, pero, bueno, que exercen políticas, entón, podo dalos de que, claro, de que o IBI era un imposto, sempre empezaba así aparecen as actas, ademais, que era un imposto tremendamente xusto. É un imposto tremendamente xusto se a ponencia está ben feita. No caso de Lalín é tremendamente injusto. Porque incluso con esta baixada, a máxima que nos permite a lei, os veciños de Lalín van pagar máis do que realmente tiñan que pagar.
E é precisamente porque vostedes, no seu momento, aprobaron unilateralmente unha ponencia que nunca se tivo que ter dado o visto bo a mesma. E miren, vostedes fixeron, por iso eu digo, mira o que decían, de que non iba a subir, de que amortizaban con esa décima todos os anos a subida. Hoxe veñen aquí dicindo que unha proposta de vostedes, a rebaixa do IBI, mire, vostedes en 10 anos subiron o IBI na LIN unha media de máis do 180%. Os recibos dos veciños de la LIN subiron máis do 180%. E eu lle poño exemplos, para que isto non sea cuestións de fe, insisto. Lle poño un exemplo, e podemos coller calqueras, collo exemplos que, obviamente, de compañeros que me pasan os recibos, e os analizamos. Na rúa principal vemos como no 2003 un piso que tiña un valor que pagaba 123 euros, pasa a pagar no 2015, e vostede sabe que 13, 14, 15, como vostede dixo, é exactamente igual o recibo, vale? Pasa de 123 a 335 euros, sube un 172%. Outro piso na rúa B, unha rúa precisamente con as características no seu momento moi concretas, non? Polo que era unha zona de marcha que incluso desvaloraba sustancialmente o valor dos pisos, pois ali un piso pasa de 76.000 a 160.000, 110% máis. Fálolle o primeiro caso dun piso, dunha vivenda dun valor superior á media e neste inferior á media. Quero dicir, non estou xogando con ventaxas de valores medios. Na Rúa Calzada, un que pagaba no 2003 80 euros, pasa a pagar no 2015 225 euros, un 181% de suba. Na rúa principal, unha vivenda unifamiliar, por poñer casos distintos, pasa de pagar 319 no 2003 a pagar no 2015 875, un 174% máis. E, obviamente, me refiro 2003 a 2015 porque son os anos que se aplican ordenanzas que vostedes aprobaron. Na rúa D, se falamos dun baixo, por poñer un exemplo dun baixo, vemos como pasa de 70 euros a 183, unha suba do 159%. E por irnos ao rural tamén podemos ver como pasa de 68 euros unha vivenda a 178, unha suba de 162% máis. Isto é a realidade que da súa xestión en política de IBI que fixeron. E, ademais, nunha cuestión clara, é que nos tempos de bonanza, e aquí onde reside a importancia deste debate político, nos tempos de bonanza, vostedes seguiron subindo sustancialmente o IBI. E nos tempos de crise, nos tempos de afogamento, onde as familias, desde logo, pasaron e pasan moitísimas necesidades, vostedes non o baixaron. E mire, hai datos que tamén refliten as claras como vostedes aplicaban a súa política. Mire, vostedes, por iso lle falo de tempos de bonanza e tempos de crisis, e para que se teña incluso máis en consideración o esforzo deste goberno, se se fixa, no 2009 o orzamento do Concello de Lalín era de 19,5 millóns e no 2010 de 20 millóns. Con eses orzamentos vostedes tiñan o IBI exactamente igual de disparado. Cando nadaban na abundancia, desde logo, non tiveron cunha entrada de ingresos evidente, non tiveron a máis mínima excusa para baixalo. No 2009 e 2010, respecto a ingresos do ICIO, de ingresos importantes, de impostos, se foron a 297.000 euros no 2009 ou no 2010 a 326.000 euros de ingresos. De transferencias de outras administracións, no 2010 se foron a 6,5 millóns. 6,5 millóns. E en plusvalías, que parece que é un imposto que este goberno ten algunha culpa nelo que o inventou, vostedes, xa non é que nunca, porque mire que repasei as actas e vostedes introduciran algún debate en plusvalías, non, vostedes é que nin o citaron nunca nas ordenanzas ou das plusvalías, nunca introduciron nada cando gobernaron. No apartado de plusvalías, e, hombre, todos os anos, evidentemente, había o ingreso correspondente, pero chegando ao 2014 ou 2015,
con ingresos de 330.000, por exemplo, no 2014, ou 323.000 no 2015. Vaya, remata, despois se quera outra intervención do Sí, vou rematando. Entón, a cuestión sitúanos de como vostedes manexaron precisamente tempos de bonanzas con ingresos que, desde logo, seguramente esta casa non volverá a coñecer esas situacións de bonanza respecto a estes ingresos e que vostedes, desde logo, non tiraron por aí. Se analizamos o que son os impostos directos, o que o seu goberno supuxo en impostos directos, o que estamos falando de IAI, de IBI, de plusvalías de vehículos, de ICIO, etc., o que teñen, obviamente, un carácter oneroso, polo tanto, un carácter recaudatorio importante, pois no 2004 recaudábase 2.282.000 euros e no 2015 recaudáronse 5.584.000. Na súa xestión de goberno destos 10 anos, a presión fiscal en 10 anos pasou de 110 euros por habitante a 279. Aumentaronlle a presión fiscal aos veciños de Lalín nun 154%. Isto, desde logo, son datos de como vostedes aplicaron para que hoxe veñan aquí con outros temas que é evidente que responden a un carácter claro e político, como vostede dixo, desa segunda intervención, de afogar este goberno, e, ademais, eu sempre digo que vostedes non nos afogan a nós, que tamén, que quen afogan é o povo de Lalín. E nos temas das plusvalías, como non vai ser injusto a plusvalía? A plusvalía non grava, como vostede di, os anos que teña esa propiedade. Digo porque hai un tope de 20 anos máximo, vale? Pero o cálculo de plusvalía, non? E por iso lle digo que aquí é máis sangrante e máis injusto que en ningún lado, calcúlase sobre o valor do chan, depois multiplícase polos anos, un máximo de 20, e depois o tipo de gravamen que, un porcentaxe anual, e o que dá polo tipo de gravamen que onde nós propoñemos esa baixada do 15%, e depois un 75% de bonificación no que son as herdanzas, non? Ben, pero aquí é máis grave que ningún concello, porque aquí, desde logo, e vostede admite, está pasando unha cuestión evidente, onde os valores están desorbitados, é moitísimo máis injusto, onde as ponencias catastrais refliten uns valores máis baixos, a plusvalía, evidentemente, arroxa un resultado moito máis baixo a liquidar. Neste caso, non en algún caso, como vostede decía, sino na maior casos do Concello de Lalín, a día de hoxe o que está pasando é que a xente está pagando máis no seu valor catastral que o valor polo que vende esa propiedade. Iso é a realidade. Por iso este goberno, en cumprimento do acordo que ten, fai unha proposta que non dinamita a estabilidade financiera deste Concello, sino que fai unha proposta, e así o anunciamos ao longo deste mandato, de suprimir este imposto, por isto que estamos dicindo, pero facemos unha proposta responsable, cousa que vostedes nunca fixeron ninguna proposta de nin rebaixa, nin de suprimir plusvalías cando gobernaban, para que precisamente ao longo, cando remate este mandato, as plusvalías estén eliminadas, pero evidentemente con responsabilidade e sabendo que xestionamos os cartos dos veciños de Lalín. Voulle rematando, e ve que deixei moita cousa para a segunda intervención, de moita ordenanza. En todo caso, eu voulle resumir unha cousa, non? Eu entendí mal, só vai votar a favor do IBE, do resto xa estén ou vota en contra, non? No tema das plusvalías, creo que lle entendín que é así, non? En todo caso, este goberno fai a maior baixada da historia de impostos. Segundo, para o ano todos e todas os veciños de Lalín van pagar bastante menos de IBI no seu recibo. Nos baixamos, e insisto, os impostos aos veciños, e evidentemente que me fai así algo de sorpresa,
porque admito que non é unha cuestión de importancia, senón é unha cuestión máis testimonial e de situarnos. Sorprende máis atención o tema dos caixeiros, non? Pero non sabemos a quen lle temos que subir os impostos e a quen lles temos que baixar. Por iso, lles baixamos a xente e lles subimos os bancos. Teniente alcalde. Bueno, quedou clara na intervención do señor Vilariño que esta maior baixada impositiva da historia da LIN, pero nós queríamos facer esta baixada impositiva tamén responsablemente. Por iso, eu que son un partidario da eliminación progresiva do imposto de plusvalías, creo que esa é a nosa vontade. E eu chamaría a responsabilidade ao Grupo Popular para que se encamine por esta senda, que é unha senda de responsabilidade simplemente para manter os servicios e para poder acometer cuestións que, se nos caen 5 millóns de euros ou se conseguimos 5 millóns de euros, temos que tratar de responder a eses 5 millóns de euros. Non facer que nos estrangulemos nos mesmos e logo non podamos responder. Ficou aquí, señora interventora, en que podía pasar, non? Entón, eu creo que debemos apelar á responsabilidade e, desde logo, aquí no tema das pluralidades vai unha rebaixa significativa. Vai unha rebaixa bastante importante, co compromiso de seguir profundizando nela. Por lo tanto, eu creo e apelo novamente a esa responsabilidade. Vostede dixo que subiran o IBI ao 0,50 por imperativo legal. Por imperativo legal de quen? De quen? Quen puso o IBI ao 0,5 nos anos da crise? Quen o puso? O Goberno do Estado. Exactamente. Que está dicindo? Que non é certo? Que hai un imperativo legal de subir? É certo, pero quen... A segunda parte, porque creo que a argumentación está ben encaminada. Creo que é certo, pero quen gobernaba? Un extraterrestre? Claro, o Goberno do Estado que de arriba Tasuna ou algo así, non sei. Non sei, é que parecía que nunha cousa... Mire, isto é como vai quedar o IBI en Lalín. En azul, o que facían vostedes co IBI. En vermello, o que facemos nós. Isto é o que pasa no IBI. No, isto é real. Isto é real. Como? Non, non. Paso bolo. Isto non é certo. Pero está dicindo que o señor Concelleiro está mentindo, pregunto. Sí. Non, perdone. José Antonio. Do seu partido. Perdón. José Antonio. Do seu partido. Creo... Pero non vin ao PP de Lalín poñendo recurso contra eso. Pero viu o PP de Lalín cando se podía baixar o IBI presentar unha moción para facelo? Mire, na oposición. O mínimo que chegou, sí, claro, cando non gobernaba, é certo, cando non gobernaba. A primeira vez en 25 anos. Sí, eso, sí, cando vostedes non gobernaban, dixeron, hai que baixar o IBI. E as plusvalías. Pero o IBI non deixou de subir, o recibo de IBI non deixou de subir, porque vostedes sabían que había unha actualización, mentras baixaban os tipos, sabía que había unha actualización do valor catastral, é dicir, que non foi do 2003 para o 2004 todo de golpe, que senón que eso foi unha derivación progresiva hasta no 2013. Entón, vostedes sabían perfectamente, decían, aparte se chegou a un acordo, se vai baixando unha centésima cada ano para amortiguar a subida do valor impositivo. Eso que se fixo. De acordo? Entón, eso foi o que pasou. Vostedes subiron o IBI de forma, e o peor é que nos anos da crise, os lalinenses foron os anos cando máis IBI pagaron, os veciños e veciñas de Lalín. E iso é certo. Vostedes chegaron como moito 0,42 en solitario, por así dicilo. Logo chegou o goberno, é certo, puxo 0,40, 0,50. Como dis? En toda España, sí. Señor Crespo, que eu non lle nego eso. Si, non. Foi principalmente foi para amortiguar a perda de ingresos do ladrillo. Sí, pero escoite, foi para amortiguar a perda de ingresos que tiña o Concello polos sitios, foi o que fixeron para buscar estabilidade. Por certo, que non sei... Vale, é dicir, aumentar a presión fiscal sobre os veciños. Vale. Vale, pero estamos de acordo entonces. Estamos de acordo. Está a cousa como panegado. Estamos de acordo. Ben. Entonces, pero quero dicir que parecía un imperativo legal, parecía que viña o Tribunal Supremo e dixera o Tribunal Supremo, en Lalín hai que poñer o IBI nestas... Non. Son decisións políticas. O imperativo legal é unha decisión política. Non.
É que nunca o tuveron no 04. Non, no 042, non, 04 e 05, por imperativo legal, 04 e 05. Vale, pero o mínimo que chegaron vostedes foi o 042, o mínimo que chegaron vostedes foi o 042. Ahora este goberno pon no 040 e fai a maior baixada fiscal. Por lo tanto, eu pidolle responsabilidade noutro que toca, porque eu tamén estou de acordo con vostedes na eliminación progresiva do imposto de plusvalías. Progresiva, pero simplemente para non afogarnos a nos mesmos. Por certo, señor Crespo, pídolle, por favor, que ahora está no Senado, que faga iniciativas que vostede leva 20 e pico anos, estuvo 25 anos de alcalde, leva un ano máis como concelleiro, que faga iniciativas no Senado que tiren abaixo estes corsés impostos polo goberno popular do señor Montoro. É dicir, o señor Montoro puso uns corsés que en algúns casos sanearon as contas, pero noutros están nos provocando que non podamos gastar os cartos que temos. Están nos provocando eso. Vostede sabe mellor que a min. Sabe vostede mellor que a min. Por lo tanto, faga iniciativas nese eido, porque... Non, creo que esa, por desgracia, xa os imos deixar. Por desgracia, xa os imos deixar. Que? Non. Mirei, non te comigo. Ben. De parte do PSOE. Bueno, pois espero que estean ao lado de que apoyen as iniciativas de derogar esas leis. E espero que estean iniciativas... Escoite, a mellor temos sorte que a min... E espero que estean iniciativas, que si se prorrogan... Un turno máis breve, vai. Si se prorrogan os presupostos xerais do Estado, si se prorrogan, espero que estean iniciativas contrarias á subida do IBI aos veciños. Ollo, porque... hai indicios de por que por aí van ir os tiros. E vostede sabe, que eso foi publicado en un memorándum que se mandou a Unión Europea, contempla subir o IBI. E como se van, escoite, e como se vai facer a converxencia co que nos pide Europa? Vale, ben. Xa votamos as cartas para arriba. No, pero non me está entendendo. A ver, vamos a... É que vostedes, mira, vaise dar, no goberno da nación, vaise dar a mesma situación que no Concello da Lalín. Que lle parece? Os que gobernan non teñen maioría absoluta. A ver que fan os da oposición. No. A ver con que nos obsequian os da oposición. Estoulle dicindo... Coa mellor en Madrid me fai reflexionar a min moitas cousas. Estoulle dicindo... Cando se generoso e deixo o goberno aforrar 9.000 millóns de euros que fan falta para Europa. Non me deixa terminar, Crespo, deixa terminar. A ver, perdón. Vamos a establecer un certo orden. Eu pidolles que non entren en debate, máxima flexibilidade. Non, digo, máxima flexibilidade para o que queiran decir, pero pidan turno. Bueno, adiante, vaya rematando. Iba por aí, porque igual nos atopamos coa sorpresa de que esa prórroga dos presupostos xerais do Estado leva acompañada probablemente unha suba do IBI. Pero o que quero dicir, por certo, José Antonio, no dos campamentos, eu creo que estades errados o que estáis dicindo. Vouche explicar por qué, vale? Decir, a ver se te convenzo desto polo menos. Vale, déixame falar ahora a min, deixen falar. Non se trata de convencer. Tú contéstame si os campamentos suben ou non. Vale, eu vouche contestar, vale? Vouche contestar. Mira, primeiro, os campamentos, collo o artigo 5, bonificacións. No artigo 5 das bonificacións, antes as únicas bonificacións que había por risga. É dicir, que só se bonificaba aquelas persoas que cobraban risga. Os perceptores de risga normalmente non son o perfil, ou as familias poden ter fillos no campamento, pero non son o perfil de persoas ou familias que solicitan campamentos. Por lo tanto, nós, en vez de facer beneficiar desas bonificacións os perceptores de risga, facemos un baremo de ingresos. Por lo tanto, estamos abrindo moito máis o abanico de familias desfavorecidas que se poden acoller a gratuidade absoluta dos campamentos. Sabe con que baremo? Co mesmo que utilizamos para becas. Por lo tanto, vai entrar moitísima máis xente de forma gratuita. Logo dixo que no campamento do verán subíamos os prezos. Non é certo. E voulle dicir por qué. Porque estáse pagando por quenda 100 euros. Vale? E os días que se vai de quenda son 8 ou 9. Se vostede, son 8 noites, 8 días. Se vostede divide 100 entre 8, sale 12,5 euros día. No campamento de verán,
sí que pode haber unha pequena subida, pero vou dicir por qué. Porque unha familia con recursos, que leve ao seu fillo 15 días, é dicir, 2 semanas, 10 días, vale, a un campamento de verán con comedor, que pague solo 50 euros unha familia con recursos, pareceme moi barato. Ou non lle parece moi barato. Por lo tanto, creo que eso sí que debe subir. Deixeme acabar. Eso sí que debe subir para as familias que teñen recursos, pero que estamos abrindo moito máis o abanico das familias que non teñen recursos. Por certo, José Antonio, deixame falar, porque eu non te interrompi nada, vale? Que despois enfadaste. Claro, logo enfadaste ti. Por certo, a parte que me cortas, eu digo que o das bonificacións, en serio, non tires abaixo porque está delimitando a posibilidade. Por certo, os campamentos, claro que son deficitarios, e por eso facemos campamentos deficitarios. O que pasa que os servicios económicos da casa, igual que todos os anos, cando se modifica un tipo de ordenanza, teñen que evaluar o impacto económico dos mesmos. Eu digolle que seguramente vamos a equilibrar os ingresos, máis ou menos, moi parecido, incluso menos, que este ano polos campamentos. Vamos a facer eso. O que estamos dicindo, mire, sabe un problema que había ao non cobrar por día? Sabe que problema había? Que pagaban o mesmo os que iban unha semana que os que iban 2. É dicir, como estaba por quenda, se ti fas unha quenda de unha semana, pagabas por quenda, 50 euros. E se fas unha quenda de 15 días, pagabas por quenda outros 50 euros. Falo de xente que ten recursos, Pincho. Falo de xente que ten recursos, non os que non teñen recursos. Os que non teñen recursos, non. Por certo, esta proposta de bonificacións non é miña. É do grupo de traballadores sociais deste Concello, é dicir, foron eles que me dixeron, mira, isto da Risga non se adapta ben á realidade, metede mellor o das bonificacións, e de que bonificacións? Pois collede o mesmo baremo que estamos utilizando para as becas. E collede absolutamente o mesmo, por certo, un baremo que xa existía antes de estar aquí, cos autorizacións anuais pertinentes en función do IPREN. Por lo tanto, eu creo que, polo menos, reflexionade, porque senón, bueno, pois, vamos a entrar nunha situación de bastante injustiza. Eu o que busco aquí é justiza. Non é unha emenda aos precios de campamentos anteriores, enténdame ben, non é unha emenda, é adaptalo á realidade. José Antonio. Ben. Bueno, vamos a ver. Por seguir o orden de intervencións tamén do Goberno, é curioso o análisis histórico que fai o concelleiro encargado de tributación. É curioso que vostede mire para atrás, está lógicamente no seu dereito como político, que mire para atrás, pero vostede non se dá conta de que estamos falando dun expediente de modificación de ordenanzas fiscais para o ano 2017. Claro, vostede mira para atrás e ampárase en todo o que nos acaba de contar. Pero mire, o que lle interesa aos veciños é o que vai a pasar no ano 2017. As decisións que tivemos nós durante o goberno están aí e están para ver. O que pasa é que vostede parece que evita ir ao ano no que estamos, a situación na que estamos, que é totalmente diferente aos anos que vostede me falaba. Se vostede se vai atrás, estábamos falando de anos que a economía non era a mesma que hai agora, tanto para as administracións públicas como para as propias familias. Estábamos falando de outras épocas e vostede fai un análisis anclado en ese momento. Hoxe, actualmente, no ano 2017, a situación é totalmente diferente, tanto para a administración como para as propias familias. Entón, eu creo que se vostedes queren facer unha baixada real de impostos, que é o que están vendendo de cara a este novo mandato, vostedes deberían ter en consideración pois o que lle estamos dicindo. Pero claro, parece que lles convén máis ir sempre mirando cara atrás. Pero a situación económica é diferente. Vostede... É boa ahora. Ahora non, ya antes sí. Pero para as familias e para as empresas. De cando nos estaba falando o concelleiro? Falou do ano 2009. Sí, non, deixeme acabar.
pero deixeme acabar. Por alusións, eu faleille do 2003 ao 2015 e lle puxen exemplos de bonanza e das épocas millores e das épocas peores. Pero eu estou falando por eso, de épocas mellores, cando vostede me estaba falando, e eu estou dicindo que a situación en este momento é peor. Vale, perfecto, pero é que non temos por que estar en desacordo en todo, usted e eu. Vale, moi ben. Pois ese fío argumental, a min sírveme para dicirlles que vostedes encheronse de falar da baixada da contribución. Volvemos sempre sobre o mismo. Imperativos legales, reales decretos, pero non era para a LIN, era para todo o Estado español. Vostedes o que poden de presumir é dunha baixada, vostedes falan de baixada. Nos documentos, no plan económico financiero, a medida que vostedes meten é unha subida do tipo da contribución. Está escrito, pono así. Se vostede o leen, pon subida da contribución como medida para ese plan económico financiero. Eso é certo. Por iso baixou a recaudación. Eso aparece aí. Vostedes no IBI o que fixeron foi unha baixada pola súa argumentación e polo que ustedes falan de baixada, aunque realmente aparece nos documentos como unha subida, totalmente antisocial, que é o que vostedes venden algo totalmente diferente. Falan de que se baixan os recibos de contribución, e mire, en esa baixada non foi unha baixada progresiva, senón que foi unha baixada que hai recibos de valores dos máis altos que si se baixaron e dos máis baixos que si que se subiron. E iso é aí. Entón, estamos falando de algo totalmente antisocial e regresivo, que non era unha baixada progresiva. Nós o que pedíamos era a baixada ao mínimo que marca aí. Ben, tamén lle quería dicir, porque vostede tamén nos fala de un exercicio de coherencia. Claro, eu tamén lle pido que vostede analice todo en ese exercicio de coherencia. A historia é para todos igual, tanto para ustedes como para nós. É dicir, aunque foi Paco o señor Vilariño quen falaba de exercicio de coherencia, hombre, señor teniente alcalde, vostede en maio do 2015 en campaña electoral están aí o que pedía. Está aí o que pedía. Bueno, mire, está aí o que pedía. A hemeroteca está aí. Usted pedía a eliminación, pedía devolver incluso con carácter retroactivo, pois todo. Home, están aí as hemerotecas para velo xusto antes das eleccións. Entonces, mire, a nós de coherencia, hombre, analicen todo. E despois tamén lle quería dicir outra cousa. A situación económica é diferente. Está claro que en este momento, mire, os cartos que vostedes deixan de recaudar vía impuestos non caen do ceo, salen dos bolsillos dos veciños. É que non é vostedes, é que, vamos a ver, pero por favor, vostedes e nós. Isto é dos veciños de Lalín, en xeral. Non é vostedes ou non, ou nós. Pero por favor, señor alcalde, é o único que lle quero decir, porque a veces o que lle quero decir é que o que se deixa de recaudar queda nos bolsillos dos lalinenses. Queda nos bolsillos dos lalinenses. Queda nos bolsillos dos lalinenses. O que se deixa de recaudar queda nos bolsillos dos lalinenses. E despois, mire, vostedes falan de un desequilibrio. É certo que ao recaudar, ao ter menos recaudación, hai menos ingresos, pero vostedes tamén teñen que ter en conta de que no ano 2017 vai haber novas altas catastrales con este cambio e con esta actualización ou regularización que se faga sobre as... Sabes que estás facendo trampa. Sabes? Pero usted ten que deixar... A ver, usted tenme que deixar falar, este é un debate político. Sobre actuacións aparte... Este é un debate político. É certo ou non que vai haber unhas novas altas catastrales? Eu pregunto, eu non son... Mire, os expertos... Vostedes, eu fagolle esa pregunta. Se hai novas altas catastrales, lóxicamente vai haber unha nova fonte de ingresos tamén que pode compensar esa perda que vostedes falan aí. Falando
xa non do tema da contribución, sino no tema das plusvalías. Entonces, o que sí que está claro é que estes debates entre goberno e oposición sobre as plusvalías, está claro que, mire, é un quebradeiro de cabeza para os veciños o tema da plusvalía. O que pasa é que vostedes o que teñen que defender é unha suculenta fonte de ingresos a nivel municipal. Pero en este momento eu creo que o Concello de Lalín ten o fuelle suficiente pois para poder acometer o que nós lle estamos pedindo. Mire, intervención di que non. Mire, intervención o que puden eu ler no informe de intervención, se é o mismo que a oposición dispón del, o que se fala é que podría haber un desequilibrio. O que pasa é que co 15%. Podría haber un desequilibrio. Iso é o que leo eu textualmente. Digo, pero contéstame, co 15%, di, coa proposta podría do haber, goberno, verdad? Espere, pero deixeme falar. Ese informe que eu teño aquí pon que podría. Pero co 15 o informe pon que é legal. Non me vai contestar, verdad? Sí, voulle contestar. O informe pon que podría que existise un desequilibrio co que vostedes presentan a este pleno. En cambio, co que vostedes presentan sería unha maravilla. Pero espere. Mire, o Concello de Lalín, o que venderon vostedes que estaba económicamente fundido cando chegaron, antes de chegar, fai uns días, acaban de vender unha gestión fantástica. É dicir, nós estamos todos os plenos con modificacións de créditas basadas en remanentes. É dicir, eu creo que ten... José Antonio, pero espere, por favor, de verdade, pero déxeme unha cousiña. Contelle o pleno que é a regla de gasto, que vostede o sabe. Sí, hombre, eu sei. Contelle como afecta, porque vostedes, a mellor outro non o sabe, pero vostedes sí. Explícollo enseguida. Se quere, claro, se quere. Sí, mire, a regla de gasto é un instrumento de disciplina presupuestaria. E hai un principio claro, que é o principio de gestión eficiente. Vostedes o que teñen que facer é unha xestión eficaz e eficiente dos recursos que teñen. E se son bons xestores, pódeno facer. Dixémoslo fai un ano que a baixada do IBI e volvemos a decir agora. Moi ben, eu, é dicir, estamos argumentando, non se rematou. Os campamentos. Os campamentos, adiante. Perdón. Adiante. Despois, referente ao que decía o teniente alcalde, o tema dos campamentos. Nós non estamos en contra de que amplíen as bonificacións. Como vamos a estar en contra disso? Pero vostede sabe que o que non... Pero eu dixenlle que había unha subida dentro das tarifas dos campamentos. Os usuarios que non entran dentro dese abanico, súbeselle ou non. Aos que van ao campamento do mar, non. Os que van á escola de con comedor, que pagaban 50 euros por 15 días, súbelle a 65. E os urbanos? Súbelle. Os urbanos van igual, van por día. Súbelle. 3,5 Mire, señor Nicolás, súbese. Mire, nós o que lle decimos é que non estamos de acordo con esa subida. É certo que vostedes falan de unhos baremos, de familias con recursos, familias con menos recursos. Pero mire, todo o mundo sabe, e iso non é culpa de vostede, que un dos requisitos, unha das ferramentas que se colle para saber quen pode entrar ou quen non pode entrar, son as declaracións da renta. E mire, eu teño unha declaración... Bueno, pero espere, son as declaracións da renta. Son as declaracións da renta. Mire, já hai empresarios que pagan moito menos de declaración da renta que pago eu que son un funcionario público. Fagan unha gestión eficiente de inspección fiscal desde o goberno de España e atenden os empresarios. Home, é que me veña con esa demagoxia falando desto. Evidentemente, que declaración da renta... Pero non é certo que lle acabo de decir. Por iso, eu o que lle plantexo... Mire, señor Nicolás, non falo de demagoxia. Falo de que amplíen o abanico, pero o resto que non lle suban. Nada máis. Vamos a ver, José Antonio, para non subir
mantelo igual, en algún caso había que poñer, en vez de 3,5, había que poñer 3,3227, entendes? Entonces, o que se fai é un redondeo, pero o que sube é decir, para subir unha familia que vai pagar 5 ou 6 euros máis por ir 15 días, familia con recursos, 5 ou 6 euros máis, por ir 15 días un campamento onde come, de pagar 50, 60 euros, que por certo, unha escola de verán que vos non tiñades, que nos temos... Non falo da escola de verán, non falo dos campamentos urbanos. Os campamentos urbanos... Dígame vostede como valora... Os campamentos urbanos, pois mire, na quenda de campamento urbano prácticamente non influe, queda pre. Depende das quendas. Como que non influe? Depende das quendas, hai quendas que son de 9 días. Pasamos de, se o forratea días de 3 euros a 3,50 e non sube, está me dicindo eso? Non sempre influe porque non todas as quendas teñen os mesmos días. Por exemplo, se o 25 de xullo cae pola semana, non influe. Mire, porque hai festivos no verán. Non nos suba. Amplíe o abanico de bonificacións e non nos suba. Tiramos abaixo. Bueno, hai que tirar abaixo. Eu, cando unha familia teña que pagar, non teña recursos, lembrarelle que pasarei ata do pleno. Bueno, perdón. Este goberno que vira pola xente sube a cantidade destinada a campamentos nun 60% nun ano. Vale? Que non está mal. Eso que fixo este goberno, comparado con vostedes. Vale? E sin subir os ingresos, dedicando moito máis recursos sin subir os ingresos, facendo unha escola de verán que vale 19.000 euros que vostedes non facían. Veña, va, vamos a ver. Varias cousas, varias cousas antes de darlle a palabra ao concelleiro non escrito. Miren, eu creo que o que pretenden vostedes, estou falando en termos políticos, vale? Que ninguén o tome como nada personal, termos políticos. É unha especie de declaración de guerra contra as necesidades dos veciños de Lalín. Eu o contemplo así. Este goberno contempla así. Non, digo porque... Perdón, discúlpeme que estou no uso da palabra. Se vostedes, despois do que acaba de decir aquí intervención, falando das moitísimas limitacións que habería aceptando a súa proposta, os veciños de Lalín non van a poder ter investimentos como necesitan a día de hoxe, evidentemente o que están demostrando é que lles importa máis a súa política partidaria que os intereses dos veciños de Lalín. E falo en termos políticos. Non? Saben vostedes que en Madrid, que últimamente gustalle moito falar de Madrid, va a haber un recorte de 5.500 millóns. Estáse debatindo, según di a revista Expansión, que non é Mundo Obrero nin Sermos Galiza, estáse debatindo se vai haber un recorte de pensións ou unha subida dos impostos, non? Espero a ver que van a decir vostedes aquí no pleno cando isto se produzca, non? Se van a estar contentos, que digan, bueno, será Montoro, ainda que den que Montoro seguramente non siga, e vai ser un superministro de guindos, bueno, todo isto. Ao final sale todo o mesmo tronco, polo tanto, isto é o importante. O que sí me gustaría saber, e se vostedes creen, non é que me importe a resposta, pero se vostedes creen que alguén en Lalín vai pensar que vostedes son os grandes beneficiarios das baixadas de impostos aos veciños de Lalín e non nós, non? Isto creo que evidentemente non o va a querer absolutamente ninguén. E vostedes agora mesmo, coa nova correlación de forzas que hai neste momento no pleno, teñen esta estrategia necia en termos políticos de ou nós ou nada. E isto teñen que saber os veciños. Están demostrando todos os días, non? A maior, dixeron os meus compañeros de goberno, a maior baixada de impostos da historia, como decía o meu avó Luís, xa se dixo moitas veces aquí, o que é medible non é opinable. Isto é evidente. Nós, en tempos de... Ainda non están ben as arcas nas familias, nos petos, non nos dedicamos a facer concellos e meter 17 millóns de euros en facer concellos novos. Isto, xa yo digo, nós baixamos os impostos aos veciños. É o que estamos facendo. E para rematar, antes de pasarlle a palabra ao concelleiro non escrito, só ler rapidamente o texto do informe de intervención, literalmente, que di, tendo en conta a proposta de modificación de ordenanzas para o 2017 na que se propón, entre outras cousas, baixar o tipo de IBI urbano do 0,46 ao 0,40, decisión deste goberno, e a baixada do tipo de gravamen no imposto de incremento do valor dos terreos de natureza urbana que implica unha disminución da cuota tributaria do 15%, decisión deste goberno, o que suporía, no caso de aprobarse, reducir o límite da regla de gasto, cousa que vostedes obvian, sei que non por ignorancia no caso de José Antonio seguro, e seguro que máis xente o sabe tamén, non teño dúbidas,
Dice, no caso de aprobarse, reducir o límite da regla de gasto, artigo 14.2, en aproximadamente 493.600 euros, o que complicará a posibilidade de incorporar remanentes cumplindo coa normativa da estabilidade orzamentaria e sostenibilidade financiera. Isto co 15%. Está advertindo intervención que co 15% vai haber dificultades. Co 100% xa me contarán vostedes a onde están intentando levar as necesidades dos veciños de Lalín. E remato con este párrafo que di esta demora, señor secretario, digo por si quere que conste en acta, esta demora podería levar aparellada un incumprimento dos prazos fixados pola lei de morosidade e, así mesmo, podería incidir negativamente no cálculo do período medio de pago a proveedores, coas conseguintes obrigas por parte deste Concello de dar conta dos incumprimentos, no seu caso, dos plazos fixados pola normativa vixente ao Pleno da Corporación, así como a Administración do Estado. E isto, en caso de producirse, non é culpa das propostas do Goberno de Lalín, senón das propostas dunha oposición que se basea en ou nós ou ninguén. Señor Concelleiro, non ha escrito. Vou empezar por como estábamos falando ahora. Creo que tal como está o pleno ahora mismo, e aventurarse moitísimo, e ademais a Marta é unha persoa que creo que está tremendamente preparada para facer esta labor, pero creo que ca nova representación que ten o pleno é difícil poder decir si vai haber estes problemas tan acuciantes que se din, porque noutros momentos sí que di Tesorería que hai marxe de estabilidade para estar estables, non? Fora deso, para empezar en positivo, quería empezar a exposición mencionando algunha frase, pero vou intentar ser o máis positivo e o máis respetuoso con todo. No tema da escola de verán, creo que se fixo un bo traballo desde o Concello, na xestión, este último ano. Creo que o PP aí está tremendamente errado. Creo que é moi difícil poder chegar a eses campamentos que se propoñen desde a Xunta coas instalacións e que a economía que demandan estas instalacións. Creo que foi unha xestión boa e creo que aínda se pode mellorar. E como se pode mellorar en positivo, creo que en pleno quería deixar mencionado que me gustaría ter, para seguir tendo fresca o período anterior, o ano anterior, e para seguir estudiando o tema, queríamos ter un estudio económico do catering, que é un tema tamén moi manido en moitos concellos de Galicia, e creo que tamén teríamos que traballar por aí, o Goberno, e tamén lle fago o convide ao PP, a parte da oposición que representa, para intentar estudiar a viabilidade de, por exemplo, no comedor escolar ou en certas cousas, de ver que certos contratos poidan quedar, si é posible legalmente, que certos contratos poidan quedar en empresas de Lalín. Unha vez dito isto, chamo o diálogo e sabedes que tedes o meu apoio positivo para todos os campamentos do verán. Obviamente, empecé a disertación falando de que non quería mencionar algunhas palabras ou tal, bueno, por non as vou facer. Sí que a plusvalía é un imposto socialmente injusto e eu, despois de escoitar todo, vou intentar representarme a mí mismo, ves? Ao final dixen o que non quería decir, pero vou intentar representar a mí mismo e quizá que a miña familia, quizá que a todo aquilo que levas vivido desde fai uns anos. A min costaríame moito chegar á miña casa e xustificar que eu non baixo este imposto. Sei que se está facendo moitísima política con isto, é normal que se faga, porque parece que os medios de prensa van vender desto pois unha magna obra que nin o PP se pode, estou de acordo co Goberno, nin o PP se pode apoderar desta decisión, pero eu representándome a mí mismo, a xente que non está, e a xente que lle vai pasar o que nos pasou a algúns, pois, aínda que sea un gesto moi pequeno, sí que é un gesto de legislar. Para min é un xesto de legislar,
escoitei, leín cousas, artigos, e creo que ás veces estamos falando de intentar legislar aquí no Concello cando non podemos. Este sí que é un tema bastante importante. E como é bastante importante, anuncio o meu voto para apoiar a proposta do PP, polo tanto, en contra do Goberno. Por que? Pois porque non vexo risco. Eu non quero antepoñer conversas que poden vir no futuro, pero temos indicios, a xente que me asesora, de que sí que hai máis cartos en tesorería e en certos apartados que vai haber que falar deles, non? Entonces non é preocupante que pase isto. Polo tanto, si temos que falar, tamén quero xustificar, señor alcalde, con todos os respetos, porque estáme tratando ben, pero quero xustificar que xa houve un pequeno detalle no pleno sobre a miña abstención nunha das obras que se levaban a pleno, non? E xusto, é curioso que xusto foi nun apartado cultural. Polo tanto, como foi nun apartado cultural, creo que... Estás equivocado. Non, estou equivocado. Sigue por onde queiras, pero estás equivocado. Vale. Se non se dirixía a min aquel... Bien, de acordo. Creo que cando me dirixo son bastante directo. Vale, pois, entón, eu intento ser consciente de que este é un tema moi importante, pero vense que se fan xestos. Eu estou facendo xestos desde a miña acta, eses equipamentos culturais e outras cousas que eu critiquei que poderían ser criticables e poderían non ter por que estar gastadas este ano en cultura, pois poderían saber levado hacia outros lados, vale, non me preocupa, no seu momento debatiremos as cousas hacia que lado van, debatiremos cal é a cultura propia da nosa localidade, eso é outro debate que virá no seu momento. E entón, vendo que os ingresos que hai por plusvalía tampouco se disparan tanto, vou facer unha apuesta hacia o PP a ver eso das altas catastrales, a ver hacia onde vai ou non vai. E ese apoio vai ser aí. Pola miña parte, quero tamén deixar dito a pregunta, é dicir, os fondos exteriores poderían, na regla de gasto, sí que suman, non? Eu, cando estou intentando avanzar todas estas obras, pois entendo de que hai intención pola miña parte de subir a regla de gasto. Por iso tamén quero facer a pregunta de se me vades mandar un informe sobre os remanentes que quedan e se podemos darlle máxima urxencia a gastar estes remanentes nestes 2 meses que quedan, que se me resposta a iso, unha cousa que pido. E fora isto, non teño nada máis que decir. Bueno, quero felicitarlle pola súa argumentación, que eu creo que foi moi significativa, está moi ben argumentado. Eu creo que te equivocas porque os fondos europeos non suman na regra de gasto. Non dixen eso, dixen si se pode buscar fondos exteriores de outro lado que despois poidan computar na regla de gasto. Subvencións? Ingresos que cheguen desde a Xunta, desde a Diputación. Eses gastos non computan na regla de gasto. Todos os ingresos de outras administracións públicas non computan, pero sí que computa a aportación municipal. Vale, esa era a pregunta que quería facer. Perdón, se lle fago unha pregunta, contéstame. Sí. Vale. Para vostede que é a regla de gasto? Se me quere contestar, vamos. É o techo onde podemos chegar a gastar, que o impoñemos nós. Desde cada gasto que fagamos e hasta onde chegamos, non? Vale, é o que quería oír. Tere, queres dizer? Unha cousa é remanente e outra cousa é a regla de gasto. Non ten nada que ver. O remanente non nos afecta a regla de gasto, no sentido de que despois podense incorporar ou facer cousas, pero que unha vez que o techo está aí fijado na regla de gasto, dá igual o remanente que teña. Son caixas independientes. E se Marta Ocho quere explicar máis técnicamente, pois...
regla de gasto é un límite máximo de gasto no que se computan todos os gastos que faga o Concello do capítulo 1 a 7, excepto o capítulo 3 de intereses. Neses gastos non se contan os gastos que veñen financiados de outras administracións públicas. É dicir, os cartos que che veñen dados para subvencionar servicios sociales ou para subvencionar unha obra por parte da Xunta ou da Diputación non forma parte do gasto computable na regla de gasto. Sin embargo, as aportacións municipais sí que forman parte. Nós podemos ter moita tesourería, como é o caso, e sin embargo non poder gastalo. Salvo en amortización de débeda. Vale, é verdade que hai apartados que se gastaron no ano pasado que este ano non vai. Poñamos por caso, polo Parking Europa, esa economía que hai aí non vai estar asignada por ahora a ninguna gasto ni nada, non? Pero que son cousas distintas. É dicir, unha cousa son os créditos orzamentarios. Os créditos orzamentarios, nós, cando prorroguemos o orzamento do 2016 para o 2017, hai determinados créditos que non se incorporarán, porque rematan no 2016. Sin embargo, o que queiramos gastar con ese millón de euros, o que queira gastar o grupo de goberno con ese millón de euros do parking, sí que vai a computar na regla de gasto. Entonces, sí que podemos... Na regla de gasto, sí. É dicir, se o gastades, incorporarase a través de remanentes e incumplirase seguramente a regla de gasto. A última pregunta, que tamén creo que o tema do ENIL, por exemplo, o plan de conservación, está feita unha retención para os gastos do ENIL nalgún sitio ou está contemplado de que eso? Non, de momento non hai plan de mantemento, entón non hai custes valorados. Moitas gracias. Bueno, vamos a pasar a votar. Eu quero dicir unha cousa porque é a miña obriga. Pareceme extremadamente grave entrar en un debate económico sobre centos de miles de euros dos veciños de Lalín, demostrando non ter... Non lle vou dar máis a palabra, sinto. Demostrando non ter nin a máis mínima idea destas cuestións e recoñecendo. Pareceme extremadamente grave isto, pero que cada quen pois teña a súa responsabilidade diante do pobo de Lalín. Señor Vilariño, quería falar un minuto, non sei se por alusións, entendo. Non, algo máis ou non? Vale. Procedemos logo á votación. Pois como queira o pleno, a mí dame igual, o sea que... Ordenanza, deixa de plusvalías para o final e se decae vai a moción do Partido Popular. Votos a favor do IBI. Punto número 2. Pasamos ao 3, que son as de auga e de sumidoiros. Podemos facerlas conjuntamente? Sí. Están de acordo? Votos a favor? Seguinte punto. Ordenanza reguladora da tasa por aproveitamentos especiais da vía pública con caixeiros automáticos e outros elementos análogos adosados aos edificios e con acceso directo desde a vía pública. Votos a favor? Non, fala dos caixeiros. Dos caixeiros. Seguinte punto, por favor. Perdón, pois vamos a votar esta. Votos a favor? Votos en contra? Abstención, Grupo Popular. Seguinte punto. Se abstén o Grupo Popular, sí. Ordenanza é a ordenanza reguladora do prezo público da emisora. Votos a favor? Votos en contra? Abstención, Grupo Popular. Seguinte punto. Votamos conjuntamente a normativa dos campamentos e o prezo público, non? Sí. Votos a favor? 11. Votos en contra, Grupo Popular. Seguinte. O parking Aldea Grande, votamos conjuntamente o regulamento e a derogación do prezo público e a aprobación da taxa. Votos a favor? 11. Votos en contra?
Abstención, Grupo Popular. Seguinte punto. Se quedan. Ahora vamos coa plusvalía, entón, non? Sí. Pois como votamos sobre a plusvalía? Primeiro... Entón, primeiro a proposta do Grupo de Goberno. Pero eu creo que é mellor votar a proposta do Partido Popular e así acabamos antes, non? Grupo de Goberno. Proposta do Grupo de Goberno. Votos a favor da proposta do Grupo de Goberno. 10. Votos en contra. Oposición. Non sabía nin como describilo. Seguinte punto. A moción do Grupo Popular. Votos a favor da moción do Grupo Popular. Estabanlle mirando de... Estabanlle mirando de reollo, digo. Algún, que xa o vin. Votos en contra, Grupo de Goberno. Moi ben. Seguinte punto. Ah, sí. Aquel que acordáramos ir por urxencia, vale? O do material, para introducir 4 equipos máis, non? Para nenos, para bebés. Votamos primeiro, entendo, a urxencia, non? O que vostede me diga. Votamos a urxencia. Votos a favor da urxencia. Entón, agora votamos a modificación. Votos a favor. Unanimidade. Moi ben, seguinte punto. Punto número 5, dación de conta do decreto da alcaldía en funcións e da resolución da vicepresidencia do Padroado Cultural, ambos de data 30 de setembro de 2016, por los que se declaran indefinido o personal do Padroado Cultural e do informe emitido conjuntamente polo secretario e interventora municipal, tamén de data 30 de setembro de 2016. Moi ben. Quen dá conta deso? Veña, veña. O secretario. Bueno, presidente. Sí, que os explico de qué se trata. Bueno, vamos a ver, aquí hubo una denuncia dun sindicato sobre a situación laboral de algúns dos traballadores do Padroado Cultural de Lalín. A raíz do expediente, a Inspección Laboral rematou cun requerimento a este Concello para que se declaren indefinidos unha serie de postos. Para ello, hubo unha proposta da Concellera Delegada, hubo un informe conjuntamente do Secretario de Interventora e posteriormente ditouse un decreto levantando ese reparo e acordando a la mayor rapidez posible o exercicio de acciones judiciales no sentido de impugnar ese requerimento en vía contenciosa administrativa. E de eso se trata, de dar conta do requerimento, do decreto levantando o reparo ás cuestións que cuestionaban o señor secretario de Interventora e posteriormente impugnar sin prejuicio que posteriormente o Consello de Administración ratifique ese proceso contencioso contra ese requerimento. ¿Quedan enterados? Sí. ¿Algo que decir a este respecto? Sí, en principio es una dación de conta. Moi ben. Seguinte punto. Punto número 6. Comparecencia do señor alcalde a petición propia para dar conta das xestiones e medidas que se están a adoptar para a regularización da situación dos empleados públicos contratados en fraude de lei. Perdón. Moi ben. Pois paso a dar conta da comparecencia a petición propia dunha situación que ten a este goberno moi preocupado polas consecuencias, evidentemente, moi preocupado,
paso a relatar para que o pleno os cidadáns de Lalín o saiban. A día de hoxe, como acabamos de ver no anterior punto, 13 persoas do patronato pasan a condición de indefinidas despois de decir a Inspección Provincial de Traballo e Seguridade Social de Pontevedra que levaba unha serie de anos unha situación de irregularidade. Vou a ser moi concreto nas cifras e non me vou a meter en posibles culpas ou non culpas. Eu creo que isto vai ser xulgado despois en función do que estou dicindo. Acabamos de aprobar unha disminución de posibilidades por parte do Concello de Lalín de investimentos nos veciños e agora topámonos con unha auténtica bomba nuclear que temos no Concello por parte da situación dos seus traballadores en función do que nos din que temos que facer fronte a partir de hoxe. É unha auténtica bomba nuclear. Eu creo que é a cuestión máis grave desde un punto de vista económico que afecta ao Concello de Lalín probablemente nos últimos 10 anos. Paso a relatala e, dende logo, eu creo que non é para estar precisamente tranquilos. E as que nos corresponde neste momento gobernar, porque vexo que en outros lares, ao nivel de responsabilidade de outro, non digo peor, digo que outro, tennos moi preocupados porque isto supón a posibilidade de unha das crises máis importantes da historia recente do noso povo en función dos datos que vou a pasar a relatar. E non estou exagerando absolutamente nada. Quero decir que solo en atrasos, o que se nos... Non sei que ten os teléfonos aí... Solo en atrasos, o que son trienios, etc., en cuestións de patronato, o Concello vai ter que facer fronte a 60.000 euros. Estos son os datos que nos pon. E a incorporación, precisamente, dos traballadores deste patronato, a este patronato, supón, directamente está confirmado por intervención, ademais, 200.000 euros máis. Estamos falando xa en este momento de 260.000 euros máis que no patronato supón o pobo de Lalín a irregularidade, según di Inspección de Traballo, da situación dos seus traballadores. No resto de traballadores, paso a relatar, son 34 traballadores máis 4 interinos. A incorporación, o cálculo, se non me contradí a interventora, porque ainda non está pechado a cuantía, pero polo que estemos falando non vai a ir en moito máis ou menos, estamos falando de 600.000 euros máis. Quero decir que, según os datos que nos pasan, a situación absolutamente irregular de traballadores no Concello de Lalín, en algúns casos, dende o ano 1990, pode supoñer cerca de 1 millón de euros ás arcas públicas en función da regularización imposta pola Inspección de Traballo da Seguridade Social de Pontevedra. Este é o pastel envenenado que se nos deixa. Esta é unha situación extremadamente grave, con casos dende o ano 1990, varios casos onde non se identifica siquiera a obra a realizar, según di a Inspección de Traballo. Temas como socorristas que chama a atención a prórrogas dende 2009 para realizar diferentes servicios e cando finalizan esta obra o servicio sígueselle prorrogando. Que hai casos numerosos nos que se están traballando, ten prórrogas, pasan a percibir prestacións por desemprego e posteriormente volven a traballar aquí. E a verdade que quere que lles diga, dá a sensación de que é curioso que en algúns tribunais en tempos, por certo, era legal, había unhas medias de 2 concelleiros para poder atender estes tribunais, insisto que é legal, polo que eu sei, ou polo menos en aquel momento era, casos dende 1990, prórrogas 5, 6 prórrogas, absolutamente irregular, según di o texto do requerimento. E tamén, para rematar e despois pasar ás preguntas, porque eu creo que son conscientes da gravidade, preguntarme a min mesmo, trasladar a opinión do Goberno
de se en Lalín había cidadáns e veciños de primeira e de segunda hora de poder acceder a postos públicos. Non é unha afirmación, é unha pregunta que fago. O deixo no aire, porque seguramente os principios de igualdade, mérito e capacidade ao mellor en Lalín pois non estaban ao día a día. Pregunto, non afirmo, en función, dende logo, do que di aquí o texto de requerimento da Inspección Provincial de Traballo. En resumo, 1 millón de euros. Estou comparecendo eu, pero creo que ao mellor non era eu a persona que tiña que comparecer para unha cuestión desta gravidade extrema que hipoteca en grande parte o futuro inmediato do pobo de Lalín. Estamos intentando negociar, como saben, temos presentado recursos, estamos xa traballando na RPT para este ano, xa empezamos as primeiras reunións, e a verdad que asusta esta situación. Mentres, ao mesmo tempo, sen ningún tipo de... en contra de informes de intervención, ademais, bótase quitar posibilidades de recursos económicos para facer fronte, entre outras cousas, a esta situación. E insisto que seguramente non era eu quen tiña que estar aquí comparecendo, sino membros do goberno anterior, quen fose, para explicar o porqué das cousas. E non estou acusando, estou dicindo para pedir explicacións, porque o mellor todo o que din Inspección Provincial de Traballo do que pasou e todo o que din os servicios económicos desta casa do que hai que facer fronte, ao mellor non se corresponde coa realidade, pero ten pinta de que sí. E estou xa como alcalde francamente preocupado. Francamente preocupado co que pasou nesta casa durante anos. A mí gustaríame saber se no goberno anterior tiñan constancia ou non do potencial risco de todo isto, ou estamos atopando porque houve un recurso dun sindicato en esta situación, pero que sí é impepinable é que seguramente os 260.000 están confirmados, pero o resto é o cálculo que estamos facendo, que seguramente o pobo de Lalín está de novo hipotecado por unha xestión que me gustaría que se aclarase da situación laboral de lalinenses que ao mellor tiñan dereitos adquiridos por riba do que tiñan outros. Dito iso, paso a respostar as preguntas que o Pleno considere necesarias. O Concelleiro non ha escrito, non sei se quere preguntar algo a este respecto. Non ten nada que decir do que acabo de decir, de 1 millón de euros. Digo, se quere decir algo. Se non quere, non é. Que nada, vale. Seguinte... No, que nada, sí, pero é que non o vou decir xa... No, diga o que queira, por favor. O que queira. Eu estou tratando con máximo respeto. Eu estou a favor da regularización que se fixo do personal. No, pero esta non é a cuestión, hombre, a cuestión é outra. Nada máis, bueno, ben. Adiante. Ben, como empregou un tono cordial, eu vou facer o mesmo. Eu vou facer o mesmo e vou ser recíproco. Ben, o problema das contratacións non en Lalín, senón en todas as corporacións locais de España e fundamentalmente de Galicia, é que os concellos eran como un queixón de xastre, donde o que non quería facer, e ten vostede razón ao afirmar, que o mellor a comparecencia debía ser miña e non de vostede. Non dixo súa. Non, pero ten razón. Quero dicir que ten razón ao afirmar eso porque é certo. Quero dicir tamén que estamos en un... Eu vou ser o máximo flexible, porque pola gravidade do tema, quero dicirlle que sabe como é a comparecencia. Vostede o que tiña que facer era preguntas e non comparecer vostede. Digo que pola gravidade... Non se preocupe, cambio de tocata. Escoíteme, por favor, escoite. Pola extrema gravidade do que acabo de contar, eu, con moito gusto, escoito todo o que vostede teña que decir. Pero estamos en unha comparecencia. Claro, pero, mire, se eu teño que facer preguntas a vostede, e como máximo responsable do goberno dos anos anteriores non podo dicir nada, non ten o eu non dixen eso, eu dixenlle o que é unha comparecencia e que dito eso, máxima flexibilidade como vostede queira, de acordo? Pois eu o que lle quero dicir é que os concellos que éramos sempre o queixón de xastre de calquera administración, porque éramos a cincenta ou como se queira chamar, da administración, de calquera administración, autonómica moitas veces lavabas as maus, a estatal non lle correspondía, e a provincial, que tamén é local, pois colaboraba sempre, pero sempre subvencionando. O problema é que se querías montar algo distinto e algo que valera a pena,
moitas veces non tiñas cobertura digamos, co sistema que estaba montado e había que buscar subterfugios sempre intentando non incurrir en ilegalidade, sempre, para sacar para diante certos proxectos. Iso ocorreu precisamente a que eu, un alcalde que cos defectos que pudera haber tido con bastante experiencia, cando fui un presidente da Federación Galega de Municipios e Provincias, plantexei o pacto local para acabar con isto. Un dos motivos era que nós éramos a cincenta das administracións. Bueno, non sei como se di en galego. A borralleira. Non, ten un nome, pero non me acordaba. Bueno, pois non me sale ahora, pois mira que o sei, pero non me sale ahora. Entón, eu dixen, vamos a acabar dunha vez con todos, por todas con isto. Vamos a presentar un pacto local que a Xunta se faga cargo do seu e que os concellos nos fagamos cargo do noso. Porque é moi fácil dicir que ten que haber un conservatorio que che den un grado medio como nos deron a nós para xestionar e logo que non che den cobertura económica, algo que quitábamos da Diputación é algo que nos dou puntualmente e nos lo quitou como se foran o Guadiana a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia empezou subvencionando forte os conservatorios para terminar non subvencionando prácticamente nada. O cal é injusto, e por iso bravamos en hebreo. Se vostedes van ao pacto local, verán que todos eses problemas que nos, a maioría dos concellos, porque isto non é un problema de la lei, é da práctica totalidade dos concellos e diputacións, da práctica totalidade. En maior ou menor medida foron regularizando. Eu sei a regularización que houve, por exemplo, na Diputación de Pontevedra. É que sempre de acordo normalmente cos sindicatos e máis co propio goberno provincial. Que ocorría aquí? Que aquí, cando montabas un servicio que non era propiamente municipal, pero que entendías que era bo para o teu concello, tiñas que montalo da forma que a lei che permitira. E ao final ocorría case sempre por parte de que outras administracións che daban cartos durante o tempo e logo che retiraban, donde nós tiñamos un problema. Pasou fundamentalmente no tema do conservatorio e o caso máis grave que lle pasou aos concellos galegos foi Curgrumir, que agora son os GES. Subvencionaron durante anos, chegaron a subvencionar o 100% dos Grumir. Nós tivemos o Grumir subvencionados durante moitos anos. E chega de repente a Xunta empeza a baixar a subvención hasta que de repente, pois prácticamente deixa reducida a mitad. Incluso menos da mitad. Que ocorría? Que nese momento calquer Grumir que denunciou ao Concello estaba fixo. Estaba indefinido, non fixo, estaba indefinido. Por que? Porque había contratado en base a unha subvención que estaba dando todos os anos a Xunta de Galicia. E ocorreu eso con servicios sociais. Dábanos de repente técnicos para o CIN. Moi ben, señores alcaldes, vostedes metan o CIN, que nos pagamos o 100%. Cando deixan de pagar? Entón dixe intervención, oiga, pero que o CIN que antes pagaba a Xunta de Galicia o 100%, agora temos que pagalo nós. E nós non temos esta plaza creada, polo tanto temos un problema. Reclamación á Xunta de Galicia, non é meu problema. Pero o traballador, se o botabas á rúa, iba a unha reclamación por vía xudicial e daballe razón na práctica totalidade. Eso non pasou na LIM, pasou na práctica totalidade dos concellos galegos. Nós non somos nin millores nin peores. Eu podo asegurar a vostedes que eu non contratei nunca a ninguén donde tuvera un reparo suspensivo por parte dos técnicos da casa, porque quedaba sin contratar e punto, e anulabas o servicio. De feito, recordo unha operación moi dolorosa que tivemos que botar case 15 ou 20 persoas á rúa, hai agora, que haberá, 3-4 anos. E foi por eso precisamente, porque eu tiña un reparo suspensivo, foi por eso. Pero ese é un problema donde os concellos que somos a administración que máis perto estamos do cidadano, nunca se nos dou as ferramentas, nunca, e a día doxe ainda non se dan, para ter unha independencia, e si nos crearon problemas. Crearon os problemas en servicios sociales, dándonos POCIN, dándonos técnicos sociais, crearon uns problemas en protección civil, dándonos o Grumir, agora temos o tema dos GES, e moitos concellos que despediron o GES, os Grumir que había antes, íntegramente, como foi o caso de Bayona, a condena foi de que esa xente estaba indefinida no concello. Todo por un problema dunha subvención que che daba, en plan cuco, a Xunta de Galicia, e que eu protestei enérxicamente, donde te metían nun fregado subvencionándoche plazas e logo despois de repente iban che mermando a subvención ou incluso, en moitos casos, quitándola. Eso foi o que nos levou precisamente a isto. Pero eu pregúntome, podolle facer unha pregunta a vostede, xa que estamos en este tal.
Vostede é consciente de algunha prórroga de ano en ano de contratos de obras con acordos de Xunta de Goberno sen formalizar o contrato escrito? Baixo o seu mandato, sí ou non? Eu aseguro que eu non son consciente, pero que Non é pode haber, consciente. non digo, eu non digo que non. Eu digo que eu Voulle non son demostrar consciente. voulle demostrar eu que sí que era consciente. Eu aseguro que ningún contrato que tivera un reparo suspensivo o firmamos. Ningún contrato que tuvera un reparo suspensivo o firmamos. Eu miramos toda esa documentación. Xa sei que os miraron. E sabe Teñen que... todo o dereito do mundo. Eu só lle digo... E digo que tamén sabe que sei que o que se miraba basicamente era que a intervención lle dixera se había posibilidades de crédito para eses postos de traballo. Eu estaba acabando a miña argumentación, ou se quere termino, estou prácticamente acabando e despois respóndolle o que vostede queira. Dicíalle que aquí o caso máis significativo é que o que acaban de regularizar agora, quinda que foi da forma que foi, eu entendo que probablemente habría poucas de facer de outra maneira co patroado de la LIN. Nos creamos un conservatorio, había moita afición á música, e hoxe eu creo que eu sinto-me orgulloso de que la LIN exportou músicos por toda a xeografía española. E se fora que a norma tal e como está, onde a Xunta nos dá competencias, pero nos dá recursos, dificilmente poderíamos facelo. E asegurolle que os concelleiros que estuveron ao frente do padroado cultural sempre estuveron intentando aforrar para as arcas municipales o máis posible e dar o servicio. Chegamos a conveniar con outros concellos como Chantada para poder dar clases e para poder abaratar o custo dos profesores. Aquí houve un montón de concelleiros no grupo noso, donde se ocuparon precisamente Está sendo polos cerros de dúbida, vostede o sabe, por favor. É que estamos falando... Fale, se quere, das cifras que acabo de poñer encima da mesa, que lle parece, por que, ata que punto cree que vostedes son responsables políticos ou non. Eu non o estou afirmando, estou preguntando, porque ao final a comparecencia polo que vexo é ao revés. Mire, nesta vida, cada un é responsable do que é. E iso, cada un, políticamente, cada un podelle votar a culpa a quen queira, cada un pode votar a culpa a quen queira, e cada un dará as explicacións oportunas. Eu estou dando as nosas. Eu non me arrepinto para nada, pero para nada, do labor que fixemos co padroado cultural. Moitas veces tiñamos problemas para contratar os profesores, sí, e fomos contratando da forma que mellor pudemos para sacar para dentro o conservatorio, pero o resultado aí está. Hoxe la LIN é un punto de referencia obligado no eido musical. La LIN é Pontareas, e se non fora por eso non poderíamos ser capaces. Que hai que regularizar agora unha serie de profesores? Sí. Que como facemos? Que como facemos? 1 millón de euros. Económicamente, eu aseguro a vostede que non vai a costar eso. O que pasa é que eu teño que ver os datos, perdón, eso digo vostede. Non o digo eu, digo os servicios económicos, perdón, quede claro. Eso xa se verá. Eso xa se verá. Eu quero ter os datos encima da mesa porque, desde logo, eu non estou de acordo en que eso coste 1 millón de euros. Señora interventora, non estou de acordo. Perdón, unha cousa, os 200.000 solo do patronato están confirmados, verdad? Me parece. Os 200.000 do patronato están calculados, sí. Vale. Digo por si lle vale de algo. Eu digo do patronato. Eu digo os 200.000 do padroado... Mais 63. Perdón, os 200.000 do padroado, eu asegurolle que desde esta casa se aforrou bastante máis, co sistema que puxemos en marcha porque non podía haber outro daquelas. Estou seguro que sí. Mire, volle decir que sí. O que quero que me diga é como pagamos isto sen ter ingresos... Non se preocupe, eu asegurolle a vostede que o Concello de la LIN non vai ter problemas para afrontar eso. Aseguro a vostede. Mire, os técnicos da casa... Pero en base a que mo asegura? Perdón, os técnicos da casa... En base a que mo asegura? Ciencia ficción. Déxeme... Como vamos a pagar 1 millón de euros... Quero explicar. Adiante. Mire, os técnicos da casa, cando fan informes económicos, por norma, sempre son moi conservadores. E despois ocorre que, de repente, sin un contar, aparece 1,5 millón de euros de remanentes. Sin un contar, aparecen 3 millóns de euros de remanentes. Vostede cree que se pode gobernar así, de verdade? Déxeme argumentar. É verdade, é que se me interrompe non podo argumentar. Quero dicir, eu asegurolle que non imos ter ningún problema para regularizar o persoal. Creo que non imos ter ningún problema. Pero o movimento, como se mo están dando, xa se verá. O mellor ten razón vostede e o mellor teño razón eu. Eu prefiro non tela. Eu digolle... Prefiro non tela, de verdade. Eu dígolle que non costa 1 millón de euros nin por asomo
regularizar Pero en base a os que? contratos. En base a que me di eso? Pero- Para estar eu tranquilo. Mire, Quero dicir, que explícolle. o Gallá teña razón. Eu En base a teño que que? ter, mire, Porque eu estou mire, dicindo que din os técnicos, Pois eu vou non dicir, eu. mire, eu teño que ter os datos encima da mesa, cotexalos, ver, e despois podo dar unha resposta. Eu non teño datos encima da mesa. Non, pero se me entón acaba de non decir que podo está seguro que non. Eu dígolle que os técnicos din eso. Non o inventa o alcalde salindo do despacho de vou decir 1 millón. Non. Mire. E vostede, na súa sabiduría, que non a dubido, di que non. Mire, En base a que? En base a que? Eu podo asegurar que esta casa, que é o Concello de Lalín, e que é de todos os lalinenses, no caso do padroado cultural, que é o que primeiro regulariza, asegurolle que se fixo todo o que se pudo para ter a estrutura que tiñamos. E asegurolle que intentamos sempre regularizaste vos porque vos tocou. Tamén a mí me tocou. Mire, cando eu cheguei aquí... Durante 20 anos non fixeche mire, nada. Voulle explicar. Non ter vergonza aí, pero mire, por favor. se me interrumpe, mire, cando eu cheguei á alcaldía, sabe unha cousa, no ano 90 paguei as expropiacións do campo da feira, que había feito lixo. Que lle parece? Moi ben, No, pero que lle parece? No, pero non é aí, pero quero dicir que é bonito, normal. que A ver, decoro, o que quero dicir que é calidade para un senador. A ver, pero que por favor. mágoa. A ver, pero vamos a ver. Pero por favor. Pepe, Vamos a ver, Pepe, mire, eu creo que non, os Pepe, tempos, unha cousa. os Eu tempos, pidoche de corazón. Sabes que hai límites, vale? Acabas de decir de licho, creo que absolutamente necesario. pero non o digo en plan malo, a ver, porque No, dixe en houve plan ben, sentencia. sí. No, a ver, Sí. vamos a ver, mire, quero dicir que cando se expropiou o campo da feira, houve xente que non aceptou, como houve recursos, e chegou ao Supremo. E ao chegar ao Supremo, pois houve que pagar cando había que pagar, punto, como ahora. Hai que regularizalo ahora porque non se regularizou antes. Pois porque sí, porque hai que regularizalo ahora que cando hai un mandato. Vexo que a estrategia... Eu asegurolle que se tuvera como a vostedes, un mandato encima da mesa intentaría arreglalo. É que cada un ten que arreglar o que goberna, ten que arreglar o que lle toca en cada momento. Pero dase conta do que Nin está máis nin menos. De verdad. Nin máis nin menos. O sea, cada un... entón a pregunta directa é, a ver como digo, en caso de que se confirme unha cifra cercana a 1 millón de euros, Non o sei, poñamos datos encima da mesa. Estoulle plantexando unha hipótese. Déixeme plantexarlla, por Pois eu favor. direille que ten razón ou non. Nada máis. Pois tiña razón, vale, veña, seguinte punto. É o que me vai dicir. Pero entonces que lle vou dicir? Que si 1 millón de euros sin ter un triste dato encima da mesa? Que se teñen algún tipo de responsabilidade política en isto, considera, en deixar un pufo de 1 millón de euros potencialmente aos veciños e veciñas de Lalín. Esta é a pregunta. Mire, se a considera, nada máis. En absoluto. En absoluto, vale. En absoluto. Pois É esa máis, resposta, en absoluto. defendo a nosa xestión. É máis, considero a brillante nese terreo. Vale, E nos... eu pregúntolle entón, veña, porque estamos facendo as comparecencias ao revés. Vostede Pero tiña... entón pida a miña comparecencia, comparezco outro día. Pero non pode comparecer. No, pero contésteme se tan amable. Logo. A isto que lle vou preguntar. Vostede tiña algún informe ou constancia de que isto podía pasar, que había ese risco potencial? Advertíronllo por escrito sí ou non os servicios desta casa? Mire, eu cando gobernaba... Sí ou non? Perdón, pero usted quen que é un xuizo? Non, non. A ver, entón, pero usted que quere... Vale. Pensa que son parvo. Pero que tamén lle podo decir que non me faga preguntas, o sea, que me fagas preguntas. O gran problema de vostede é que pensa por máis que son máis burros que vostede, non? Vale. Entende? Ese é o problema que ten vostede. Dase conta que lle podo cortar, decirlle que non fale que faga preguntas. Estamos Pois moi ben, pois córteme. Perdona, no, pero que non, que estou dicindo, que estou demostrando que non vou facer. Pepe, por favor. Estou dicindo que non vou facer, que polo tanto, se fa algunha pregunta que non che parezca mal tampouco, vale? En absoluto, pero faime a pregunta e eu respondo. O que pasa é que estou... Pero vamos a ver, é que... Reitero a pregunta entón, xa que me deixas, reitero a pregunta. A vostede, como anterior alcalde, constalle que houvese algún informe en esta casa no que se advertise deste risco potencial? Sí ou non, se me quere contestar. Ou esta é unha situación sobrevida que agora de repente o Sindicato Comisión Obreiras fai unha denuncia e pasou agora e a vostedes nunca lle advertiron de que isto podía pasar. Isto que eu pregunto se o ten a ben contestarme. E eu agora contestolle. Vostede, o que eu conteste, gustarálle máis ou menos, pero deixaráme contestar o que eu quero. Sí. Digo eu. Sí. Xa lle dixen a vostede que esta situación é unha situación que hai en moitos concellos e institucións de toda España, e Lalín non é unha excepción. E eu asegurolle a vostede que nós aquí o que intentamos é dar sempre o mellor servicio aos veciños cos medios que tiñamos. E fomos trampeando como mellor pudemos no sentido de ir cos recursos que tiñamos dando os servicios que queríamos dar, porque senón non poderíamos dar eses servicios.
Non nos poderíamos dar. Isto xa o entendín na primeira intervención súa. Por logo que quere que lle diga. Pero que si me pode contestar o que lle preguntei. Eu estou lle dicindo que, mire, eu era consciente de que ante unha denuncia que podía ocurrir isto. Era consciente, sí. Era consciente. Vale a resposta? Sí, que me vale. Vale. Das de conta da gravedade do que está dicindo, claro. Eu era consciente. Vamos a ver, ante unha denuncia por recurrir a superiores eu non sei. Mire, aquí houve un sindicato que puxo unha denuncia, perdón, houve un sindicato que sí, pero escoiteme, mire, houve un sindicato que puxo unha denuncia casualmente. E digo, casualmente, non intentará decir ou suxerir que o sindicato Comisiones Obreras puxo esa denuncia porque eu lle suxirín. No, a min constame da pésima relación que había aquí na Diputación con Comisións Obreiras, sí, constame eso. Moi mala relación. Eu só lle digo que vostede, mire, vostede suxire que eu lle suxirín, perdón. Non diga o que eu digo, Vale. O sea, non diga o que eu non digo. Eu o que digo é que é moi coñecida a mala relación que había, por exemplo, co anterior presidente da Diputación, señor Louzán, Comisións Obreiras, moi mala relación con Comisións Obreiras, sí. E no Concello de Lalín tamén, moi mala relación con Comisións Obreiras. Nos non tiñamos mala relación con eles. Non, moi boa, xa o sei. E na Diputación tamén. Pero iso ten algo de malo? Non, ten de bo. O que é curioso é que cando deixa de gobernar determinado grupo político que veñan os recursos. Este é o problema, claro. E vostede por que non se pregunta ao mellor o porqué? Non, se eu teño claro o porqué eu teño clarísimo. Eu aseguro-lle que por suxerencia miña non. Non, eu non dixen eso. Pero vostede créeme que por suxerencia miña que non presenta os recursos? Si, a esa pregunta respóndolle que non. Pero sei que hai outros condicionantes. Se me di de vostede... Aí sabe vostede o que pasou como a min. Eu non tuve culpa ninguna, aseguro yo. Bueno, por favor. Que les deixaron de ter aquí a maioría do control sindical nas últimas eleccións? Sí. É que houve eleccións. E con listas, con listas. Antes as cousas non eran así, non? Pero, Rafa, por favor. Digo, pregunto, se me estou equivocando, rectifíqueme, se había aquí eleccións sindicais con varias listas ou non. Ou aquí sempre mandaba Comisións Obreiras por mandato divino. En absoluto, pero eu intentaba levarme ben con calquer sindicato fora que tuvera a representación sindical do Concello. Con ela pero con calquera. Mire, e logo por que non me denunciou a min a CIGA nin UGT? Por esa regla de 3, digo, mire, esa denuncia que puxeron agora a comisións, por que a mí non me puxa o XT porque nin a CIGA? Porque non tiña acceso á documentación. Que non tiña acceso á documentación? Por certo, pero porque había medo. Representación da CSF por aí. Medo. Síndrome de Estocolmo, sabe o que é eso? Bueno, hai algunha pregunta? Non, xa lle dixen. Expliqueillo a miña posicionamento. Pero dase conta... E asegúrolle que hoxe... Independentemente do xogo político, dase conta da gravidade gracias a eso extrema temos de todo isto. Un GES que outros concellos non teñen, porque isto xa me contou 3 veces. Temos unha mellora en protección civil, temos un conservatorio que é sana envidia, xunto co de Pontareas, son probablemente os dous que mellor funcionan, dos que non son oficiais, e se non o tiríamos, así de sencillo, o mal que me sabe polo ben que me fai. Perdón, o mal que me sabe polo ben que me fai. A súa parte das preguntas, entre aspas, sobre a miña... Se vostede ou o seu grupo consciente da bomba nuclear que supón 1 millón de euros se temos que pagalos finalmente, que todo apunta que sí. Non, en absoluto non son conscientes, senón que asegurolle que este Concello dará feito frente a eso sin problema ningún. Baixando o IBI a 0,4 e quitando as plusvalías. Perdón, e se non falaremos cando queira sentámonos, a min ten que me dar datos, e digo onde os sacamos. Só ten que me dar datos, o que non me pode é furtar datos. A ver, Marta, xa sabes, tens que sentar porque a mellor todos os problemas que temos aí perdóneme, mire, aquí eu non estou así. falando, mire, eu non negocio cos técnicos respetos, porque os deste Concello, gracias a Deus, son bastante bons. Eu falolle de negociación política, que é o que vostedes non fan, negociación política. E mire, agora cambiaron as tornas a nivel todo. Cambiaron as tornas aquí en Lalín e cambiaron as tornas en Madrid. Naide ten maioría absoluta. Non queda outro sistema que pactar. Pero mire, pero verá, señor alcalde, para pactar sabe que significa? Sentarse previamente ao cociñamento das cousas. Sí, é dicir, con que non quere sentarse, perdón, que son con que non quere vostedes, que sentarse. este mes non se fixeron sentar. Pero por favor, se a min... Que chameite cantar veces, perdón, José pero Antonio, por favor, pero se a min min decidisme que nos vades dar os impostos que vades modificar e tasas e destes o día da comisión a mañá. E eu preguntei a técnica, porque así me autorizou o concelleiro Paco Vilariño, cales son os que se van modificar, e dixemos que non había nada das plusvalías. Mire, eu creo que é mellor en aras da confidencialidade, como digo sempre, que non contemos determinadas cousas.
Entón, non lle vou decir que vostede está mentindo. Non, pero eu nun xesto que honro Vostede sabe as que modificacións que imos facer nas ordenanzas tenas unha técnica, vai falar con ela, e eu fui falar con ela, non os pudo dar antes porque estaban sin elaborar, eu non os estou botando a culpa a vos, non os pudo dar antes porque estaban sin elaborar. Vou contar hasta... Pero eu cando, non, pero verdad, pero eu cando eu preguntei cales iban, bueno, xa que non os podes dar, poderme dicir cales se van modificar. E díxomos hasta 8, e dixenlle o das plusvalías non se toca, e díxome non. E foi cando eu metín a porción das plusvalías. Pepe, intentei eu falar contigo, intentou Teresa Varela falar contigo, intentou Paco Vilariño falar contigo. Teresa Varela falou comigo o día da comisión formativa. Sí, pero non vou contar, porque sei o que falachedes, claro, lóxicamente. Intentei, xa sei, Tere, non te preocupes. Por todos os medios, pactar a cuestión das plusvalías, explicándovos, eu creo que non estamos desviando do punto da comparecencia, que é o mellor o que pretendedes con este tema, non? Non. Hai algunha pregunta por parte de portavoces do resto de grupos? Adiante. Tiña constancia no cambio de goberno, cando se produce o cambio de goberno, o alcalde saínte, que era o xefe personal, ou algún membro do goberno... Vai me interrogar a min. Non, estoulle preguntando, perdona, Pepe, estoulle preguntando ao alcalde. O cambio... Sí, é unha risa, sí. Eu son voceiro municipal, podo interrogar a quen queira. Faime gracia, que estamos falando de 1 millón de euros e ríen. Salvo a mí mesmo, se son o que parecen. Despois do 1 millón de euros do parking, outro 1 millón de euros máis, que máis dá? Non, total, Tiña constancia no cambio de goberno. Non vaya por Dios, tío, home, vaya por Dios, tío. Alguén lle informou no cambio de goberno da posibilidade... Así le verás. Da posibilidade... Dixo a mí, perdón. Non. Pepe, entonces podo preguntarche a ti. Non, si queres dirixote a ti a... Non, pero si me deixas, fagote a ti esta pregunta, porque podo dirixir ao alcalde ou a ti. Si queres dirixote a ti. Vale. Adiante, Nico. Tiña constancia no cambio de goberno algún concelleiro do goberno saínte informoulle da posibilidade e do estado do personal de máis de 55 traballadores irregulares e que todos os traballadores do Conservatorio de Música estaban en estado irregular? Alguén lle informou? Bueno, o que teño que decir que precisamente a transición entre o goberno do Partido Popular e o goberno de integración non foi precisamente exemplar. Evidentemente non tiña... Ninguén se dirixiu a min, a primeira comunicación que teño deste risco é unha reunión cos representantes de comisións obreiras no meu despacho. Ninguén do goberno anterior, nin xente cercana a eles, nin nadie absolutamente deu absolutamente ningún dato desta posibilidade que estamos vendo hoxe de que o pobo de Lalín teña que pagar 1 millón de euros. Sabía de algunha acción feita polo goberno anterior coa intención de regularizar estes traballadores, ou sabía ou coñecía o goberno anterior a través do que vostede sabe se había traballadores en situación irregular? Bueno, isto podo contestalo de varios xeitos. Eu preguntei antes ao señor Crespo Iglesias se ele era consciente desta cuestión, pero vou ler un informe. Pepe, a mí gustaría que escoitaras este informe, por unha cuestión de respeto ao pleno. Por unha cuestión de respeto... Non, eu pídoche, por respeto ao pleno, que escoites... Pois eu espérate. Ven. Se alguén máis ten algún tipo de problema orgánico, pode aproveitar. O sea que... Non, resulta que eu non podía preguntar, non teño dereito constitucional. Pídolle, por favor, que manteña o decoro, de acordo? Que pídolle, por favor, que manteña o decoro. Non dixen que houbera receso, estamos no pleno en este momento.
Que manteña o silencio que estamos no pleno, por favor. Pero que marca eso é a presencia do pleno. O sea, faga o favor de sentarse, se quere permanecer na sala en silencio, por favor. Gracias. Paso a ler un informe do xefe de personal do Concello con data 10 de decembro do ano 2012. Leo as conclusións, porque a literatura técnica eu creo que é un pouco contradictoria. Leo as conclusións. Utilizo as gafas, perdón. Con respecto á cuestión de personal e as posibles advertencias. Di, como queira que na maioría dos casos non se especifica nos propios contratos de traballo o obxecto dos mesmos coa suficiente precisión e claridade, non se establecen devanditos contratos de forma expresa a vinculación da duración do contrato co mantemento dunha subvención concreta que lle sirva de soporte económico. Eleváronse a cabo, así mesmo, unha serie de prórrogas encadeadas. Debemos concluir que o contrato de traballo temporal suscrito entre as partes podería terse celebrado sen contar cos requisitos exixidos pola legislación aplicable. Polo que o Concello adoptar as medidas necesarias para a provisión regular das plazas na forma legalmente procedente, o que non se está facendo a día de hoxe, o cal determinará a existencia dunha causa lícita para extinguir o contrato, xa que, na miña opinión, e conforme aos fundamentos do dereito contidos no presente informe, non procede conceder sucesivas prórrogas propostas senón recoñecer a situación legal correspondente, ascribíndose aos traballadores afectados como personal laboral temporal con carácter indefinido, que non fixo, o pon con mayúsculas, aquí non sei por qué, fixeza que non se producira ata que se leve a cabo a cobertura regulamentaria de banditas plazas, con arranxo aos principios de igualdade, publicidade, mérito e capacidade. E abaixo, en negrita, pode ver aquí, paso a ler tamén, e di, a Xunta de Goberno local quedou enterada do mesmo e por unanimidade dos asistentes acordou aprobalo. Quer decir que no ano 2012 estaban perfectamente advertidos de que o que hoxe estamos sufrindo tiña avisos e que non se debía prorrogar a esta situación. Hai máis preguntas? Señor Concelleiro, quere retomar alguna pregunta? Non. Moi ben, fin da comparecencia. Coa que estou francamente preocupado. Vale. Seguinte punto, señor secretario. Punto número 7. Expediente de solicitudes de declaración do ANIL da Praia de Castelvello. Celia, non? Señora Concellera. Bo día. Bien, hoxe volvemos aquí ca memoria descritiva de Casas Vellas para solicitar o ENIL á Xunta despois de cumprir o acordo que achegamos no pleno anterior, onde tiñamos que ter unha reunión cos veciños propietarios que estaban afectados por esta declaración de ENIL. Ali se falou, estuveron todos os membros de todos os grupos que están en este pleno, e se aclararon as dúbidas que tiñan os propietarios e os veciños. De todas formas, quero dicir que vamos a seguir falando con todos eles, igual que o Grupo Popular tamén dixo que iba a seguir falando, porque a veces as dúdas parecían algunhas persoas que non estaban totalmente aclaradas, e así estamos á súa disposición para seguir falando
todo este tempo hasta facer o plan de conservación. No plan de conservación hai que seguir falando cos veciños un a un, porque non nos queda outra para poder levar a bon fin este NIL. Simplemente decir que nos consta a todos que a Consellería de Industria sigue a decir que está esperando esta memoria para poderla estudiar xa, porque ten moito interés en ver que esta memoria está ben feita para poder facer a declaración provisional, porque é a única ferramenta que se ten para, bueno, pois un pouco modificar Fenosa. Pola miña parte, pois, nada máis. Simplemente decir que espero que desta vez estemos todos, como decíamos no anterior, tirando o mismo carro para buscar unha solución e protexer esta fraga de casas vellas. Moitas gracias. Señor concelleiro non adscrito. Estuve na reunión de Catasós. Despois da reunión de Catasós, o noso grupo de traballo tomou a decisión de facer unha serie de peticións ao goberno. Entre unha das que creemos que é inexorable será que se intente tramitar un asesor xurídico para asesorar nas vindeiras veces que visistedes ou visitemos aos veciños, e unha vez si se atenden estas peticións nosas, pois teredes o voto favorable. Outra das peticións que vemos importante é que se faga un informe xurídico sobre as consecuencias que pode ter para o Concello si calquera veciño denuncia, e que se aclare si os usos, obviamente, son os mesmos. Con estas dúas premisas vertebradoras, si o goberno ten a ben atendelas, pois poderíamos empezar a falar de darlle para adiante o ENIL. Obviamente tamén queremos un informe económico sobre o custe que tería o ENIL nunha temporalización de 10-15 anos, porque nos parece importante ter un informe económico estimativo dos custos, por se non fora posible parar o ENIL ou parar a línea de alta tensión co ENIL, do cual dubidamos moito de que se poida parar, porque ao ser a petición da licencia anterior á do ENIL pon en seria dúda este tema. Polo tanto, nós tamén a eses asesores xurídicos que pretendemos que sexan da Diputación e da Xunta, tamén lle faremos estas preguntas, e tamén queremos que quede reflexado no informe xurídico que estamos a pedir. Gustaríanos, creo que é fácil facer unha campaña de sensibilización para os veciños de Catasós sobre o uso, respetar a propiedade privada. Polo que se escoitou naquela reunión, pois hai unhas inquedanzas nos veciños de Catasós. E, sin máis, esperar que o Concello teña a ben introducir estas valoracións, e se ten a ben, pois podemos lle dar para adiante. Hai unha cousa que lín, non sei se corresponde coa realidade, en vista do que se vai lendo últimamente, creo que propuxo enterrar a liña e que o custe o pague entre Fenosa e o Concello de Lalín. Isto é, me pareceume ler isto. Mire, obviamente, si este Concello, este goberno ten un serio problema, e está demostrado. A veces as obras costan uns cartos e despois costan máis. O valor estimativo que pon Celia, eu verdad que en prensa digo 300.000, pois para, bueno, para decir, poden ser 300.000, claro, como poden ser 240.000, total, ese informe económico non é serio. É por decir unha cantidad. Por decir unha cantidad. Entón, como é por decir unha cantidad, quero que se faga ese informe económico serio, firmado por un técnico, e que con ese informe económico empezaremos a valorar se ao mellor durante 15 anos é rentable ou non é rentable, porque despois queda yo morto a quen lle quede. Eu preguntei polo enterramento. Sí, o enterramento, pero falámoslo ahora mesmo. Eu quero tamén levar a conversación hacia
Si temos tantos problemas para gastar 1 millón de euros nun lado, agora non hai problemas para gastar 300.000 dentro de 4 anos xa son 600.000, dentro dese... Fácil son as contas, non? Entonces, cartos hai para unhas cosas e cartos non hai para outras, non? As contas non son fáciles, eu sí que non lle estou entendendo. Vale, pero usted nunca me entende, porque non quere. A veces sí que me entende. Deixemos de facer espectáculo, porque eso é un compromiso meu tamén, deixar de facer circo. Unha vez que todas estas exigencias queden reflexadas en pleno na moción, nós daremos o noso apoio. No tema do soterramento, non nos cerramos a ningunha posibilidade, porque senón, acredítenme vostedes, que imagínense no suposto caso de que o ENIL, que nace preferentemente morto polo PP, e porque vostedes non teñen firmado con ningún veciño nada, que eso, vale, nace morto. Imagínense que teñen a sorte de que vaya para a Xunta. A mí non me importa de que vaya para a Xunta. Pero, digamos unha cousa, se o ENIL parara eso, en que nos podemos acreditar despois de que nós non tuveramos que pagar o ENIL e pagar un hipotético sobrecoste cando veña Fenosa e diga nós queremos indemnización polo sobrecoste que nos costou. Quen non vai pagar? Quen non lo vai impoñer? Este pleno ou un xuiz? É unha preocupación que teño e, por tanto, como esta preocupación a teño, tamén quero facerlle esta pregunta a ese asesor xurídico que demando que se poña, si pode ser. Partido Popular, vamos a pasar esa palabra. Ola, bos días aos que vos incorporastes agora. Bueno, iba a empezar por outro lado, pero é que escoitar que o ENIL nace morto polo PP, eu quero que quede claro xa, e vou deixar para o final. O Partido Popular de Lalín non vai a poñer ningún impedimento, non, xa sei, Celia, que non é por vostede, non vai a poñer ningún impedimento para que este expediente se tramite, aunque vostedes saben que nós non estábamos de acordo no procedimento que se estaba seguindo. E vou deixar para a final porque esa vai a ser a intención. Nós non vamos a poñer ningún tipo de impedimento para que isto siga o seu curso. E máis, gustaríame que desde a Xunta de Galicia, en ese plazo que teñen para elaboralo e para estudialo, pois o aproben provisionalmente. Despois xa veremos pois o que pasa. Iso quero que quede claro. Non é certo que o ENIL nace morto por o PP. O PP opúxose e votamos en contra por un motivo que era o primeiro ENIL co 100% de propiedade privada e hubo pois unha ruptura dentro do que era o seno da xente que o defendía, propietarios, plataforma ou quen fose. Pero eu creo que iso xa quedou claro. Despois da reunión do día 21, eu creo que todos os que estamos aquí e todos os que fomos a esa reunión, a todos nos quedaron claro que era unha necesidade non facer o millor esa, pero os veciños demandan información. Había unha demanda clara de información. Hai dúbidas sobre o proceso, hai dúbidas e unha fonda preocupación tanto por propietarios e non só por propietarios, sino tamén por veciños e por ecoloxistas e por todos os que queremos defender tanto o público como o privado. De feito, un dos principales problemas que se planteaba aí, polas dúbidas que todos vimos que xurdían aí, é o de sempre, son os usos, que se pode facer. Tanto vostede, a concelleira, como o teniente alcalde, de palabra, trataron de explicarnos a todos os que estábamos ali, de que os usos non se iban ver alterados. É dicir, dentro do que vai a ser a responsabilidade da xestión dese ENIL que lle corresponde única e exclusivamente ao Concello de Lalín, a quen goberna en ese momento. Despois tamén da reunión, eu creo que o mellor
non estaba de máis. Isto non é unha condición, nós non vamos a poñerlle máis condicións porque realmente son vostedes que non van a xestionar. Eu creo que na parte dispositiva deste acordo que vamos a tomar, no segundo punto, onde vostedes poñen adoptar o compromiso formal por parte do Concello de Lalín de poñer en práctica as medidas precisas para a conservación dos valores naturais que motivan a declaración de espazo natural de interés local da Fraga de Casas Vellas, así como elaborar o correspondente plan de conservación e de uso público destes espacios, como se exixe legalmente, eu creo que aí se podería engadir co compromiso de que os usos destas propiedades non se vexan alterados nin modificados. Eu creo que se pensamos na tranquilidade dos veciños, na tranquilidade dos propietarios, eu creo que pode ser algo que polo menos aos políticos nos dé credibilidade porque xa viu vostede que había algún tipo de dúda. Por parte do Partido Popular non lle exigimos nada a vostede. Nós non nos vamos a opoñer á tramitación, lóxicamente, deste anil. Somos conscientes todos de que é un paso para adiante, de que eso non significa que se vayan a salvar os árbores, nin que sexa un impedimento para que a línea de alta tensión pase por aí. Nós, como oposición, en este momento, non nos vamos a opoñer a que o trámite siga para adiante. Tamén lle vou a dicir, e consideramos que en ese segundo punto, se ustedes o consideran, pois, sobre todo para a tranquilidade dos propietarios que ali había, que vostedes ben viron que todos pedían e se modera por escrito, pois como este vai a ser o documento que vamos a mandar, que vostedes van a tramitar e que van a mandar, entendo que podría ser unha tranquilidade para eles. E repito outra vez, non é exigencia ninguna, nós non nos vamos a opoñer a que este trámite vaya para adiante. Moi ben, Celia. Sí, pois moitas gracias. De todas formas, decir que todo o que son asesores e demais xurídicos, informes económicos, técnicos e demais, sabedes que isto ven no plan de conservación, porque, de feito, o plan de conservación é moi complexo, por eso se ten 2 anos para podelo facer, e aí é onde temos que facer todo tipo de informes, xa a Xunta xa manda como temos que facelo, e os asesores xurídicos da Xunta e demais. A min, isto de engadir que os usos van a seguir sendo os mesmos, ven un pouco reflexado na memoria, pero non importa poñelo en este apartado, porque xa ven na memoria dicindo que se siguen facendo os usos tradicionais e costumes de los que están agora mesmo poñéndose en marcha. Tamén se pon que non se vai poder poñer nada que sean invasoras e demais, non? O sea que non hai ningún tipo de problema. É o único que sí, queremos que, bueno, pues que a Xunta canto antes nos dé a confirmación de que este NIL cumple todo o que eles exixen e senón que nos requiran toda a documentación que sea necesaria para que se poña canto antes en marcha, porque sí que é unha ferramenta fundamental, al menos nos dá un pouco de respiro con que a línea vai tomar outros caminos e non atravesar Casas Vellas. Moitas gracias. Concelleiro non escrito. A pregunta que facía que me daba por facer é que si, os usos, os tradicionales, bueno, vanse a definir, pero hai usos que deben estar claros e isto é unha propiedade privada. Entonces, claro, unha placa solar non é un uso tradicional, obviamente. O movimento de terras non sei se pode chegar a ser ou non pode chegar a ser un uso tradicional. Obviamente, eu sou moi crítico contigo, Celia, e fixo en prensa e sigo sendo. Aquí non se fixo o traballo, non se levou o proxecto aos veciños, non hai transparencia, non se lle dá a xente. Eso ten razón. Por lo tanto, vamos a ter que
que actuar en consecuencia con... Teño que pedirlle á concelleira que mellore, aí ten razón, porque non falar cos veciños, non ter transparencia disso, eu creo que é inasumible, Celia, de acordo? Quero cho decir. Continúe, por favor. Vale. E unha vez visto que temos unha dúbida moi grande e que nos preocupa moito, que Fenosa, chegado o momento, si ven e denuncia e gana nun xuicio, pode ser que o Concello sea quen teña que pagarlle unha indemnización despois a Fenosa. Hai cousas moi serias. É moi fácil polo PP porque teñen ahora mesmo a pataca quente está en min, polo que vexo o Enil vai ir para adiante. Entonces, como vai ir para adiante, pois espero que os teus compromisos verbales dos asesores poidan darnos toda esta asesoría. E, bueno, esta última pregunta, esta magna pregunta, deixarémola para ese momento. Eu vou dar o meu voto favorable a que este procedimento siga hacia adiante. Bueno, moitas gracias por o voto favorable, pero quero aclararlle que, mire, unha placa solar agora en este momento tampouco se pode poñer, porque esas xa as fragas teñen unha restricción, xa están protegidas por un o Enil o único que fai é protexelas todavía máis, pero a nivel urbanístico tamén. Pero que ten que ver? En a explotación non va... Escoita, hai na reunión houbo xente que estaba sensibilizada co tema da explotación. Sí, pero a explotación esta parte... información, esa xente. Sí, esa xente está totalmente informada porque foi dos primeiros en ter o documento do Enil, por lo que lle correspondía... Oín todo ao contrario. De que estaban informados, oín todo ao contrario. No. Entonces non escoitou ben, porque tiña o documento... Nin me queredes entender, nin escoito ben. Mire, es que non é que quera entenderlo, é que eu con esa xente, precisamente porque querían poñer gando de sombra, foron os primeiros en estar en todo momento informados. En todo momento se lles estuvo dicindo como iba a memoria e a teñen eles desde o principio. Entonces, eso significa que si saben, que teñan dúbidas de que lle pode ser máis ou menos rentable. Ahora, eu tamén lles dixen en todo momento que miren o que un Enil e que miren o que é unha línea de alta tensión. A rentabilidade para o seu gando toda. Que non teñamos que pagar unha indemnización a un veciño, nin que teñamos que pagar unha indemnización siquiera a Fenosa. Reflexione moito deste caso. Eu non vou tomar a responsabilidade de parar esta tramitación, que para mí non ten importancia, porque a responsabilidade vai na ter a Xunta de Galicia. Pero as responsabilidades poden ser moi grandes. E a día de hoxe os veciños síntense totalmente desinformados. E a día de hoxe non teñen o apoio dos veciños. E por eso estes señores están moi cómodos ahora mesmo sentados no seu asiento, porque queren confiar en que non hai o apoio dos veciños. Eu, como concelleiro non escrito, que ahora podo quedar ben ou mal, prefiro arriscarme a darche o voto, pero non creas que estou convencido neste proxecto para nada. Nin que está ben feito, non está ben feito para nada. Sí, adiante, perdona. Nós non queremos condicionar ningún tipo de voto, nós vámonos a abster, É dicir, a abstención, claro, é que non, claro, por si non quedou claro, nós non nos vamos a opoñer, así que a comodidade aquí, cada un... Bueno, sí, a verdade que isto de poñerse de moda, pero ben, o que sí quero deixar claro que a Xunta é a que vai a estudiar e se ten algunha dúbida desto, pois seguramente non o darei a favor. Se nos lo dá a favor é porque xa ten todo falado, Eso tamén hai que decir, nada máis. Unha cousa para os que estamos aquí informar, dentro da área do Enil non hai ningunha explotación agrogandeira. Vale, decir, non... Vale, decir, ollo. Pero en toda a parroquia mellor sí, hombre.
Bueno, pero eu digo, para que quede claro para todo o mundo, dentro da área do ENIL... Vostede refírese ás que están dentro do ENIL ou na parroquia, señor concelleiro? Pregúntolle, se me quere contestar. Digo, porque o mellor fala da parroquia, por aí, non sei. Eu estou falando baixando de que... onde está o lavadero, ali, digo... Mire, non está nin siquiera asegurado de que o espazo que está no ENIL vai a ser aceptado pola Xunta de Galicia. Non está aceptado, non hai ningún plan de conservación. Estáse delimitando unha proposta ficticia, unha proposta que pode variar moitísimo. Entón, como pode variar, pode que vaya a coller outras fincas, pode pasar. Está todo moi verde. Non se preocupe que eu si me preparo os temas para o pleno. Procedemos á votación, entón. Votos a favor do ENIL, da tramitación do ENIL, 11. Votos en contra, abstencións, Grupo Popular. Facendo unha excepción en este punto, eu quero felicitar a concelleira polo seu traballo. De meses e meses e meses, falando con veciños, falando con expertos, e eu creo que fixe un traballo exemplar. Está aquí a xente da plataforma, tamén eu quero decir que moitísimos parabéns e agradecemento polo teu esforzo, que sei que foi moitísimo, e moitas horas dedicadas a eso, ademais. Celia, gracias. Seguinte punto. Punto número 8 da ronda de moción do Grupo de Goberno para instar ao Ministerio de Fomento e a Xunta de Galicia a asinar un convenio co Concello de Lalín para a mellora integral da Rúa Areal e da Rúa da Ponte. Boas. Nada, a proposta que traemos aquí é unha proposta fundamentada no que é o día a día, non? Sobre todo da incapacidade tremenda co que nos atopamos, incluso moitas veces frustración, a hora de poder atender as demandas dos veciños no caso da Rúa da Ponte e da Rúa do Areal, non? Perdón. Dúas rúas para nós estratégicas no que é o organigrama do que é o noso casco urbano, estratégicas porque son dúas rúas de entrada fundamentais, dúas rúas con unha densidade de tránsito, de poboación, de negocios, afectadas por zona escolar, centros comerciais, etc. E entendemos que son dúas rúas que ademais este goberno ten o compromiso claro de actuar sobre elas. Son dúas rúas que requiren non só traballos de bacheo, de mantemento, non? Sino que entendemos que son dúas rúas que polas circunstancias e polas características que dixen requiren actuacións máis globais, máis ambiciosas e na que precisamente sean das rúas que encaixen precisamente co diseño de casco urbano de Lalín que este goberno quere facer, non? Nese sentido, pois, desde o goberno nos atopamos coa frustración, por exemplo, por poñer un exemplo, a última, do que é que te rexeiten na rúa Areal, poñer un paso de peóns, non? Para dotar de maior seguridade aos veciños. Unha solicitude deles, quero dicir, que para que nos demos conta que estas dúas rúas, porque son estradas, claro, son do Ministerio, son de titularidade estatal, para este goberno é moi difícil darlle esa solución integral que queremos. Tamén non queremos caer, e por eso traemos unha moción que entendemos que é perfectamente asumible polo conxunto da corporación. Tampouco queremos que entre a debate por ese plantexamento respecto ao que fixemos en marzo, unha moción que, por certo, non tivemos nin tan siquera contestación. Eu creo que as cousas, cando menos, non costan nada, polo menos, contestalas. A resposta do goberno foi o silencio, non? E iso sí que para nós é preocupante. Pero, en todo caso, non queremos aí que haxe as cousas de alternativas, de outros viais, non? Etcétera. Por lo tanto, tamén entendemos, e para que nin tan siquera quede dúbida de que por parte deste goberno hai un compromiso clarísimo de actuar e que efectivamente todos sabemos que un dos impedimentos máis grandes
a hora de pasar o que é unha titularidade dunha estrada pode ser, desde logo, o coste que ten, porque hai que entregala en condicións. Por lo tanto, facemos esta proposta que tamén entendemos que é máis asumible, vale? En clave política, evidentemente, así o plantexamos, e así vostedes tamén entendemos que o perciben, non? Por lo tanto, entendemos, e é o que propoñemos a este pleno, de involucrarnos as tres administracións para que precisamente podamos actuar, podamos, insisto, non estamos falando de mendicidade, non estamos falando de bacheo, non estamos falando de cuestións de cambiar plaquetas, estamos falando de que se nos deixe actuar globalmente nestas dúas rúas, que os veciños destas dúas rúas teñan as mesmas condicións que teñen o dos restos de outras rúas do noso concello. E, ademais, non minorar o debate nos termos de visión do que é o noso concello a só os veciños. Evidentemente, a defensa ninguén pode ter o patrimonio dunha rúa porque resida nela, senón que para nós incluso estas dúas rúas son moi importantes no contexto global do que o organigrama do modelo que temos do noso casco urbano. Por lo tanto, esa moción que aquí plantexamos. Concello non escrito. Estou de acordo coa moción. Quere argumentar algo máis a respecto de algún dato? Digo, no segundo turno, se quere, pode facelo, sin problema. Partido Popular? Ben, nos facíamos as cousas ao revés do que fan vostedes, pero cada un ten o seu librillo e nós non nos imos opoñer. Nós o que facíamos é unha negociación co Ministerio, e cando a tiñamos máis ou menos clavada, e cando agarrábamos e traíamos unha proposta ao pleno. Vos queredelo facer ao revés, nos que negociedes con Fomento, nos o fixemos moitas veces, e non nos parece mal. Vexo que metedes, e non nos vamos a opoñer, non sei, digo, imos votar a favor, metes o que metedes la Xunta. Home, non sei por que metedes la Xunta, porque Sivial é íntegramente do Ministerio. Se metedes la Xunta porque arranca na folla de Bacalao a carretera de Vila de Cruces, que é da Xunta, pois decirvos que na Rúa do Rodo é da Diputación. Por lo tanto, podedes meter tamén a Diputación, porque na Rúa do Rodo arranca ali, a Rúa do Rodo precisamente é o arranque é o punto cero da carretera que vai a Brantega, que é provincial. En todo caso, que vostedes queren negociar ca Diputación, ca Xunta, con quen queiran, fágano, teñen todo o dereito do mundo, faltaría máis, pero deberían facer ao revés. Que queren facelo así, cunha moción, ala vostedes, pero eu que faría primeiro as indagacións oportunas, intentaría amarrar un convenio e logo traería aquí. Eu faría ao revés, pero ustedes queren fazer así, nós non nos imos opoñer, estamos de acordo, por nós que non haxa máis debate, votamos a favor e listo. Tenente Alcalde. Propoñemos esta vía do convenio, unha vía que seguramente a vostede non lle resultará extraña, porque para rondar o convenio fallido con Fomento, pois xa houbo, non? Entonces, nos propoñémolo, queremos saber se estamos todos de acordo, e eu creo que o alcalde sí que tratou de negociar con Ana Pastor solucións para Rolda Leste, non nos conseguiu, vamos ver se de outra forma nin coa conselleira. Se os imos conseguindo, entonces vamos buscar outras formas, non? Outras vías. Eu creo que a vía do convenio tamén é bastante xusta. Eu non teño ningún problema en meter aquí a Diputación, ningún, se quere amendamos e metemos aquí tamén a Diputación. A ver que ministro do Fomento pon Se Mariano. te pon a ti, témolo claro. Que non. O que quero dicir é que por que metemos a Xunta? Vou explicar por que metemos a Xunta. A Xunta ten fondos, igual que hai fondos europeos para desenvolvemento urbano sostible, a Xunta está tendo fondos para mellorar as rúas de todas as cidades. Hai unha cousa que se chama Plan Urbe. Nos presentámonos os poucos días de abrirse a convocatoria do Plan Urbe, unha convocatoria curiosa, porque non había réxime competitivo, é dicir, ti presentabas e por orden de chegada a según se iban dando os cartos e firmaban convenios. Pois resulta que a Xunta do Plan Urbe, de 30 convenios que levo revisados para o Plan Urbe, curiosamente, sí, pero deixame argumentar, me pedías, sí, exacto. Bueno, parece que non, que canto máis consigamos, máis paro nas rodas. Sí. Eu non sei, pero polo de agora non vexo a felicitación está ben, pero paro nas rodas moitos. O que quero dicir neste caso é que a Xunta de Galicia nos pedimos, por exemplo, o Plan Urbe
para unha cuestión, actuación na rúa na Plaza de Loriga. Ainda non temos resposta, pero vemos como cada día, nos últimos meses, se asinaban convenios con concellos do PP para facer obras do Plan Urbe. E dígolle porque revisei un por un, é dicir, se eu me presento unha convocatoria, reviso como é esa convocatoria. E resulta que de 30 concellos que levaba revisados os convenios do Plan Urbe, pois resulta que 27 eran do PP, o cal non reflicte para nada a realidade dos gobernos en Galicia, dos gobernos municipais. E non me diga que o facían mellor, simplemente o sistema sei cal é. É unha convocatoria baseada en que presenta rápido o proxecto e colle sitio, e se vostedes avisan os seus collen sitio, xa teñen todo preparado, e no mesmo día preséntanse. E o resto, que non estamos avisados, pois igual en vez de tardar 2 ou 3 días en facer a presentación da solicitude, tardamos unha semana, que non tardamos moito máis neste caso do Plan Urbe. Fomos dos primeiros. Por lo tanto, queremos que a Xunta de Galicia se molle e temos o mesmo dereito no Concello de Lalín que noutros concellos a disfrutar deses fondos que está repartindo Europa do mesmo tipo que son os do DUSI para este tipo de actuacións. Por eso metemos aquí este convenio. Pero hai algo que nos preocupa moito máis, e isto é unha cuestión sacrónica que estamos tendo. É dicir, as rúas de Lalín van mellorando en seguridade, as que son de competencia municipal, melloraron con vostedes e están mellorando con nós en seguridade. Pero estamos vendo que as rúas que son de propiedade fundamentalmente do Estado, non tanto as da Diputación e da Xunta de Galicia, pero fundamentalmente do Estado, non melloran nada en seguridade. E máis, se miramos, se facemos unha localización dos atropelos que se están producendo nas rúas de Lalín, verán que casi todas están no percorrido desas rúas, da Ponte e da Areal. Onte mesmo houve un atropelo grave nun paso de peóns na rúa da Ponte. Imagínese que quixéramos facer ese paso de peón sobrelevado, o trámite que eso leva, digamos, o trámite que eso leva, se non nos lo denegan, porque aparte a tónica xeral é a denegación de todas e cantas medidas de seguridade pretendemos para eses viais. Por lo tanto, eu creo que é o momento de poñernos todos de acordo, de facer un esforzo, todas as administracións, para que esas rúas se leven a cabo, que sea un plan integral. Mire, na Rúa Areal, por exemplo, o saneamiento vai coas pluviais, non está separado o saneamento de pluviais. Co cual, cando chove moito, enches a calle de auga, e resulta que pasa por Ario Pontiñas, que fácil sería facer unha actuación que desviar os pluviais directamente para o Pontiñas e non fora pola rede de saneamento. Por tanto, iso facilitaría moito. Que pasa? Que iso costa cartos. Este Concello non lle vai arreglar toda unha vía ao Ministerio de Fomento. Agora mesmo non temos a posibilidade de que non la pasen eles, é dicir, a transmisión da vía, porque non temos unha alternativa real para asumilo. Se houver unha alternativa real, pois diremos, que nos traspasen esas rúas, pero non a temos. Entón, pretendemos levar isto a cabo. Eu alégrome que todos estemos de acordo e a ver se é certo que queren negociar con nós. Algúna intervención máis a este respecto? Adiante. Procedemos á votación, entón. Votos a favor da moción do Goberno, unanimidade. Seguinte punto. Lara, adiante. Bo día. Ben, creo que as intencións da moción están xa claras no título. Sigo. Sabemos, como todos e todas sabemos, bueno, se a mí me interesa, sí, non? Non sei. Non. Bueno, da igual, sigo. Non, pero estaba... bueno, claro, pero que é a primeira vez que falo, quero que me facades a ver, caso por xa fuche de seu servicio, o sea que agora atendede. Bueno, en todo caso, como dicía nesta moción, creo que está bastante claro que estamos solicitando xa no título, como todos e todas sabemos, hai un problema de falta de prazas de comedor no Xesús Golmar, en concreto 91 nun primeiro momento, pero que pasa? Que a Xunta, que tamén actúa, a pesar de ser 91 as prazas que facían falta, abriu 29, en base a uns criterios que ela mesma sacou da manga, é dicir, a Xunta actúa como actúa, en este caso, dixo que as 29 prazas eran suficientes, co cal
aínda a día de hoxe continúa sendo deficiente, non? O Consello Escolar de Xesús Golmar promoveu unha recollida de asignaturas que despois a AMPA secundou, e a día de hoxe hai 200 pais e nais que solicitan esa apertura de prazas para o comedor de Xesús Golmar. Entón, por que presentamos esta moción? Por dúas cousas fundamentais. Para que a Xunta escoite a voz dos pais e nais, abra as prazas suficientes para que os alumnos que quedaron fora do comedor podan entrar, e por outra parte, outra das solicitudes que leva anos facendo tamén o Consello Escolar de Xesús Golmar e tamén a AMPA é a creación dun patio coberto, porque como todos e todas sabemos, o Xesús Golmar non conta con ese patio. É dicir, neste colexio, no Xesús Golmar, que se investiron 5,4 millóns de euros, como sempre, un investimento nefasto, non? Como a maior parte dos investimentos que fai a Xunta, tamén o propio Concello antes do cambio de goberno. É dicir, o Xesús Golmar ten moitas deficiencias, eu como Concelleira de Educación seino, porque o mantemento é algo do que se ocupa a Concellería de Educación, e as deficiencias que ten son abismais, porque cada día me están chamando porque hai algún tipo de problema. E as prazas de comedor un deles. Agora mesmo aumentaron as 29 prazas de comedor, pero están comendo no salón de actos os nenos e nenas. É dicir, non hai espacio. Unha edificación que é moi recente, pero da igual. Da igual, aquí construense Lalín Arena, construense bibliotecas, construense concellos, construense moitísimas cousas novas que carecen de eficiencia. É algo que se ve unha vez que estás dentro. E a última é a biblioteca. Eu invito... Pero que da igual, é dun goberno a fin. É que a mí que me importa. Se despois o mantemento é do Concello. É dicir, eu o que pido é un pouco de rigor, tanto por parte da Xunta como por parte dos gobernos municipais que son responsables. A min dame igual, o caso é que se investiron 5,4 millóns e nunca se fixo nada por protestar ou nunca se fixo nada de cara á Xunta de decir esta construción é nefasta, a funcionalidade desta edificación é nefasta, e non solamente é das edificacións ou dos proxectos que leva a cabo a Xunta, senón tamén o propio goberno municipal anteriormente. É dicir, é algo que estamos vendo. O caso. Fixo Tobi. Bueno, está ben eso. Bueno. Sí, e deixou consignado os cartos. E a licitación, sí. Sí, ten deficiencias. Nos estamos acostumbrados a que todo o que hai é cousa vosa E o malo cousa nosa. E ao revés. Mira, si queredes falar de deficiencias... Rebaixamos a débeda e gracias a vos, pero en 2 anos... Si queredes falar de deficiencias en edificios, falamos. Salvo esta casa que ten outro tipo de eficiencias para as constructivas. Algunas cousas son máis creíbles que outras, José Antonio. Bueno, perdón, señora concelleira, continúe ser tan amable. Señora concelleira, continúe ser tan amable. Sí, normal, é dicir, sabemos que hai unha deficiencia no Xesús Golmar, por unha parte a falta de patio coberto, por outro lado que moitos alumnos e alumnas quedaron fora do comedor. 91 prazas, había no primeiro momento 91 alumnos e alumnas que quedaron fora, 29 aumentaron despois, as deficiencias seguen igual, en base a un criterio da Xunta que ela mesma estableceu porque lle deu a gana, porque noutros comedores de outros centros non existe esta deficiencia. O caso que no Xesús Golmar decidiron que solamente abrir prazas para os rapaces e rapazas que utilizan o transporte escolar por un lado e rapaces e rapazas que están dentro das axudas dos servicios sociais por outro. E o resto de rapaces quedaron fora. Entón, únicamente queremos instar a Xunta a que, por favor, nos faga caso ante esta petición e aumente as prazas de comedor, porque hai rapaces e rapazas que están fora, eso sabémoslo todas e todos. E, por outra parte, que dunha vez por todas se construa ese patio coberto porque Xesús Golmar carece del. E nada máis, grazas. Moitas gracias. Señor concelleiro non ha escrito. Eu vou apoiar a proposta. Quere argumentar algo máis? Quere aportar algo máis ao debate? Digo, a mellor ten algunha cousa que, non sei, que mellore un pouco a nosa proposta, digo. Estamos abertos a eso, nada máis, vale. Señores do Partido Popular. Bos días. Pensas como a min, seguro.
Bos días. Entendo, Lara, que tes que estar enfadada, pero porque este é un tema de máxima sensibilidade, as prazas do comedor escolar no centro Xesús Golmar, pero o noso grupo lle pide a este goberno responsabilidade e coherencia e que utilicen o mesmo criterio en todas as propostas que se fan. Digo isto polo que vou a continuación decir e que xustifica esta razón. Vimos de escoitar xustificacións e motivacións onde nos exiximos respetar a normativa correspondente en cada área da que tratamos. Nesta situación das prazas do comedor escolar, decir que hai un decreto da Consellería de Cultura, que non teño dúda ningunha, Lara, que o coñeces perfectamente e que o tes analizado e estudiado, que é o decreto 132/2013. Nese decreto, está recollido as prioridades daquelas solicitudes e daquelas familias que poden acceder ao comedor escolar. Efectivamente, anteriormente, solamente se tiña en consideración aquel alumnado que era transportado a calquer centro escolar en Galicia. Neste decreto, que é do ano 2013, ademais desa característica de que sexa alumnado transportado, aparecen recollidos outras cuestións que non son solamente as familias que estén en risco de exclusión social. Aparece tamén recollido familias que se teñan incompatibilidade horaria en aras de facilitar esa conciliación laboral. Pois ben, dito isto, desa totalidade de familias que poidan considerar, que poidan ter, que lle gustaría que os seus fillos e fillas participasen no comedor, eu simplemente lanzo unha pregunta. Ti considerarías socialmente correcto que o fillo ou unha filla, con todo o respeto, hacia un empresario, un profesional liberal, nós mesmos, co cargo e os traballos que temos, que calquera dos nosos fillos participasen no comedor escolar? Non, lanza. Concelleira, isto no argumentario do Partido Popular, porque eu teño visto algúns, ainda mo siguen pasando, por certo, algúns de Santiago, que o saiba, dice exactamente, parecería normal que o fillo de Amancio Ortega teña os mesmos dereitos que outra persona. Este é un argumentario, digo. Para min ese empresario, como calquer outro, ten os máximos respetos. Eu non fixen alusión solamente ao empresario. Pero vamos a ver, perdón, é dicir, quizá esa pregunta non debería ser: consideramos xusto que todos os alumnos e alumnas que solicitan unha praza no comedor, consideramos xusto que algúns queden fora? É dicir, non se debería dar ese servizo a maior parte da xente, ou polo menos dar ese servizo a toda a xente que o solicita, pregunto, é dicir, pero vamos a ver. Se me deixades terminar a intervención... Si me deixades terminar a intervención... Adiante, señora concelleira. Esta reflexión ben motivada porque as novas 29 incorporacións que tivo o alumnado do centro adáptanse perfectamente ao recollido no decreto. As restantes que poidan existir, que planteades? Que se incumpla o decreto? Dá a impresión de que sí, porque a totalidade das familias que presentaron e xustificaron a súa situación, as demandas foron cubertas e, de feito, incorporáronse ao comedor escolar. Polo tanto, como vai a ser a votación? Aquí hai 2 puntos nesta moción presentada. Vámola a votar por separado, vámola a votar en conxunto. Fago esta pregunta porque a nosa resposta de voto vai a ser diferente. Se lle parece ben a señora concelleira, por separado.
se lle parece ben. Bueno, non se vai a ser por separado, vamos a adiantar xa que nós vamos nos abster por responsabilidade e quero que figure en acta, señor secretario, que sería unha ilegalidade non votar a favor, porque estaríamos incumprindo o recollido no decreto. Decir, usted menciona tamén que tamén actúa a Consellería e que sacan da man como seleccionaron os participantes. Foron palabras que eu recollín da súa intervención. Quen fai o decreto, non sei. Non se sacou nada da man, está recollido. Pero quen fai o decreto? É un decreto injusto que a Xunta o cambio. O que pasa é que a Xunta non lle interesa, é dicir, se agora se ampara, se agora... Como grupo parlamentario que son vostedes, pois fagan unha proposta donde efectivamente teñen as competencias para facelo. Insisto, a nosa abstención é porque se pretenden que nós incumpramos esa normativa e, ademais, que estaríamos ante un agravio comparativo cara ao resto de usuarios e usuarias dos comedores de outros centros de Galicia. Con respecto ao patio, a proposta que fan do patio, efectivamente podemos apoiar esa proposta, non obstante, non considerando tamén que hai outros recursos, outras instalacións moi próximas ao entorno escolar que se poden utilizar, pero vamos a apoiar. Xuxeríndolle tamén que... Por exemplo, cal? Perdón? Por exemplo, cal? Por exemplo, cal? Pois o pabellón. O pabellón. Penso que... Vostede falou coa directora do Golmar con respecto á salida do pabellón e o que piden. Eu estou defendendo neste momento, estou facendo unha proposta. A cuestión de acción... Non me entendiches. Digo pola... Que sí, que non vou... Entón, si queres falamos de deficiencia. Que non vou por aí. Bueno, da igual, continúe, señor concelleiro. Nesta miña primeira intervención non... Despois contoche. Está, moitas gracias. Lara, algo máis? Nada máis, que decir, procedemos a votación. É dicir, a mí o que me fai moita gracia é que se ampararse nunha ilegalidade dun decreto realizado pola Xunta sen ni sequera cuestionar se é xusto ou non, porque aquí non se cuestiona iso, aquí amparase en que o decreto establece iso, entón ese alumnado que solicita as prazas de comedor queda fora, punto, porque é ilegal. En fin, ilegal. Parece mentira que o Partido Popular fale de legalidades, pero bueno, nada máis. Algo máis. Procedemos á votación por separado, entón. Punto primeiro no que falamos da petición da cuestión de que se aumenten as plazas de comedor. Entendo que é así o enunciado. Votos a favor ou das plazas de comedor? O que di Paz que non se corresponde ao decreto que fixo o Partido Popular con demais. Votos en contra, ningún. Abstencións, Grupo Popular. Segunda votación, o Pato Guiberto, votos a favor, unanimidade. Moi ben. Seguinte punto. Seguinte punto é punto número 10, moción do Grupo de Goberno de condena ao transfugismo no Concello de Lalín. Ten a palabra Tomás Vilariño. Bo día. O primeiro, pedir desculpas porque o audio nos primeiros minutos do pleno non se puido escoitar por un erro técnico. Esta moción, a exposición, xa escoitamos outro día, estamos a falar dun secuestro da vontade do povo, non? En concreto, por o concelleiro non escrito Juan José Cruz García. Eu o que pediría era un pouco o concepto de tránsfuga basease no feito de deixar unha formación para acollerse a outra en base a unha razón, non? Entón, cal é a razón por a que se deixa un grupo político e por que se toma esta opción, non? O primeiro argumento era que precisaba ter máis independencia e máis poder, pero que iba a ter unha liña de colaboración co goberno.
Despois vemos que se muda e empezase a atacar o goberno. Non sei se foi froito do grupo de traballo co que se xuntou, non? Sei por compañeros de compromiso que se lle solicitou que estuvesen neses grupos de traballo e rexeitaron. Entonces, precisaría saber cal é o porqué, porque de entrada o que vou dicir é que este feito estivo mal na forma e no fondo. Na forma porque nunca se nos consultou nada, foise directamente á prensa, non sabíamos, bueno, todo así por sorpresa, non sabemos cal é o motivo final de porqué, e no fondo porque se o que se pretende son conseguir cousas para os veciños, penso que o modo non pode ser a chantaxe por levantar unha man ou non. Entonces, a nosa condea a este feito de querer conseguir cousas dun feito dunha maneira pois moi cómoda. Pasar a unha oposición e dicir que estamos facendo unha labor de control ao goberno, un traballo de control. Se o traballo é levantar a man, pois tampouco é moito traballo. Se é control, habrá que saber dos temas. Eu vou preguntar, sabe vostede máis que o resto do grupo de traballo, un grupo, eu vou antepoñer sempre o traballo dun grupo a individualidades, a querer quedar ben. Eu quedarei mal, hoxe quedarei como malo da película. Eu son parvo. Pero non é que sexa parvo, é que son bo, pero a segunda vez non poño a meixela do outro lado. Vale? Eu aquí veño a traballar e quedo nun segundo plano e acato o que faga falta por un grupo de goberno baseándose e consensuándose. Neste punto teño que dicir e dar as gracias aos membros do goberno, tanto a BNG, a PAC ou PSOE. Lexítimamente poderían estar nesa posición de apoiar unhas cousas do goberno ou non, pero decidiron entrar nun goberno, decidiron ser responsables e, tendo que tomar decisións que ao mellor non lles gusta, estamos traballando por ben dos larinenses. Eu coido que o feito de deixar o goberno e ter esa posición oportunista, porque é unha posición oportunista desde o feito de que se perda a maioría. Se non seguísemos tendo a maioría absoluta, o seu feito sería irrelevante. E aproveitase dunha oposición para poñer en xaque todo o traballo que fai un goberno. Eu, a día, creo que foi por 11 de agosto, gustaríame saber se vostede lle pesaría máis ou menos a man a hora de levantala cando soubese todo o traballo das memorias e os proxectos que tuvo que facer a xente desta casa a contrarreloxo. É moi fácil tumbar todo eso. Foi levantar unha man e ala vai todo o traballo de moita xente. Agora, dícese que se pode, que falamos das reglas de gasto e tal, non sei que, pero que agora mesmo estamos afogados. Entonces, gustaríame saber cal é a intención. Traballar polos veciños de Lalín ou afogar este goberno, derrubalo. Cal foi a motivación? Non tivo suficientes apoios? Non o defendín eu en cuestións que eran indefendibles moitas veces? Non tiño o apoio de todos os compañeiros? Eu defenderei os compañeiros e volverei ser o parvo que faga falta defendendo os meus compañeiros. Sen entrar moito máis, deixo aquí a miña primeira intervención. Señor concelleiro non adscrito. Tamén podo nesta moción non falar. Chantaxe non é negociación. Eu non lle proíbo a nadie a negociar paquete de pistas co PP, nin nada. Grupo, individual. Bueno, esta moción non é para facer chantaxe, claro, non é para facer chantaxes sentimentais nin de valor. Eu dicirlle ao compañeiro que lea a moción que se non avisei do meu movimento era para non o poñer na tesitura de compromiso a él. Se no momento fixen eu,
fíxeno porque está amparado e isto xa está falado desde moi atrás, non? É legítimo que fago, isto no ano 83 xa se discuta e moitos partidos políticos xuntos pois fixeron unha lei, despois volveron a modificar e eu non fago nada malo. Ahora, non é ser parvo nin deixar de ser parvo, é cada un buscar o seu espacio e estar traballando polo que considere. Mire, entrase nun goberno cunha postura sensible a querer cambiar as cousas e cunha postura a intentar participar dentro do grupo. Eu non lle vou recriminar a vostede, nin a nadie dos que están no goberno, canto vale cada persona, cantos cheques en blancos hai que dar para poder estar dentro dese mesmo goberno. Eu non estou disposto a dar checos en blanco, non estou disposto a decir hoxe unha cousa e mañá outra. Dentro do grupo de goberno había xente, e dentro dos meus compañeros de partido, había xente e hai xente que non están de acordo coa forma de funcionar do goberno. Eu non teño culpa. Eu prefiro estar... Non entendín que a día de hoxe no goberno que hai xente que non está de acordo como vai o goberno. Entendinlle ben eso? Eu vou falar o que a min me apeteza. E nos momentos previos á miña decisión tamén había xente que non estaba de acordo. E dentro dos compañeiros políticos do meu grupo, do que era o meu grupo, do que era Compromiso por la Lin, hai xente que abandona e tal. Eu tuve que tomar unha decisión e creo que é unha regeneración democrática. Mirade, se vamos a falar de listas abertas, se vamos a falar da trayectoria desde que eu entrei en política, moitas das cousas que se predicaban non se cumpliron. E se non se cumpliron, eu teño que denuncialo á cidadanía. E a miña forma de denuncialo é esta. Non sei que vimos debatir aquí, porque xa se debateu no Tribunal Constitucional en moitos lados. Véxome amparado, quero negociar, marcheime ofrecéndome máxima colaboración e os meus ataques foron recíprocos coa contundencia que se actuou sobre min. Entonces, sodes moitos os que sabedes a miña forma de pensar dentro do goberno, hai xente que tuvo a ben falar comigo e aquí estou para traballar por la LIN. Non vou acceder a ningunha coacción e non vos confundades. Eu non cambiei de formación, cambiei de grupo político. Partido Popular, se queren decir algo. Moi bons días a todos. Eu sei o que pensas, a ver que vas a decir. De todas formas, eu nunca pensei que o Concelleiro de Agricultura tiña que defender unha moción de transfugismo. Nunca pensei. Por eso. Pero bueno... Manolo, con todo aprecio que sabes que che teño, conte a verdade, do que pensas. Que xa o temos falado, Vamos a ver. Sí, bueno. Pero quero dicir unha cousa. Pero bueno. Que eu xa teño falado con Manolo desto e sei o que pensa. A ver que di, pero sei o que pensa. Vamos a ver. Eu xa escoitei a exposición da situación. Miren vostedes, señores do grupo do goberno, señor alcalde, ustedes tomaron a decisión de facer un grupo, un cuatripartito, e viñeron ustedes aquí, entraron ustedes aquí como salvador da terra, e hoxe presenten esta moción por un goberno fracasado. Estás escarallando de risa, Manolo. Sí. Que nos coñecemos, Xa nos conocemos, sí, de verdade. Vou ser moi directo, vou ser moi breve. Veña. Mire vostede, nós non somos culpables da desfeita do seu goberno. E se alguén ten que dar responsabilidade a este pleno é vostede, señor alcalde. É exclusivamente vostede. Porque aquí vimos as discrepancias que hai entre uns e outros. Entonces, tamén hai que saber o que ustedes fixeron aquí e os que ustedes chamaron aquí e as palabras que ustedes utilizaron en cada pleno, tránfuga, teñen que aprender e teñen que ir saber o que dice tránfuga. Dice moi ben o concelleiro, non cambiou, non foi para outro partido,
foi por un partido escrito. Por lo tanto, é un concelleiro que pode tomar a súa decisión que queira. Que quede claro, Por lo tanto, ustedes presenten esta moción e dígolle máis porque un goberno fracasado, porque esta moción non ten sentido. E tamén lle quero dicir á concelleira da PAC que si é valiente e esta mesma moción que llamando aos seus compañeiros do Ferrol e se eu estou valiente e fago, mándolle esta moción aos seus compañeiros de Ferrol, porque ali sí que hai materia. Ali sí que hai materia. Sean ustedes como teñen que ser. Miren ustedes. Señores do Grupo de Goberno e señor alcalde, si ustedes se consideran responsables ou capaces, diría mellor, de gobernar este goberno, fágano. Fágano en beneficio de todos. Pero tamén lle digo... Isto tiña escrito antes das plusvalías ou despois? Tamén lle digo que se ustedes están como están, que un goberno que vemos como está, eu dígolles que non sigan engañando ustedes máis os lalinenses e que tomen a decisión oportuna que ustedes consideren en beneficio de todos. Para terminar, como quero ser moi breve, espero que non teñamos unha segunda oportunidade, voulles pedir a ustedes, porque todos ustedes foron os que firmaron, porque aquí non firmaron como grupo de goberno, senón que firmaron como representantes. Bueno, pues está ben. Non vai firman como representantes, non vai firman como grupo de goberno. Ustedes verán. Mire, de todas formas, hai unha situación que eu lles vou pedir. Que ustedes utilicen o sentido común e que retiren esta moción, porque o Partido Popular non é culpable dos seus erros. Entonces, eu entendo que a mellor postura para este pleno é que ustedes retiren a moción. Moi ben. Dende máximo respeto, incluso podo decirlo, afecto, que sabes que che teño, non contaches nin a primeira do que pensas, pero bueno, é lexítimo. Isto, como dice usted, tamén, esta é a realidad. Usted dice política, pero esta é a realidad. Manolo, anda, veña. Tomás, adiante, veña. Bueno, coller a definición de transfugismo non é marchar para outro partido político. Tamén está a opción de deixar unha formación política para condicionar a maioría absoluta. No. Sí. Segunda acepción do dicionario. Para iso hai que abrir o dicionario. Pero bueno, que é outra historia. Creo que está recollido Vamos a ver. Isto quero explicarlo, porque nós timos que votar. Tal como está dicindo usted, é falso. Eu dediqueime a ler estes artículos, cuidado. A veces lemos os artículos diferentes. Dígame que é un tránfuga e que é o que pasou no Concello de Lalín. Só non digo eu, e así aforramos a resposta máis a eso. Tránfuga é un político, concelleiro ou diputado, que deixa un partido político e se vai para outro e apoiando a ese outro partido e votando fora aquel partido que está no goberno. Ese é un tránfuga. O demais, sí. Se me permite, perdón, deixenme por unha cuestión de orden. Tránsfuga, recollido no dicionario, es una denominación atribuida en la política a aquellos representantes que, traicionando a sus compañeros de lista o de grupo, entre paréntesis, manteniendo estos últimos su lealtad con la formación política que los representó, o apartándose individualmente un grupo del criterio fijado por los órganos competentes, bueno, etcétera, etcétera, etcétera. O sea, está dicindo que nos decimos. Ahora, queres entrar en diatribas para decir outra cousa diferente a que pensas, Manolo? Bueno, pues está ben. Unha cousa é transfuga e outra cousa é disciplina política. Vamos a ver. Vámoslo ver. O que está dicindo, mire, eu levo todo este pleno dirixéndome ao señor Cruz como concelleiro... Escoite, na hora non tes usado a palabra, escoítame. Como concelleiro non adscrito. Ahora, desde un punto de vista exactamente literal, a segunda acepción do dicionario da Real Academia Galega define exactamente a situación do Concello de Lalín e ao señor concelleiro como un tránsfuga. E non é ningún insulto, é unha descripción que eu non estou utilizando, pero é unha descripción exacta da súa condición política. E isto non é debatible, porque é así, de acordo? Señor concelleiro, sí. Quería engadir dentro desa definición: o bien dificultan o hacen imposible a dicha mayoría el gobierno de la entidad. Entón, creo que está bastante claro, non? Entonces, fálase de non se fai chantaxe.
quero lembrar unhas frases, non son literalmente, pero que era algo así como ou se apoia a miña moción das bandas ou eu vou votar en contra. Se iso non é unha chantaxe, a min que mo expliquen. De acordo? Entonces, eu estou aquí mentiuse moitas cousas. Falase dunha actitude de colaboración. Pero aquí non hai ningún tipo de lealtade nin confianza. A min, o venres, que se anuncia, bueno, que sale en presa todo isto, a min prométeme que non se vai a falar en prensa ata que se fale antes con nós para saber cal é o problema e que é o que está pasando. Vale? Cal é o día que despertamos cunha entrevista no Faro de Vigo. Entonces... No, o Diario de Pontevedra. O Diario de Pontevedra. Bueno. Ah, sí, bueno. Tens razón, sí, perdón. Me estaba confundindo con outra. Entón, tamén se dice no Diario de Pontevedra Rafael Cuíña maltratoume a min e a miña familia. Eu sinto dicilo, pero eu eso non o viví. E máis... Que non coñece a súa familia. De vista ou tal. Entonces, eso non foi verdade. E iso é así, o sea, non se meteu ca súa familia porque non a coñece. Máis cousas. A vostede hai xente que o pon como valente, non? E valente porque se pon en contra de todos nós. Pero unha persona valente é a que fai algo, pero tamén o fai dunha maneira responsable. Vostede levanta a mão e tira a capacidade de investimento que ten este goberno. E pon, bueno, di que traballa para os larinenses, pero traballa para uns poucos larinenses, porque busca só favorecer a unha xente, e nós estamos intentando gobernar para todos. Para PP, PSOE, para calquera, para os que non votaron, para todo o mundo. E creo que vir aquí con unhas propostas exclusivamente para que lle pon un grupo de colaboradores que non sabemos cal é e fai unha chantaxe, creo que non é xusto para todos os larinenses. Eu non sabría por onde máis tirar ahora mesmo. Eu creo que saber cal é a razón exacta de por que se deixou ese goberno sendo a mellor forma de poder facer cousas por os larinenses, estar dentro del e traballar, e que aquí temos cada un as nosas trabas, as nosas dificultades para facer o traballo, pero que ainda así pelexamos por sacar as cousas adiante, a veces non como nos gustaría, pero dando o mellor de nós. Creo que é unha posición bastante cómoda pasarse a oposición e exixir cousas levantando a mão, e cousas que ao mellor nin podemos facer. Entón, creo que é mellor ser máis constructivos, deixarnos de estos debates que só o único que persiguen é desgastar este goberno. O noso compromiso van a seguir sendo os larinenses. E, por favor, ou deixe paso ou non obstrúa o noso traballo. Gracias. Señor concelleiro non ha escrito. Pido que o Concello e o Pleno de Lalín non se dedique a legislar donde non ten competencia, que se teña en conta a lei sobre medidas para a modernización do goberno local, que foi aprobada pola práctica totalidade dos partidos, que se respete a voluntade dos ciudadanos que votaron en listas cerradas e bloqueadas. Esta mesma lei que condenou, non condenou, sino que regularizou o transfugismo, dame unha serie de dereitos que quero que polo ben dos lalinenses se me respeten e non se me están respetando. Non vou decir, nin vou pedir nada económico, nin nada de cousas que se me retiraron, e tampouco vou permitir que o Pleno do Concello de Lalín se convirta en prensa rosa. Polo tanto, eu non vou decir outra cousa que non tiña poder económico nin potestativo, nin estaba podendo cumplir cos meus deberes como concelleiro. Da entrevista do Diario de Pontevedra, cando queirades falamos diante dun xuiz, para gobernar para todos. Creo que os 21 concelleiros que hai aquí creen que cada un deles, e non se lle pode negar esa vontade que teña a cada un deles de decilo e de facelo e de crelo, de que creo que todos e cada un dos concelleiros que hai aquí gobernan para todos e teñen esa vontade, que non se me retire a min tamén esa posibilidade de creer que estou gobernando para todos, e xa será o pobo de Lalín que non decida se eu decido que quero seguir en política no futuro.
Que sexa a mellor forma estar dentro que estar fora non é unha afirmación obxectiva. Eu intento ser pragmático, formal, aínda que hai certas cousas que vou ter que apoiar que non son tan pragmáticas nin tan formales. Estou me referindo a cousas matemáticas. O ben e o mal non é o que temos que decidir neste pleno. Neste pleno temos que repartir cartos, tomar decisións e acatar as leis. E neste momento pido ao pleno de Lalín que acate as leis vixentes. Manolo. No, só para terminar, miren vostedes, o noso voto vai ser en contra da moción porque é un problema entre ustedes. Claro. Explicaron ben os dous concelleiros. Non é nada ten que ver. Se un problema entre nós, se non me deixa falar, tardo máis e non quero tardar. Vamos a ver. É un problema entre ustedes, explicaron ben os dous concelleiros, polo tanto o Partido Popular nada ten que ver con isto. Abstente. Entonces, ustedes, señores, tomaron a decisión de facer goberno e ustedes tamén, polos seus problemas, pois o goberno durou ou duro ou que dura. O noso voto vai ser en contra, por este motivo, o Partido Popular nada ten que ver con isto e ustedes son os responsables da situación. Moi ben, casi mo creo, Mire, voulle decir unha cousa. Señor concelleiro non ha escrito na máxima... Iba a decir, bueno... Coa máxima formas, guardando as formas no máximo que me permite a miña conciencia en este momento. Eu, cando vostede máis eu empezamos en andar por estes mundos da política, percorrendo aldeas, falando coa xente... A verdade é que dime conta que vostede é unha persona especial. Isto é así. Isto non é malo. Isto é... Non o tome por ese lado, por favor. Unha persona moi especial, non? Pero sí que lle tiña cariño. Sempre lle decía que era o Latin lover de Compromiso. Non sei se o lembra, non? E a verdade é que eu nunca pensei que vostede chegara a facer unha cousa semellante. Vostede presentouse con un candidato que foi en listas abertas, aínda que, como din os estatutos de Compromiso por Galicia, o resto da candidatura escollida polo candidato. É dicir, foi absolutamente riguroso, non? E vostede presentouse comigo, sabendo a miña trayectoria, por así digo, por cousas que di, non me teño que justificar de nada, tamén da miña familia, por cousas que leo, que di. Tamén, non sei se lembra algunha bronca que lle botei a vostede a Tomás Vilariño por ir poñendo por votos adiante hoxe reunión co fillo de Cuiña e tal, e dixenlle que isto do fillo de Cuiña, deixadeus de poñer tonterías, e entón cando ora leo o que di vostede de Xosé Cuiña e de máis xente, a verdade é que é moi doloroso para min, non? E nunca pensei que traicionara a confianza non só de min, sino do resto de compañeros que tanto traballamos. E nunca pensei que me iba a enterar dunha decisión dese calado por un WhatsApp e despois enterándome de que xa fora a prensa, cando 2 semanas antes me estaba dicindo e proclamando no meu despacho a máxima fidelidade e que vostede estaba disposto a traballar o que fixera falta para que eu chegase a presidente da Xunta, nada menos. Sabe que estou dicindo a verdade porque hai testemunhas diante. Eu xa lle dixen, habrá que empezar polo principio. Que quere que lle diga? Eu vou non tratar a partir de agora con máximo respeto tamén, sin ningún tipo de insultos. Eu creo que vostede traicionou a confianza dos lalineses que votaron, en este caso a Compromiso. O responsable son eu, claro, por leválo na lista. Por leválo na lista, o responsable son eu, evidentemente. A vostede non lle votarían, votaríanlle 10, ao mellor, 10 personas que legitimamente o queiran votar. Eu en redes sociais veo como funciona. Non só ver o resto de redes sociais da xente, pero vexo, por exemplo, os famosos me gustas que lle dan a vostede son todo militantes do Partido Popular ou personas que votan o Partido Popular, o cal é moi significativo. Vostede presentouse comigo e con máis xente que está nesta sala para facerlle fronte ás políticas deles, que están absolutamente legitimados, que representan a miles de lalinenses. Pero eu encabecei unha formación escollido polos militantes para facer fronte ás políticas deles. E vostede está permanentemente apoiando as políticas deles. Eles non teñen culpa deso, evidentemente. A culpa é súa, pois está traicionando a confianza dos votantes, en este caso, de Compromiso. Partido que, por certo, como dixo que algúns marchaban, sabe que ten récord de afiliacións en Lalín. E subindo, é normal, estamos gobernando e habrá xente que lle interese tamén. Isto pasa na vida, non? Antes falaba co meu compañeiro de goberno Nico, que decía que tamén na época de Zapatero que tiñan máis. Son cousas que pasan, non? Evidentemente. Claro,
Son récords de... Isto é normal, claro. Isto é normal, sí. Récord de afiliacións, o sea, que non diga que marcha xente de Compromiso porque sabe que se multiplica exponencialmente a xente que ven a Compromiso, polo que sexa. Sempre, claro, con tanta xente sempre pode salir algún garbanzo negro, non? E vostede é o garbanzo negro desta historia. Pero teña en conta unha cousa, mire, eu non sei como vai ser no 2019, aínda que o meu instinto político rara vez me falla, rara vez, eu sei que seguramente este aquí un pouco máis, uns aniños máis, pero vostede non va a estar en ningún lado, en termos políticos, en ningún. Será unha persona que tomando unha decisión de estar 2 anos e 8 meses ou 2 anos e 10 meses interferindo na posibilidade de progreso dos veciños e veciñas de Lalín, vai estar en eso, pero fin, acabouse. Ninguén vai querer ir con vostede, lóxicamente, ninguna lista pensando que pode facer este tipo de cuestións. E algún seguiremos en política o tempo que máis ou menos queramos, con máis ou menos apoio. Os señores do Partido Popular levan moitos anos traballando por Lalín. A mí nos últimos anos, como saben, non me gustaban, por iso tomei o rumbo da miña vida que tomei, pero respeto moito o traballo que fixeron durante moitos anos. Pero vostede pasará a formar parte da historia máis negra, anecdótica do Concello e da política en Lalín, por decisión propia, por absoluta irresponsabilidade, por vir aos plenos como veo hoxe sen preparar os temas, por non ter nin pajolera idea, por decir que non pode chegar á súa casa e votar en contra das plusvalías porque lle van a decir se pode baixar os impostos, que lle vai decir na súa casa que podendo baixar os impostos que non os baixara. Estos son os argumentos que utiliza habitualmente. E ve que estou sendo absolutamente correcto. E usted será unha anécdota negativa na historia de Lalín. E outros, que eu isto falo a título personal, que lle recoñezo a eles o traballo durante moitos anos e o traballo que están facendo aquí todos os compañeros todos os días, vindo mañán e tarde, os que teñen os seus propios traballos. Mentre vostede, por exemplo, tiña que ir a cuestións como o fin de curso da banda, e non apareceu da banda de Moimenta, nin apareceu por ali, porque dixo que tiña algo de traballo, resulta que estaba na playa, porque nos enteramos deso, pois ese é o seu nivel. E vostede decidiu tener ese nivel. Pero vou dicir unha cousa, non vou a perder moito máis tempo en diálogos estériles. Vostede ten tendido a man do goberno para falar para mellorar os lalinenses e todo o que faga en contra dos intereses dos lalinenses, que os lalinenses llo reprochen. Fin do tema. Procedemos a... co respecto que dixo Manolo, non perdo un segundo porque sei o que pensas, sei o papel que tiveches que xogar hoxe e o respeto, Manolo, de acordo? Votos a favor da proposta do Grupo de Goberno, 10. Votos en contra, 11. Seguinte punto. Moción número 12. Punto número 12 da orden do día. Moción do Partido Popular solicitando a devolución ao pleno das competencias cedidas na sesión de 3 de xullo de 2015 á Xunta de Goberno. Non, é a Xunta de Goberno. Ten a palabra o Partido Popular. Está ben, non? Adiante. Quere que o falemos unha xunta de portavoces? Non, espera. Digo, aparte de agradecerlle a retirada, pregúntolle, gustaríalle falar deste tema en unha xunta de portavoces? Bueno, perdón. Vouche dicir unha cousa, que se me entenda en termos coloquiais, xa cho dixen a ti 25 veces. Para min era máis fácil en tempos falar con Fraga que contigo, Xa cho dixen 25 veces. E por que será? Levamos o mes enteiro que era nos lunes. Vamos a deixalo. Seguinte punto, por favor. Pero eu que iba a defender esa moción. No, si nós estamos estamos informados, dispostos a falalo, pero eu creo que é mellor falalo porque igual nos convén a todos, é dicir. Eu propoño vos falalo, se queréis man a man ou unha xunta de portavoces, de acordo? Se vos parece. Convocamos vos a partir da semana que ven, de acordo? E, por suposto, máis tarde esa xunta de portavoces. Que leva detrás de ti que non hai maneira para falar dun tema? E non hai maneira.
Vale. Seguinte punto, señor. Punto número 13. Moción do concelleiro non adscrito solicitando axudas económicas para as 4 bandas de música. Ten a palabra o concelleiro non adscrito. Tuvemos que modificar esta moción porque demostrábase desde o grupo de goberno que non había vontade ninguna por instar, ou habelos instado por poñer a traballar os técnicos ou mismo por naquel momento que estaban os técnicos poder aconsellar de como se podía vertebrar esta moción. Nese momento o grupo que represento tomou a decisión de facela ambigua para demostrar que o grupo de goberno non ten... Perdón, unha cousa. É unha cuestión de formas. E non lle interrompo máis, doulle a miña palabra de honor. Vostede fala do grupo que represento. Vostede é un concelleiro único non adscrito. Eu creo que o pobo de Lalín, que vostede leva recursos públicos ou traballa para eles e tal, en pura teoría ten todo o dereito a saber quen é o... Porque quen traballa, por exemplo, no meu caso personal, para min, como alcalde, é público e notorio. Quen traballa para o Partido Popular, aínda que está escrito a alcaldía, hai unha persona de prensa, aínda que en teoría é da alcaldía, que, bueno, e sabe todo o mundo. De vostede, ninguén sabe quen é o seu grupo de traballo. Eu creo que por unha cuestión de transparencia, xa que lle gusta a transparencia, debería decirnos se o ten a ben quenes son os seus asesores áulicos, non? Se o ten a ben, claro. Recoñezo que teño medo cada vez que me para nas miñas intervencións porque digo, pode ser que me volva a pasar o do pleno anterior. Prosigo falando da miña moción. O sea, non me vai a contestar o que lle digo, non? Unha vez... O pobo de Lalín non ten dereito a saber quen son os seus asesores. Digo, pregunto. Pode me contestar a eso? Sí ou non? Dígame que non e continuamos. Continuo coa moción? Sí, veña. Quedan claras moitas cousas. Unha vez instado naquel momento a xente que me dixo vamos a facela para demostrar que Rafael Cuíña e que o goberno de Lalín non ten interese en darlle para adiante este tema. Por eso, eu creo que se baseaba porque o Partido Popular votou con vostede a favor, como se anunciou que iba a facer hoxe, se baseaba en un informe de intervención. Vostede nin ao Partido Popular, mira que vou decir, nin a este goberno vai dar ninguna lección de apoio ás bandas, en todas as cousas porque vostede nin as vai a ver. As que as vai a ver son eu, todas, sesión de mañán e de tarde. Nas festas, por aí adiante tal, vostede prefire estar en outros lares mentre tocan as bandas, é lexítimo. Pero eleccións nin ao Partido Popular, nin a este goberno deso, nin a primeira, señor Cruz. Podo continuar? Sí. O carácter de urxencia porque as bandas necesitan esta axuda ben demostrado porque o contexto cambiou. Fai anos podíase deixar moitos dos seus ingresos para gastos generales, cousas que hoxe non o poden facer. No seu momento, os representantes das bandas puxéronse en contacto comigo, foron atendidas todas e intentouse vertebrar esta subvención. As bandas están pasando por un momento complicado, moi complicado. Algunha delas chegou a mostrarme a preocupación de non poder facer frente á nómina da dirección. Ben é certo que, reitero, no pasado o PP puido axudar, neste momento retiroulle fai 8 ou 9 anos toda a axuda que había e isto ven a subsanar ese erro histórico que se fixo. Obviamente, túvose que modificar para que a moción vaya de forma competitiva e eu demando que poida estar na elaboración das mesmas, aínda que o técnico municipal competente que se poña. Demando de que en ningún caso leve emparellada a exigencia de actuación en festas patronais. Demando que haya unha partida específica para bandas e que unha sea se meta no capítulo 4 para que se poida facer con elo os gastos correntes e outra no capítulo 7 para investimentos. A
as bandas pasan por problemas de pagar partituras, de dereitos de autor, o seu mobiliario está mal, os directores non poden ser pagados porque costa moito chegar a final de mes e dependen moito das axudas externas, e creo que o Concello de Lalín ten esa deuda, sobre todo pois cas bandas populares, porque si en algo estou en política demostrando de que se fixe un bo traballo en Muimenta, se fixe un bo traballo en Vilatuxe, hoxe é envexable o traballo de Vilatuxe, Prado está arrancando e o galla que se adapten, por eso tamén queremos plantexar que as escolas de música teñan unha parte importante dentro desta baremación. Polo demais, pido o apoio ao goberno, porque creo que se abreu un tempo novo. Eu non me vou vender, nin vou coaccionar, pero gustaríame que fora un símbolo e que aprobarades a moción co apoio dos 21 concelleiros. Motivo as plusvalías, sí. Moi ben. Partido Popular. Hola, bons días. Nós estamos de acordo con esta moción, xa o dixemos. Sí. Creemos que son importantes as axudas a estes colectivos e pola nosa parte o noso voto vai ser a favor. Moi ben. Algo máis? Non, seguro. Lara. Bueno, hola de novo. Quería facer unha pregunta antes de entrar en materia. Juan José, cal foi o erro histórico que se fixo? Aquí había unhas asignacións co goberno anterior do PP que oscilaban, estaban nun 1,5 millón de pesetas e despois pasou, eso foi sempre, eso retirouselle no seu momento, non puideron facer frente cos seus gastos. A crisis supoño que apagou todo o mundo, pero as bandas pequenas e moitísimo, porque hoxe en día outro erro histórico pode ser tamén que non teñan as mesmas actuacións que tiñan, pois eu para min é un erro histórico, porque dentro da nosa idiosincrasia e dentro da nosa cultura as bandas de música en Lalín teñen moitísima importancia nos valores que se transmiten nelas, pero nos valores pedagóxicos e nos valores de cultura propia, xa de creación tamén, porque hai que recordar que aquí hai creadores e para min é un error histórico non apoiar as bandas de música e non lle dar unha mínima economía para que poidan seguir crecendo. Vale, pero a miña pregunta iba por outro lado, é dicir, por que se quitou esa axuda no seu momento? Ten idea? É cuestión de mirar en Google, é fácil, é fácil. Ten idea de como se daba esa axuda? Porque sí que é certo que eran 1.000 euros por agrupación, ao final foron 100 e pico mil euros dende o 96 até o 2004 que se lle concedeu as tres bandas, Vilatuxe, Muimenta e Lalín. Pero por que se eliminou esa axuda? Porque sí, pola época de crise chegou a crise e eliminouse a axuda ás bandas, non? Ten idea por qué? Porque se eliminou solamente pola crise, pregunto. Só pola crise, diga sí ou non. Digo, para non facer isto tan extenso. A que teño que contestar aquí? Solamente a axuda ás bandas, ese erro histórico que se cometeu, eliminouse únicamente porque chegou a crise e non había cartos, non? Ti que queres escoitar? Como era esa axuda? Como se daba? Como se concedía? Era subvención? Era convenio? Como se concedeu esa axuda? Vamos a ver, tú preguntáchesme polo erro histórico. O erro histórico está constatado. O erro histórico é eliminar un convenio que era ilegal, en realidade, dende o 94. Hai un informe do Consello de Contas, un informe que se elaborou no 2003, referido ás contas do 2001 e 2002, no que se reflicte claramente que ese convenio coas bandas era ilegal. Por qué? Porque era un convenio contractual. É dicir, a mí tamén me parece moi irrisorio que un dos puntos da moción, un dos puntos desta moción, concretamente o punto 4, que di que as axudas que se propoñen en ningún caso leven aparellada a exixencia de actuación nas festas parroquiais ou patronais. É dicir, nese convenio que se levaba a cabo dende o ano 96, a condición dese convenio era o Concello dalle unha cantidade de cartos ás bandas,
E, consecuentemente, consecuentemente, sempre pasa igual, consecuentemente, ou por, é dicir, o Concello daba esa cantidad de cartos e as bandas o que tiñen que facer era actuar 3 veces o ano de maneira gratuita. Pero que en realidade iso é case como contratalas a condición de darlle unha cantidad de cartos anuais. Entón, o erro histórico non foi eliminar estas axudas ás bandas. O erro histórico foi eliminar esta axuda ás bandas porque o Consello de Contas así o estableceu. É dicir, ese convenio non se podía levar a cabo. Entón, en primeiro lugar, o que sí que me gustaría que fixese é informarse de por que se eliminan este tipo de axudas. É dicir, xa únicamente para enriquecer o debate ou para enriquecer a súa intervención, non? Alégrome, por outro lado, de que cambiase a moción, porque nun primeiro momento sabemos, así se formulou no debate, que a outra moción que presentou non tiña nin pés nin cabeza e había un informe de intervención en contra porque non se podía levar a cabo. Alégrome de que o seu grupo de traballo e asesores agora mellorase, non? E pudese levar a cabo unha moción que no fondo non ten tantas ilegalidades, ainda que sí que ten moitísimas eivas. Eu pediríalle, tendo en conta o campo de traballo no que está, o eido educativo ao final, que por favor tivera algún tipo de consideración coa linguaxe, non? Porque esta moción ten bastantes erros ortográficos e gramaticais. E por outra parte, sí que me gustaría destacar que na moción establece que algúns dos escritos que me fixeron chegar di, e logo aquí empeza a facer unha... Aquí establece, bueno, algo que alguén dixo en español, e di o mesmo que acabo de comentar eu, é dicir, que da anterior corporación ás bandas de música chegamos a percibir 9.000 euros a cambio de 3 actuacións ao ano. Vale, e a mí me parece irrisorio, e repito e insisto, en que eses 9.000 euros a cambio de 3 actuacións ao ano nun convenio é ilegal. E iso cando faz un convenio, e cando faz unha orde de subvencións tamén. Porque ti, cando faz unha orde de subvencións, que é o que vostede pide aquí, xa é inviable que ti lle pidas unhas actuacións ás bandas a cambio. É dicir, cunha subvención non podes pedir nada a cambio, cun convenio non podes pedir nada a cambio, que é o que se estivo facendo. E iso establece no Consello de Contas. O Consello de Contas, de feito, algo que se pode ver en Google, repito, vese claramente que ese convenio non se pode volver a facer, e por iso se parou. Por iso ese erro histórico non foi decir, pois agora en época de crise que como o Concello non ten capacidade económica imos eliminar estas axudas. Non foi así. Non foi así. Esa non foi a razón. Entón, que quero dicir con todo isto? Xa vou ao final da miña intervención, porque senón isto tamén se fai insoportable, como todos e todas sabemos. Vamos aquí dende as 10 escutando tamén barbaridades. O caso é que solicítase esta cantidade de diñeiro para darlle as bandas. Nos, obviamente, nunca en ningún momento deixamos de apoiar as bandas de música. E repito, xa me estou fartando a min mesma porque é a segunda vez que digo o mesmo, o que pasa que esta vez a moción e a proposta que se pon é legal, menos mal, non? Menos mal, porque houve un ano para saber se a proposta que fixo na anterior moción é legal ou non, o que pasa que non lle deu gana de aprender como son os trámites da administración. E repito, pareceme un insulto para o resto de compañeros e compañeras que estamos aquí. Agora, por fin, os asesores asesoraron ben, menos mal, asesores anónimos, inexistentes para nós, e alégrome por ese lado. Entón, obviamente, repito que o goberno de Lalín non está en contra de axudar as bandas, o contrario, e de feito, en cada momento que podemos ter a oportunidade de facelo, fixémolo, e máis. Hai puntos aquí, como pode ser a compra de instrumental, que, bueno, que aquí tamén se cometeron algún tipo de ilegalidade, non quero decir nada, pero sí que é certo que hai facturas de compra de material que ao final non se comprou ese material, pero, bueno, en fin, eso da igual, eso non é importante. Nós, como somos un goberno que dá contratos aos amigos e cousas dese tipo, non pasa nada. Entón, dotación de mobiliario, gastos de calefacción. Entón, que está insinuando que os gastos de calefacción non se están facendo? Nóminas de traballadores, bueno, ten gracia tamén falar de nóminas de traballadores, sobre todo os do conservatorio, non tan legais como estaban con contratos de obra e servizo. Anos e anos con contratos de obra e servizo, contratos precarios, non? E agora, de repente, que gastar 260.000 euros en poñelos, en facer deses contratos algo legal. Entón, aquí nesta moción, tipo de gasto que se pretende subvencionar. Eu estou de acordo que hai certas necesidades, como poden ser a reposición de uniforme, non?
custes dos ensaios, desplazamentos a festivais, vale, iso sí que é completamente lexítimo. De feito, tamén hai unha liña de subvencións ás que se poden ater. Pero sigo me preguntando que os gastos de calefacción non se están levando a cabo. É dicir, o auditorio de Moimenta, o auditorio de Vilatuxe, o de Lalín non se está pagando. Pregunto. Iso por un lado. Por outra parte, é certo que o tipo de gasto que se pretende subvencionar, independentemente de que algún deles se están facendo a pesar de non existir esa liña de subvencións que se solicitan, aquí na LIN, é dicir, eu valoro moitísimo o traballo das bandas, pero que existen outras organizacións musicais que quizáis tamén deberían ser obxecto de subvención, non somente as bandas. Por que se está facendo esta diferenciación? É dicir, as únicas que traballan son as bandas de música. É dicir, agora de repente, despois dun ano, sabendo que vostede puido facer este traballo perfectamente e levar esta proposta aos compañeros e compañeras de goberno, agora aparece con esta proposta somente para as bandas de música, para os coros, porque ao final non sabemos ni sequera o que vai para os coros, o que vai para as bandas de música, ni sequera o que vai para as escolas de música. E non ten nin idea tampouco do que nós estivemos falando, tanto coas bandas como coas escolas, das necesidades que teñen. Porque as bandas de música son agrupacións privadas. Iso tamén se pode ver no Consello de Contas. Por un lado están as bandas de música, por outro lado está a escola de música, por outro lado está a coral, está claro. Pero aquí únicamente se demanda que se habilite o capítulo 4 para gastos correntes de 12.000 e despois para 50.000, e xa está. E os tipos de gasto para pagar calefacción, claro, para pagar a calefacción do auditorio municipal, que xa se paga, para pagar a calefacción do auditorio de Vilatuxe, que xa se paga, para pagar a calefacción do auditorio de Moimenta. Non sei, son dependencias municipais que xa se está facendo. Pero, bueno, en fin. Señor Concello, iso é unha moción ben preparada. Usted limítese a gastar 26.000 euros no Concello do Orgullo Gay e eu limítome a intentar acadar 62.000 euros para unha moción das bandas. Sí. É que iba a decir que os datos que acaba de dar o Concello non ha escrito e basándome nas risas da ignorancia do Partido Popular en este caso, polo que se ve, en outros non son correctos. A mellor podes dar o tenente alcalde, podemos seguir rindo, pero un pouco menos. Está ben, decimos calquera parida, rímonos, é certo. Pois non, home, non é certo os datos que acaba de decir o concelleiro. Señor secretario, creo que quere intervir, non me parece. No punto 2, onde di exactamente que cando se elaboren as bases para repartir esas subvencións, que participe, o sea, se entende que o propoñente que participe na elaboración das mesmas non encaixa moito, porque o normal será que os políticos digan as instrucciones, os principios, e os técnicos, os funcionarios ou persoal sean as que as elaboren, non? Quero decir agora. Non sei. Vale. Non teño problema por non estar, se é o caso, para que sexa legal. Creo que non ten ningún problema que aporte a miña experiencia no eido. É que iso é o que nos preocupa, precisamente. A vostede preocupalle, pero a mellor os músicos das bandas de Lalín... Tamén, mire, porque eu, entre outras cousas, ahora xa interveño eu... Señor secretario, si que considera oportuno quitalo, pode o quitar. Pero eu creo que eu ofrézome a poñer a miña experiencia a favor do Concello. Sí, claro, pero bueno, os criterios e os principios... O criterio ten que ser técnico. O técnico que se elabore, pero eu si podo... E dado que se me critica que son un tonto inútil, que non... Así vou aprendendo pouco a pouco a facer as cousas. Bueno, para rematar antes de entrar en... Non sei se o Grupo Popular quere decir algo máis. Para rematar antes de proceder á votación, voulle decir que evidentemente vostede non vai estar en ese traballo porque iso non van a facer políticos, van a facer os técnicos. Punto 1. Punto 2, que sería tan fácil poñer unhas bases tan complicadas que sexan inasumibles para as bandas que, bueno, que nós non facemos ese tipo de cousas. Sería tan fácil, que nós non facemos eso. Sabe das cousas? Porque algúns demostramos que as bandas sí que nos importa. E eu sei o que pensan de vostede, menos 3, que pode dar nomes e apelidos, os das bandas. Pregunto na banda de Lalín e evidentemente non vou dar nomes aquí, se quere digo yo en privado, e sei o que pensan exactamente do seu traballo cando estaba no goberno, do que pensan de agora, e sei do que pensan de que están a punto de estar introducidos en un problema potencial porque van a ter problemas para xustificar cuestións e poden perder subvencións, porque a día de hoxe hai moitas que teñen problemas para xustificar, como sabe,
cuestións de gastos e sempre corren risco de perder subvencións. Eso a vostede dá igual. É dicir, vai chegar ali a taberna de Moimenta, mellor, estiven onte ali, mandaron un saludo para vostede, por certo, con dous da banda amigos seus, e vai dicir, conseguimos 60.000 euros, complicoulle esa vida. Eso a vostede dá igual. Pero que máis apoia as bandas, asegúrolle que vai ser este goberno, a Concelleira de Cultura, que, por certo, estivo brillantísima na súa exposición, o resto do goberno, este alcalde, e, por suposto, non obvio, o traballo durante moitos anos do Partido Popular. Non vostede, que só crea problemas, teñao claro. Entón, poderás aprobar esta moción, pero xa veremos en que acaba todo eso, xa veremos. Ahora, que vamos a apoiar as bandas a morte dentro do Concello de Lalín, xa yo digo, non é só cánticos ao aire, sino demostralo. E algúns o demostramos estando sempre presentes para apoialas cando fai falta. Xa falei demasiado ben do PP hoxe en varios temas. Procedemos á votación, entón. Votos a favor. Ti tamén? Pero xa me... Perdón, a ver, se poñen vostedes de acordo, porque eu preguntei, señor Crespo, díxeme que non decía nada máis. Entón creo que estou facendo o correcto, non? A min díxome Pepe que non falabas máis. Vale, dame igual. A ver. Poñedevos de acordo, falades ou non falades? Que fale Raquel, que fale. Raquel, se queres decir algo, encantado, en serio. Porque aportaches pouco en este tema en concreto, digo, se queres decir máis... Vale, moi ben. Pois votos a favor da moción do Concelleiro non adscrito, a oposición, votos en contra, grupo de goberno. Robos e preguntas? Ai, perdón, sí. Punto número 14. Punto 14, moción do Concelleiro non adscrito para reprobar ao Goberno, se entende por uso partidario da página web oficial do Concello de Lalín e por textos que se fiquei nas redes sociais. Ten a palabra. Esta moción intenta criticar e facer ver que se está utilizando partidistamente as redes sociales do Concello. Queremos decir que é difícil acceder a contratos menores, é difícil acceder a procesos selectivos, a adxudicacións. Polo tanto, hai unha falta de transparencia moi acuciante, que chegado o momento tamén se falará, como por exemplo co tema do rexistro por internet, que, bueno, aquí vimos a facer prensa rosa en moitos momentos, pero realmente cumplir ca lei, pois non se cumple. E demandaremos próximamente que se cumpla a lei e que se me dé as posibilidades de acceder a todo e acceder tal e como o di a lei. Esta falta de transparencia ven propiciada por unha intención de chamar a atención, de vender, de estar expostos diariamente ás redes sociales. Vese que se están publicando desde perfiles privados e se comparten cousas de perfiles privados pois nas redes sociales do Concello. Eso é tremendamente criticable. Hai abundante hemeroteca e abundante comentarios para dar máis razón nesta exposición. Pero a máis curiosa de todas é que o goberno chegabas a felicitar por algo que eu fixen con escasos poder económico, que é unha das cousas que era aquel Bule Lalín, que, bueno, algún lle chaman programación cultural, eu era concelleiro de ocio. Pois hasta ese esperpento chegou a rede social. Eso era o de Cenicienta e o Capitán Garfio, digo, por situarme. Bueno, home, no, pregunto. É que me provocanme risa xa, hai cousas que me provocan risa, macho. Sí, está me correxindo Celia, ten razón. Un fai co seu traballo o mellor que pode, programa 16... Pero non dixen que estivera mal, digo que por primeira vez estiveron en Lalín, Cenicienta e el Capitán Garfio, eso está ben. Bueno, é que lle queres. Peor sería que non estuvera nada. Recordoche que ese día, e con todo o cariño do mundo, se foras un pouco máis implacable, que é o término contrario, non, ahora mellor estou me equivocando, se foras un pouco máis, se deras o teu consentimento naquel momento a que a xente pudera
ocupar a rúa a unha hora razonable, ao mellor houbera sido algo máis atractiva a organización dese evento. Pero Cenicienta era atractiva, non se preocupe. escoítame unha cousa, señor alcalde. Hoxe pégame a risa, pero por favor, vámonos ceñir a isto. Pois eso, o goberno felicitábase hasta do meu traballo. Bueno, durante a moción eu creo que sería aburridísimo e pola hora que é ler todas as noticias de hemeroteca que había. Eu decir que non é de recibo permitir a utilización política e partidista nin en contra nin a favor. Isto ten unha gran repercusión social e constátase e houve momentos que desde o perfil de Rafael Cuíña Aparicio se colleron posts e se compartiron en redes sociales do Concello. Polo tanto, queremos que isto non continue así, queremos que se faga con rigor, porque se entendemos que estamos pagando con impostos de todos os lalinenses periodistas e xente que despois ten a ben facer traballos que probablemente non e non teñen actualizadas as cousas en debido tempo, non está actualizado. Aquí hai un problema de informáticos tamén. Bueno, sempre hai problemas de informáticos. Tamén había problema de informático o día de reunión de Catasós. Aquí os informáticos deben ter moitísimo traballo, eu non me explico, ou ser pais cada 2 días, ou porque cargar un documento de NIL, outra xente di por aí que non se carga porque ten erros ortográficos. Bueno, home, pois moi ben. Entonces, sobre todo tamén que aclare... De un profesor se espera que non teña erros ortográficos. Sobre todo que aclare o alcalde se o seu perfil é público ou privado, se quere, porque pode ser unha cousa que non queira facer. Unha vez... O que demandamos é que sea riguroso e imparcial. Aquí hai que falar do que se fai neste Concello, se queredes anunciar cousas, pero nada de facer adoctrinamento, nin poder utilizar sesgadamente o que son os perfiles públicos deste Concello. Moi ben, algo máis? Sí, no, César, paciencia, por favor. No, vamos a ver. Aquí nesta moción había que delimitar claramente a parte dispositiva que se vai acordar, non? Que é o que se va a acordar. Eu non sei o que se va a votar. Os puntos do final. Punto final. Por outra parte, se ven é certo que os exemplos... Solicítase. Desde solicítase. Desde solicítase. Non vale o termo solicítase como dentro do léxico galego. En que página está? Non ten todas as páxinas, perdón, señor secretario, que a min tamén me pasaron... É verdad, gracias. Ningún... É verdad, é verdad. Claro. Eu teño tres follas. A ver, pero partamos dunha base, que solicite o que queira, que non hai problema. Pero esta estaba xa registrada, sí, estaba registrada non por urxencia. Si pode ser, a min tamén me surgeu eso. Eu non o teño, pero sendo alcalde, pero vostede solicite que non hai problema. Veña. Adiante. Non a ten, non a ten. A ver, unha cousa. Perdón. Ante a importancia da moción, pedín silencio no pleno, por favor. Ante a importancia da moción e o tema que estamos tratando, propoño un receso para aclarar este punto dunha importante moción, se queredes. Non sei, 20 minutos, e aclaramos isto, non? Digo, pregunto. Se queredes, senón? Digo en serio, non? A ver... Pincho, eu digo, deixámoslo para o seguinte pleno e prometemos portarnos ben en este pleno, vale? Sí, o sea, este mes, vale? Sin problema. Sí, pois para o próximo pleno, veña, gracias. En todo caso, facemos un receso de media hora para aclarar isto, se queredes, Vale, sin problema. Joder, Pincho, te me coñeces ben, o sea que... Veña, rogos e preguntas, por favor. Agradezcolle que retirase este tema que... A ver como aguantamos este mes sin poñer cousas. A ver. Rogos e preguntas, adiante. Sí, unha pregunta sinxela, pero... Sí, pero voulle dar a palabra palabra primeiro ao concelleiro non escrito. Moitas gracias. Perdón. Digo porque sempre seguimos este turno, non? De menor a maior. Pois,
os rogos que fixen de que se me manden os expedientes que pedín durante o pleno, que eran os das empresas e todo o que quedou mencionado no pleno. Moitas gracias. Paz, adiante. Si podo, para mí, se podo, xa chas vos respondendo. Se non, igual non a sei. Xa me liches o pensamento. Nada, vimos comprobando que hai un retraso, entre en torno a mes e medio nas fitas de servicios sociais. Houbo momentos en que nos parecía, que tendría que ser por haber prazos abertos e tal, pero xustamente neste momento non nos corresponde con eso, e máximo se temos en conta que, por sorte, hai unha nova traballadora social a maiores, entonces estimamos que se deberían de dar con máis... Non, hai a becaria, Marina. Sí, me refiro á traballadora social de Diputación. Realmente tes que pensar que houve vacacións durante agosto e setembro e sempre aumenta un poquinho as demoras, sobre todo porque cada un quere ir a súa traballadora social. Entonces eso acumula un poquinho. De todos xeitos... Xa, pero hai casos tamén que precisan atención. Sí, por certo. Sí. Pois, como observo? Sí. Pois, unha señora que chamou onte, Hai unha señora. a cita, Bueno, e foi Paz, llegada para o día 5 de diciembre. Paz, teremos a rouse preguntas porque unha... Paz, eu non me chupo o dedo. Pero vouche contestar, como non chupo o dedo, vouche contestar. De repente traes un rogo porque unha señora dixo... Unha señora. Vou contestar a Paz. Paz. É algo de forma reiterada. E xa dixen na miña exposición que que son moitas señoras. En determinadas épocas ten unha xustificación, porque hai prazos. Neste momento vou explicar. Primeiro, que non hai nada... Esta señora chamou onte, ten cita para o día 5 de diciembre. Pódese comprobar. En que área? En que área? En que área? En área de servicios sociais. Maiores. Non é abstracto. No, pero é de maiores, é dicir, para un UTS ou para dependencia? Hombre, a señora non ten por que saber para quen pide, ela chama porque digo, pero pide cita sí, pero ti social. sabes cal é a demanda, UTS ou dependencia, ti sábelo, non? Sí, pero a señora non. Pero dime que é UTS ou dependencia? A señora que pide, a señora pide unha cita para ser atendida. Sí, e ti que saber valorar se é para UTS ou dependencia, dime para que pide, para UTS ou para dependencia? Pois non o sei. Non sei, a señora non ten por que saber, a señora No, pero ti que sabes a súa demanda... Acudir a servicios sociais se pide. Pero ti que sabes a súa demanda, non sabes a súa demanda. A súa demanda? Sí. A súa demanda si era para solicitar SAFE e teleasistencia. Vale, entonces é para dependencia, me está dicindo que é para dependencia, ben. Bueno, pois... Non ten por que, dependencia non ten por que ser SAFE. Sí, non, para dependencia, non dixen SAFE. Veña, seguinte. No, pero todos xeitos decir que todas as demandas, sobre todo as urxentes, como ben di Paz, ahora en día é unha traballadora social, que pedimos ese becario nós de traballadora social, por tanto hai personal, buscamos dotar a máis personal, tamén na vía administrativa, aos servicios sociais, e non hai ninguén que se quede fora nunha urxencia ou nun sitio preferente porque fai unha primeira atención, esa traballadora social está facendo unha triase, vale? É dicir, que ese servizo que non había antes, estámoslo cumplindo con esta persoa. Veña, seguinte rogo pregunta como que irades. Sí, rogámoslle ao Goberno que nos facilite o traballo da oposición e non rexeiten a maior parte das peticións de información, porque observamos nos últimos 4 decretos, nos pedimos 5 solicitudes de documentación e nos últimos 4 rexeitarlo por un proceso, por un detalle de forma. Eu cando puxemos... Pepe, eu duche a miña palabra de honor, que non hai unha cousa sola. Pero deixame que o secretario faga o informe, pero eu escrito despois dirixo ao alcalde presidente. Escoítame, por exemplo, ao que te refires ese, tal, que non me preocupa especialmente. Son 4, A min dime o secretario, oye, isto non pode ser, que non sei que, non sei canta. A min dame exactamente igual, que o saiba. E o resto, eu creo que estamos demostrando en ese sentido, perdón, deixame un segundo. Eu ao secretario non lle pido nada, eu pídolle... Antonio, deixa, banda. Deixa, porque contigo teño que falar. Hai algúns, Pepe, polo que vin, que eu tamén... Máxima transparencia. Hai algúns que non está pechado, é dicir, si co proceso en marcha... Pero que se nos conteste eso, pero é que de 5, 4 rexeitados,
Oye, por un defecto de forma. Eu teño miñas dúbidas, desde logo non me vou poñer a investigar se é por un defecto de forma, pero se eu se poño no fondo de instancia, señor alcalde, presidente do Concello de Lalín, estou dirixindo ao presidente, non ao secretario, como se dá por aludido. Eu non estou dirixindo ao secretario, eu estou me dirixindo ao alcalde presidente. Que teña que facer un informe ao secretario ou quen digo o alcalde. Ti sabes que vos dabades informes en 2 meses e medio, estamos facendo un tempo récord. Pepe, ti sabes que eu miro todos e cando chegan ás veces digo que yo den sai, outras veces, por exemplo, en cuestión de contratación, ainda non está nada rematado, por tanto non se pode dar. Me entendes? Hai algunha que pedistes que quero... Pero en vez de poñer rexeitado por un defecto de forma, que poñan rexeitado porque estamos elaborando a documentación. Senón, o que vou facer é o mismo, en vez de dicirlo... En concreto, en relación con la petición esta sobre las cámaras, ahí creo que se pedía ao secretario, e además había que aclarar si era a instalación ou era o visionado. Entonces, o sea, pues, No, puñe ben claro que non é ninguna das dúas cousas. Puñe ben claro que vostede sabe que as cámaras do Concello, cando as instalamos, houve unha polémica fuerte co PSOE. Creo recordar que con Tobi, que non quería que baixo ningún concepto se puxeran as cámaras. E votamos máis dun ano para legalizalas. Eu que pido é ese informe que fixo a delegación do Goberno de Galicia sobre a autorización das nosas cámaras. Eu que estou pedindo. Pero era a instalación, pero eu, desde logo, non entendi se era a instalación ou era o visionado. A ver, a nos autorizaron as cámaras con as condicións. Ben, pois eu que pide esas condicións. Ahora sí que se quedou claro. Digo por algunha maldade en prensa que vin, queda claro que non foi un criterio político. Queda claro. Eu simplemente pido documentación, non digo máis nada. Eu pido documentación, ao ler a documentación, podo interpretar de unha maneira ou doutra. O que pasa é que o que me contestou un decreto é que me negan eso por un defecto de forma, porque eu non lle podo pedir ao secretario. Oiga, no fondo de estancia vai o señor alcalde presidente do Concello de Lalín, ao secretario non lle pido. Bueno, veña, continúe. Outra cousa é que o secretario, que eu digo que Secretaría nos deixe ver o expediente, pero eso non quere decir que lle esté pedindo ao secretario, eu estou pedindo ao alcalde presidente. Ben, ese é un rogo. Por lo tanto, pregámoslle que, na medida do posible, faciliten a nosa. O segundo, rogolle a concelleira da PAC que sexa máis seria cando fale de legalidade, e non só cando lle convén, porque na moción de Juan José fixo mención á legalidade e, sin embargo, o mesmo porque lle toca a Román xa non hai que ver ca legalidade. É un decreto da Xunta que está en vigor, sí. Que se pode cambiar? Sí, pero que non te cambiará a Xunta. Entón, ahora mesmo se vai contra o decreto e incumple. E tería técnicos da casa que lle dirían que era ilegal. Por eso, por lo tanto, as dúas varas de medir. O sea, se é para darlle caña a Román Rodríguez, entonces dá igual que o decreto diga unha cousa, queremos facer outra, e se é para o tema das bandas, as dúas varas de medir que digo. É un rogo, non é outra cousa. Tamén lle rogo ao señor alcalde que de algún xeito reconduzca na medida do posible as relacións coa oposición, tanto connosco como co concelleiro Juan Cruz, porque nos gobernos que non hai maioría, non queda máis remedio que pactar. Vamos a ver, ahora vamos ter un exemplo claro en España. Perdón por utilizar Mariano, en principio, vai ser investido. Que está investido. Bueno, pues, a día de hoxe está dicindo que de orzamentos nada. E sabemos que se non hai orzamentos, Europa nos vai a meter un tanganazo. Vouche pedir en termos coloquiais que non lle votes tanto modo. Remato. Por favor. Eu quero dicir que estamos nunha época onde, ao non ter maioría, non queda máis remedio que pactar. Por lo tanto, poñámonos todos nesa nova línea que creo que nos vai ser moi saludable. Eu dixen, perdón, pero eu simplemente lle digo eso. Ahora teño a palabra, estou de acordo. Eu dixen, e volvo a decir, que tendemos a man ao Partido Popular para falar do que sexa para sacar adiante os temas de la Liga. Volvo a decir, a pesar do que vin hoxe, que se o Goberno, non eu, porque eu teño a miña opinión desto, se o Goberno considera que ten que falar co concelleiro non escrito, eu asumo a tese do Goberno. Pero que con vostedes directamente, que si representan a miles de lalinenses, a man tendida para falar do que sexa. Do que sexa. A ver, vostedes o que non poden é pensar que somos máis parvos que vostedes, vale? Nós, como mínimo, somos tan intelixentes, ou supónse. Entón, claro, cando a ti te tratan de parvo, é o que realmente nos cabrea. E claro, vostede, o que non pode torpedear os pontes que pode haber,
ao mellor hoxe aquí pois é correcto nun tema e ao día seguinte pois xa agarra e xa perdón, as plusvalías é que parece que son pontes. Claro, é que parece que vostedes son un grupo de persoas boniñas tal que están a atacar e logo andan, mire, que vostedes chamanos todos os días que é xogo político, goberno de perdedores, vai no argumentario provincial, por certo, do Partido Popular en este tipo de casos. Seino por Alfonso directamente, o vale. presidente Feijóo pasou 4 anos se me poño a chamarlle, goberno de perdedores. Pepe, imagínese vostede que empezou a chamarlle goberno de oposición de prexubilados, ou oposición de gañadores tal. Eu non fago esas cousas, Todo o dereito do mundo, se mo queren chamar. A ver, mire, eso é xogo político. Mire, Feijóo pasou 4 anos chamándolle o goberno de Touriño o goberno de perdedores. Eu podo utilizar a mesma tesis. Ocurre que ese xogo político... Fala cos teus superiores que me pasan os argumentarios. Que me pasan os argumentarios. Pepe, o que non podes falar de pontes e no mesmo momento limitar a capacidade do gasto dun goberno. É dicir, están facendo ti. Mire, eu creo que a condición, e é un rogo que lles fago, e fágollo con boa intención, porque fun alcalde deste pobo 25 anos. Vostedes, se queren sacar cousas pa diante ou quedar en minoría aritmética, non teñen máis remedio que a pactar. E non me parece normal que vostedes digan unha cousa e despois fagan a contraria. É que, por exemplo, o concelleiro non ha escrito que tuveron un problema con el, por moito que digan, e houve un problema grave. O mellor non o sabemos, pero vostedes sí que o saben. Entón, o que non podo dicir é, por exemplo, na intervención doxe que ten 10. Porque a mí, por exemplo, cóstame que Juan si rebuñou moitos votos e sei no de boa tinta, que eu outra cousa non saberei, pero de política algo sei. Leveo na próxima lista. Bueno, pero, a ver, eu dígolle que o sei. Outra cousa, porque sei familias que eran totalmente nosas, amigas, é que mo dixeron, así de sencillo. Por lo tanto, mire, non infravaloren a ninguén, sexan generosos, que os tempos cambian. Agora a política é de outra maneira, as maiorías absolutas deben se acabar en todos os sitios. Eu creo que acabo de ser... A ver, que temos que rematar o pleno. Acabo de ser clarísimo no pleno, non na prensa, ni en diatribas tal, clarísimo. A man tendida, como acaba de decir o concelleiro Vilariño, para negociar os orzamentos dende xa. Escoite, incluso... Insisto, se o goberno quere, falaremos dese tema tal, se queren falar co concelleiro non escrito, eu non vou a ser impedimento. Eu. Ahora, con vostedes directamente xa digo, poñan día e hora se queren. Eu xo os digo que sexan razonables e xenerosos, porque senón que nos vai pagar é o povo de Lalín. Vamos alá, preguntas. Temos aquí unha serie de preguntas. A primeira que fago é... Por certo, antes de que me olvide, tanto o concelleiro non ha escrito, por suposto, o resto do goberno, e a vostedes están os seus alcaldes do Linde. Se queren participar no acto, están máis que convidados, de acordo? Pero eso é independiente do concello, Sí, pero como veñen ao meu despacho, por eso yo digo. Digo porque eso eu fui un fundador. Xa sei, por eso digo. Sei que lle gusta ese tema especialmente, ademais. A mí invitoume Cirla. Pepe, ti sabes que neste concello ningún sabía que existía eso, nin o secretario nin interventora sabían que existía este chisme. É dicir, isto é increíble. Pero como vivimos... Pero perdóname. No. Pero como dis que non existe o qué? Que non existe o qué? Pero que é o que non existe, Nico? Pois logo o secretario de interventora non estaría en unha xunta de goberno na que estuve, eu, co pouco tempo que botei aquí, e se falou deste tema. A ver, alcalde, podo falar. Vamos a ver. A ver, perdón. No, vamos a ver. Ten a palabra... Vamos a ver. A ver, perdón. A ver, un momentito. Perdón, pido silencio na sala. Celia, pido silencio na sala. A ver. Vamos a ver. 30 segundos. Hai unas 2-3 semanas comentáronnos unha serie de vilas, de cidades, de povos cos que estamos hermanados, ¿no? Lalín. A mí Lalín sí que me sonaba, pero hai outros que eran anteriores a data de que eu estou aquí e que non o sabía. O sea, se non sei por que non teño datos. Lalín sí, pero outros non. Veña, temos que rematar o pleno. Siga, por favor. Por si hai, o que pasa é que sempre o levou Cirla, que é unha asociación particular, e nós o que fixemos é apoiar a Cirla. O sea, non é un hermanamento noso, sino que Cirla había un compendio de varios concellos que se chamaban os Linden, e foi a razón esa. Antes de pasar as preguntas, o último rogo. Señor alcalde, vai facer máis ou menos un ano, como vostedes anularon a encomenda do cocido,
eu solicitei-os a Petrechos. Vostede díxome que sí. Encantado, vamos. No, pero un ano despois eu fui un do secretario 3 veces preguntar... pero a mí non dixeches nada máis. A ver, ti dixécheme que non había problema sobre a Petrechos, que nos recibíades a asociación da que son o presidente. Queredes levar tamén a Cenicienta ao Capitán Garfio? Eu quero os Petrechos, hai unha cuchara aí, eu que máis me importa é o libro de actas. Hai o libro de actas... Perdón. Hai o libro de actas, un cucharón e unhas... Pepe, ordeno que a semana que ven teñes todo eso. Perdón, dice a interventora que non se pode dar que un investimento do Concello. Eu só vos pido que lle dedes ao do secretario É unha para que vos cesión. entregue. E se queres facerme comendador, acepto, tamén cho digo. Pepe, di a interventora que a cuchara non se che pode dar o libro de... tampouco. Digoche no pleno. Porque era unha cesión do Concello á asociación a través de un convenio. A ver, en que consiste o robo? En que consiste o robo? A asociación, o robo é que nos entreguen os útiles que utilizábamos na encomenda do cocido, que nos entreguen as armas, que pagou este Concello para a asociación, o sea, pagounos este Concello. Eu digoche oficialmente, que a semana que ven se podemos teredes todo eso e que se me queres convidar a ser comendador eu acepto. Xa cho digo ahora mismo, ao marxe, non como alcaldes, como andaremos vecino. Mira, para poder ser comendador hai que merecelo, entón eu non digo que non. Pois non será polos cocidos que tiven que comer o ano pasado. Pero non digo que non. Eu non digo que non, pero hai que merecelo. Moi ben. Ben, ese é o último que fago. Vou dicir unha cousa, hai algún que, bueno, non sei... Sí, claro, como en todo. A vida pasa para todos, Eu ainda non o provei este ano. Cando vivía meu pai, se tomaba xa nas festas de la pregunta. Na acta do 29 de agosto comprobamos que o Grupo de Goberno decidiu a contratación do abogado Miguel Díaz para o análisis da actual RPT pola cantidade de 20.570 euros. Aínda co coñecemento da presumible existencia dun informe dos técnicos do Concello de que esta contratación se fai por non colapsar os servizos municipais, cal é o motivo polo cal se recorre unha vez máis a asesores xurídicos externos? Segundo, por que se recorreu como fixo o goberno anterior, por que non se recurreu como fixo o goberno anterior aos técnicos da Diputación de Pontevedra que se encargaron de realizar a anterior RPT e non lle costou ningún euro ao Concello? E non me vale que me digan que a Diputación nos pon pegas porque é do vosso color político, supoño que non habría ningún problema para que os técnicos de cursos humanos da Diputación lle aforraran ao Concello 20.000 e pico de euros. O punto 3, por que se contrata de novo un técnico igual que ocorreu co da Concelleira de Medio Ambiente cun marcado carácter socialista e marcado carácter neste tema, porque foi asesor de educación no bipartito, recordo, e logo estuvo de asesor con Pachi Vázquez, que non digo que non sea competente, simplemente que na Diputación hai unha xefa de persoal, por certo, que sigue sendo a mesma que tiñamos nós, que é do máis competente que hai na provincia de Pontevedra para todos os temas laborais. Pero eu creo que debería... Son cousas diferentes, pero vou dicir unha cousa. Estar falando dicindo que non sei que é socialista é a persoa que levou que o seu principal cliente era o Concello Carballiño co PP e foi polas súas investigacións polo que foi encausado polas súas reflexións Pachi Vázquez. Tirou o Pesón de Vigo. Claro, que non é unha persona do PSOE. Unha persona elevou tamén a defensa de algún traballador. Despois contestarme todo e non hai ningún problema. Van 5 puntos, perdón. O punto 5 é a ver, que están votando en Madrid. Que é o que lles permite ou garante este abogado que non lle permitan os técnicos provinciales ou locais. Esa é unha pregunta. Outra pregunta é cantos expedientes hai parados neste momento no Departamento de Urbanismo do Concello de Lalín e a que se debe este retraso, porque a nos chegan nos queixas de veciños que pediron aquí licencias, en algún caso hai 6 meses ou máis de 6 meses. Eu non digo porque eu non o investiguei, simplemente pregunto, vale? Pregunto cantos expedientes hai parados, máis ou menos, podo responder, e a que se debe ese retraso. Podo responder. Despois, se quere, eu acabo de fazer as preguntas e despois... O Goberno Municipal anunciaba hai semanas o arranxo dunha serie de vías con cargo ao Plan Marco. Por certo, estas preguntas viñan po anterior pleno, pero quedaron pendientes porque pensamos que pasou no anterior pleno. Por tanto, son preguntas do anterior pleno. O Goberno Municipal anunciaba hai semanas, neste caso hai xa máis dun mes, o arranxo dunha serie de vías con cargo ao Plan Marco. Eu vi as declaracións do Concelleiro de Medio Rural e pregunto, sabe o Concelleiro de Medio Rural que a Administración pon en marcha e xestiona o Plan Marco? Porque se saben que é un plan da Xunta e otorgan a comunidades, neste caso, en comunicados de prensa, a Diputación, cando o Plan Marco financia... A Diputación?
Sí, hai unha nota de prensa, pode yo Pois asegurar. sería un erro, Non se preocupe. Porque eu dixen 25 veces... Hai unha comparecencia do señor Medela donde dice que se van facer, gracias ao Pan Marco, unha serie de inversións gracias á Diputación. Eso está recollido. Non, pero está aquí escrito. Eu podo mandar unha copia. Pois Ahora, digolle, está aquí, mira, perdón, pero fago yo... se é así... En o Plan Marco, a Xunta pon todo menos o IVA. O Concello pon o IVA, que é o 21%. Pois mira, eu... Pero sería un erro, hombre, tampouco hai que... De verdade. Eu paso che se queres as túas declaracións. Eu digo che unha cousa, as pistas as escollín eu personalmente... Sí, no, pero o problema é que os cartos eu falo fon a da Xunta. Eu non pregunto eso. Eu pregunto... Que foi un erro, estáche dicindo que foi un erro, hombre, que non... Bueno, pois é un erro, corrixo. E agora dico o Plan Marco que financia a Diputación. Claro, un erro non corrixido é aceptado. Eu non vin que houbera unha corrección a posteriori. Bueno, mala fe non houve aí, xa cho digo. Pois corrixe, non? Mándeme vostede, contesteme a pregunta, e na pregunta xa se ve que xa queda claro. E as pistas as escollín eu, Hai digo, varios por plenos, algunhas cousas que din hai en mítines en Goiás, hai que xa varios cho plenos. dixen, as pistas escollinas eu. Mitin en Goiás, que fala a relación de que falei eu non falei de ninguna pista. Eu non dixen que foras ti. Home, pero fun eu que falei dese tema. Bueno, eu sei o que sei, porque igual que hai axentes dobles para uns e para outros. Mire, bueno, pero a min comentou... Vostede, xa que fala de Goiás, vostede na parroquia de Pareizo, na parroquia de Goiás, no lugar de Pareizo, dixo que o camiño da Miñoca, que se caera, e incluso ten un vídeo grabado que yo capturamos porque puxo na súa rede social, e pode comprobalo onde dice que a pista da Miñoca que se caeu porque a botou abaixo o PP. Eso é mentira, porque na relación que nos destes a vos, en ningún momento viña o camiño da Miñoca, en ningún momento. En ningún momento viña o camiño da Miñoca. Podo che contar a ese respecto, pero prefiro facelo en privado. Pero eu non me importa. Pero é que eu non quero que me contestes en privado, quero que me contestes en público, por iso pregunto. Solo che digo que eu pregunto, o camiño da Miñoca, vostede dixo en Pareizo, o camiño da Miñoca caeuse por culpa de que o PP botounos abaixo este plan. Cando foi xusto ao revés. A mellor me entendes que o chego Outra dicir, pregunta. ten a culpa deso Portugal. Hai varios plenos que se acordou a creación, a petición nosa, dun libro de decreto do Concello de Lalín. Cal é o motivo de que aínda a día de hoxe non se concretase a creación deste libro de decretos? Aprobamos hai casi un ano a creación dun libro de decretos que sempre demandou o PSOE durante 25 anos. Entón, pois, un ano despois de habelo pedido e habernos dito por parte do goberno que sí, está sin crear. Eu pregunto se algún día vai ter... Non sei se César quere dicir algo deso, pero... Se algún día vai ter... Agora vai vir a Día Interventora, con toda a razón, que agora vai vir a Administración Electrónica. Que contías económicas recibiron os medios de comunicación por calquer concepto dende que o actual equipo chegou ao poder ata hoxe, especificando o importe e o concepto. E non pense mal, que non van por aí os tiros. E remato. Sí, se quere, sí, pero é preferible que nos contestedes despois todas, que non ten problema. Non, porque eu quero contestar as cousas. Creo que dar a resposta é importante, sí, polo menos vai me levar 2 minutos. Primeiro, ti sabes que moitas veces se pide unha licencia, se atende a petición desa licencia, se fai requirimentos porque non cumpre. Creo que eu falei contigo deso personalmente. Pode haber moitos casos desos. Eso non é o problema, Nico. O problema é que a xente de la liña empeza a decir que hai un montón de atranco en urbanismo. Hai un montón de atrancos en urbanismo e que hai... Mira, en concreto xa che contei o tema dun hórreo. Para trasladar un hórreo 6 meses e non lle contestaste ainda hoxe. Home, pero un hórreo, ti sabes cal é o problema dun hórreo. Ti sabes cal é o problema dun hórreo. Non, que non é Vic, non ten máis de 100 anos. Se o hórreo é Vic, ten que pedir un informe patrimonio. O ter menos de 100 anos non é Vic. Por tanto, pode o Concello dar. Esa autorización tiña que ser automática, casi. Déixame contestar. Pois un exemplo. É unha comunicación previa. Vamos a ver. Eu lía nestes días que o Concello da Estrada dispoñía de 3 arquitectos e 2 arquitectos técnicos. Nos chegamos aquí e ao cabo dunhos meses quedamos cun arquitecto técnico e un asesor urbanístico cun contrato que tiña, é dicir, que era o que tiñamos nós, non había outro. Sí, en fraude, sí, pero é un contrato improrrogable. É dicir, tiñamos un arquitecto e decidimos contratar outro arquitecto, aproveitando a tasa de reposición e, ollo, cos problemas que ten contratar outro arquitecto. A día de hoxe, fíjese vostede, a Estrada ten 3 arquitectos e 2 arquitectos técnicos. Aquí, ahora, a día de hoxe, temos un arquitecto e un arquitecto técnico, coas limitacións... Perdóname,
é un ingeniero técnico que é o que informa as licencias todas do rural, das granxas, etc. Por tanto, teñen 3. Bueno, pero temos bastante menos que os outros, non? Ainda así... Tedes un menos, pero a estrada sempre tuvo... No, ten 5, a estrada nos 3. Pero bueno, sigo. 5 e 3. Estamos en récords de licencias de apertura de negocios estes anos. Vostede pode comprobar que o ICIO, sí, estes 2 últimos anos, aumentou moitísimo as comunicacións para licencias de apertura, en ano e medio. Sí, algunhas, non todas. Bueno, logo, pero logo hai que comprobar, non é jauja. Ben, nós priorizamos, bueno, vostede xa sabe, tamén é público notorio, que vai máis ICIO recaudado que en todo o ano anterior e que o pasado. É dicir, estamos superando a recaudación de ICIO anual, polo tanto, algo se está movendo isto. E por último, decir que nós priorizamos as administracións públicas e os negocios. Polo tanto, todas as obras necesarias para crear empresas teñen prioridade. E tamén as administracións públicas, ahora mesmo temos pendente dúas, que é a Iglesia de Palio, que saleu a licencia este luns, e tamén a licencia do Laseiro, que salirá este luns, porque temos que priorizar tamén as inversións públicas. Polo tanto, creo que se está, a pesar de un retraso que si fixo evidente cando non tiñamos técnicos, pero ahora temos técnicos que están traballando e sacando as cousas. Rematamos o pleno e quero dicir solo que a pesar de que houve temas especialmente importantes e que poden dar lugar a perdas de formas, creo que as conservamos todos e isto é para felicitarnos, porque ás veces a algúns nos pasa pola mente decir algunhas cousas que só teríamos que perder dicíndoas. Moitas gracias, bo día.